Bueno, bos días a todos. Damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno de Lalín do mes de xullo. O punto 1 é a aprobación, se procede, das actas número 8 da sesión ordinaria celebrada o día 29 de 5 de 2020 e número 9 da sesión extraordinaria celebrada o día 15 de 6 de 2020. Algúnha intervención? Non hai intervencións, pasamos a votalo. Non hai intervencións? Espera. Sí. Vale. Entonces, como non hai intervenciones, non... Iniciamos a votación. Entonces, ahora vamos á votación. Quedamos en que más e sí, a do medio cero, máis o micrófono ese e a abstención, e menos e non. Entón, iniciamos votación. Ide votando todos. Votastes todos? Votade porque senón detiña votación. A ver, faltan por votar. Emitiste solo 19 votos. Alguén non votou? Non ten que haber 20, porque falta algo. Sí, claro, pero falta un. Alguén non votou. Votos emitidos 19. Sigue faltando un sin votar. Alba, o voto 21. dalle... Aí pon más... Juan. Tranquilo, César. No, aquí no. Claro. Ahora están votados. Votados, votos emitidos 20. Ahora de tener votación, detenémosla. No, votos a favor 20 non, César. Votos a favor 20, abstencións 0, en contra 0. Aparecentes en branco, que sabedes que é o de Alba e malo do secretario interventor, que hai que configuralo de novo. Por lo tanto, apróbase por unanimidade. Imos co punto 2. Punto 2. Decreto de alcaldía, dar conta ao pleno de 31 de 7 de 2000... Bueno, perdón, o pleno é o 2. Damos conta. Ten a palabra o señor secretario. Perde a palabra. Xa, non? Bos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da relación de resoluciones que dictou dende a data da convocatoria da sesión última ordinaria ata o día da convocatoria desta sesión que foi o martes. Forman parte do expediente e quedan enterados. Se non teñen copia, poden obtela. Por favor, César, quita a palabra. Perfecto. Moitas gracias. Isto non necesita votación. Vamos co punto 3. Expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito número 40. Ten a palabra a concelleira Raquel Lorenzo. Bos días. Ben, este expediente é unha relación de facturas que ven a pleno para a súa aprobación pola corporación. O importe ascende a 215.088,80 euros. Son facturas que xa son recurrentes, que veñen a pleno, pois, como están chegando xa desde a etapa anterior. Como dixo o alcalde no último pleno, o que seguimos é traballando para que o listado se reduzca ao máximo posible. Das facturas que veñen hoxe a pleno, decirlles que na plataforma de contratación está colgada a de telefonía e que próximamente se colgarán as de produtos químicos e as de mantemento de vehículos. Bo día. Nada, pois estamos nun punto co argumento de sempre, non? Pasado máis dun ano, pois siguen vindo aquí, claro, facturas que, como vostede di, son recurrentes, facturas que, desde logo, hai que recoñecer neste pleno, porque non se sacou o concurso pertinente. E claro, e non é algo puntual, porque estamos falando de 215.000 euros. E, sobre todo, facturas que a min, máis alá do trámite habitual, que efectivamente moitas poden adaptarse a eso, que me preocupa é se pecharon en Lalín, pois eu que sei.
pois moitos negocios porque sempre lle recaen aos mesmos, non? Entón, digo, non sei, se, por exemplo, en talleres só hai un ou dous, se noutro tipo de gastos, pois sempre son un ou dous os negocios que se benefician do gasto deste Concello, non? Por lo tanto, eu non sei se igual descoñezo que pecharon varios negocios en Alín e por eso sempre teñen que recurrir aos mesmos, ou se non, pois mire, mentre non este a concesión, mentre non este licitado isto, pois eu creo que o que sí que poden facer, porque é totalmente discrecional a quen llo dan, pois desde logo repartilo entre e variar quenes son os beneficiarios, non? Porque sistemáticamente vemos que sempre lle toca os mesmos, non? E insisto, con facturas que vemos aquí, que en algún caso superan, bueno, bastantes actuacións, non é unha factura nin dúas nin tres puntuais, senón que son bastantes, sempre dirixidas ás mesmas empresas e que por eso, pois o que lle queremos decir é que o que teñen que facer é sacalo, porque precisamente do que vostede me fala que van sacar, pois, hombre, non é onde recae o gasto sustancial, pero sí hai facturas moi importantes, discrecionais e repetitivas sempre os mesmos. Bo día a todos e a todas. Bueno, repítese periódicamente a mesma historia e a única explicación que dá a concelleira que veñen da etapa anterior. Desde logo, na etapa anterior, creo que eran bastantes menos e, desde logo, o recibimento que tiñan pola súa parte cando viñan algunhas desas facturas bastantes menos e por moitísimo menos importe, pois era espectacular. Siguen saltándose a torera todos os procedementos xerais de contratación e a intervención non dá feito a facer reparos. Pero é que isto tampouco acaba aquí porque se botamos unha visual ás xuntas de goberno local, pois sigue pasando o mesmo. Recoñecementos extrajudiciales de crédito de facturas que poden facerse, que son competencia da xunta de goberno local e que por eso non chegan a pleno. Isto demostra, unha vez máis, a súa incapacidade xestora. Son incapaces de sacar a licitación, por exemplo, o servicio de mantemento do alumeado público, que debía ser unha cousa ben simple. Son incapaces de sacar a licitación un suministro de pellets, algo tan simple como eso, que veñen facturas de pellets. Bueno, por fin din que van ao que están traballando nas cuestións de revisión, mantemento, pre-ITV, reparacións de coches e maquinarias, a ver cando veu día eso. E tamén que están traballando no servicio de telefonía, fixa, internet e a móvil. Algo tan simple tamén como eso, non sei porque non o teñen resolto. E siguen, de momento, sin resolver tampouco o tema do SAF, que a ver cando pode ser. Entón, esa falta de xestión que da que ustedes presumen sempre e pola que cobran, especialmente determinados concelleiros e concelleiras, pois na práctica logo brilla pola súa ausencia e este é unha boa mostra. Nada máis. Ten a palabra Teresa Varela. Bos días. Efectivamente, na etapa anterior houve un cambio interpretativo da base 15. Eu naquel momento tuven hasta que escoitar que era que non sabía negociar co interventor. Alégrome que a nova interventora siga mantendo o criterio de reparos, é dicir, que non é que non fora capacidade de negociación, senón que era algo que se tiña que facer así porque a norma non lo impoñía, ca nova lei de contratos. Entonces, a incorporación dunha nova interventora que siga mantendo o criterio ven a reforzar que se estaban a facer as cousas ben. Concordo tamén que cando non hai contrato, faise todo mediante contratos menores. Na miña etapa de concejala de Facenda o que facía era todo o que non tiña contrato facer unha listaxe para repartir entre todos os establecementos de la LIN a partes iguais. Entonces, creo que é un bo criterio para que todos, sobre todo neste momento que estamos a vivir, pois axudarlle a todos. A min nun pleno pideuseme que as facturas non viñeran firmadas só por o político, que viñeran por un político e un técnico,
criterio que tamén compartín e vin ben a aportación, molesteime en falar cos funcionarios para que así o fixeran. Neste pleno veñen facturas non as típicas de electricidade nin de eso que xa as conforma só a concejala de Facenda, que sempre foi así porque non hai ningún técnico para poder firmalas, porque é un suministro que non ten. Aquí sí que me chama a atención que veñan facturas firmadas só por un concejal, estou falando das de reparación eléctrica, estou falando das do SAF, que si ben é certo que se aporta un informe dun técnico. Creo que se hai un cambio interpretativo que se nos debería informar e o técnico que fai o informe, se fai o informe tamén debería conformar a factura, porque o informe un pouco nos ven a decir nada, é que a factura se corresponde con e fai unha copia de algún albarán de servicios. Entonces eu creo que se ti faz un informe, verificas técnico que o traballo se fixo, deberías conformar a factura, e senón, como era algo acordado, pois que se nos informara deso, sino que o teñamos que ver cando se colgan as facturas na plataforma. De contratos de suministros e servicios, desde que están gobernando, non sacaron nin o primeiro. Son os contratos máis sinxelos de sacar polas especificacións técnicas. Entonces, se algúns xa tiñan algo sobre o que traballar e avanzar, porque, por exemplo, de electricidade está vencido desde setembro do 19, co cual teña unha base sobre a que traballar para sancalo. O de limpeza tamén venceu en outubro do 19, o de os peles, que non lo sacamos a concurso, presentaranse a oferta e despois non presentaran a documentación para que non fora adxudicado, fixera hasta o estudio de mercado, porque decía despois, cando falamos con el, que era porque diron un precio moi baixo, entonces había hasta un estudio de mercado dos peles. O de mantemento de vehículos, que foi prorrogado por vostedes, era un contrato que viña da etapa anterior, venceu en febreiro. O de telefonía tamén venceu, pero efectivamente sí que o verifiquei que xa mirara antes de vir, de que sí que está colgado na plataforma, está en fase de concurso. Entonces sí que voto de menos eso, que as facturas veñan reparadas e que non sacaran ningún contrato de suministros e servicios. Moitas gracias, señora Varela. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, señor Fernández, eu entendo que non lle gusta oír que é unha situación herdada do goberno anterior, pero é que efectivamente é así, é dicir, vostede non estaba na etapa anterior, estas facturas seguían e siguen e seguirán vindo a pleno hasta que nós poidamos regularizar esta situación. E se veñen é porque non foron capaces de telas ao día no momento en que nos collemos este barco. Vostedes acaban a palestra técnica de contratación, sempre estaban votando, dicindo que o departamento estaba moi mal e que non daban sacados contratos. Efectivamente, nós podemos facer o mismo, porque nós temos ainda menos personal que vostedes, pero non, o que estamos é traballando para sacar os contratos adiante. E traballando que dos 12 tipos de contratos que veñen hoxe a pleno, dígolle, o mantenimento do alumbrado e o de luz, estamos traballando coa subvención do IDAE. É dicir, estamos facendo algo. Non se ve aínda, non, pero vai a verse. O de produtos químicos xa lle dixen que o vamos a sacar. E o de telefonía está colgado na plataforma. O de correos, ese magnífico convenio que se falou o pleno pasado, pois estamos traballando nelo e vamos a sacalo. Vostedes non poideron, pero vamos a sacalo. Eso está, vamos, teño clarísimo. Entonces, dos 12 tipos de contratos, 5 quedarían aínda por sacar, pero os outros 7 estamos traballando nelo. Non nos digan que non estamos facendo nada, porque aínda que non se ve, estamos traballando nelo. E xa que Cristóbal non saca a colación as xuntas de goberno, sí, tal e como veu as facturas que veñen a recoñecemento extrajudicial, tamén puido fijarse que polo retraso do pago de algunhas facturas nós agora vamos a pagar intereses de demora. Unhas facturas como foron a Ponte de Bustelos ou a demolición de Manuel Rivero, que vostedes pagaron tarde, mal e arrastro, e agora nós temos que facer frente aos intereses de demora. Esa é a xestión brillante que teñen do goberno anterior. Terminou. Gracias. Segundo turno de intervención. Señor Vilariño, quere intervir? Non. Soe non quere intervir?
Teresa Varela, ten a palabra 3 minutos. Levades 1 ano e 2 meses gobernando, entonces os contratos non saliron, Raquel. Está ben que 1 ano e 2 meses teñades algúns a punto de salir, pero algúns quedaban ainda vigentes cando entrastes, que non viñan reparadas, é dicir, ides acumulando facturas reparadas. Polo tema de contratación, nós tivemos a técnica de contratación de baixa, sacamos a bolsa e non se dou cuberto porque non houve nadie, pero vostedes alguén beneficiándovos desa bolsa que para cubrilo. Tuveste unha etapa así que estuvo o chico este. Vale, pois entón é o que hai. E a vos non vos valía como excusa, entón buscadelle solucións. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Varela. Cristóbal ten a palabra, pero pídanme a palabra cando sea con tempo e forma, por favor. Cristóbal ten a palabra. Moi brevemente. Eu creo que xa, a ver, cando sacan o discurso do pasado, do goberno pasado, levan ustedes 1 ano e pico gobernando, así que olvídense do pasado. E a mí non me falan do goberno pasado porque eu non estuve no goberno pasado. Eu estou falando do presente e do futuro, nunca do pasado. Pero ustedes, nas contestacións das preguntas, en todas falan de non sei que, a vos non sei que máis, a ustedes non sei que máis. Eu formulo as preguntas que fago e fago as iniciativas que fago do presente e cara ao futuro. Así que olvídense dunha vez por todas do pasado e gobernen, que é o que teñen que facer. Porque senón ese barco do que este fala non só vai mal, senón que vai a deriva total. Nada máis. Ben, moitas gracias. Por a miña parte, dicirlles que bastante estamos facendo. Eu dixenlle que iba a ter este Concello, que era un compromiso personal e político, en perfecto estado de revista en maio do ano que ven. Dixenlle que é cando se cumple o ecuador deste mandato. Señora Teresa Varela, vostedes tiñan a de contratación, a persona de contratación de baixa, nós tamén. E o bolseiro acabouse hai 2 meses o contrato. Vale, por tanto, estamos a cero. Por qué? Porque dos 3 bolseiros que quitaron, ningún quere traballar. Ningún quere vir para aquí, vamos. Por algo será. Pero tranquila que nos arreglarémoslo. Tranquila que xa temos na cabeza, o que pasa é que estamos preparando e non nos danos traballo. Pero non se o arreglaremos. Como vamos a arreglar todas as facturas de Naturgy, que veñen constantemente a reconocimiento extraoficial de crédito, como vamos a arreglar todas as facturas do mantemento do alumbrado público e como vamos a repoñer o alumbrado público todo dun golpe, todo, dos edificios e de todo. Estamos facendo un pliego para sacar ahora a concurso, para facer outro pliego que vai exudicar todo e que vamos ser un primeiro concello, un dos primeiros concellos de Galicia, supoño que o primeiro, en ter un mantemento integral de todo con unha única empresa que cando haxa un problema nun alumbrado público vai estar telexestionado, vais a saber que luces se funden, que luces non se funden, vais a baixar consumo, vais a poñer renovables e vais a facer toda a xestión, a telexestión intelixente e vamos a forrar, que é o máis importante, do orden do que estamos gastando agora, vamos a poñer todo novo, todo do paquete, as luminarias todas do paquete, tamén o alumbrado dos edificios todos do paquete e encima de poñer todo do paquete aproveitando a subvención de IDAE e outra que imos pedir para os edificios malas renovables que imos meter de fotovoltaica vamos a forrar sobre 200 como mínimo os cálculos sobre 200.000 euros cada ano, é dicir, vamos ter todo noviño, todo o paquete, todo en perfecto estado de revista. Oiga, se facemos eso antes do 31, antes de que termine este mandato, sabe que significa? Que o siguiente corporación vai a ter de aforro, eu calculo sobre entre 200 e 300.000 euros ao ano, 3 por 4, 12, 1.200.000 euros. Vale? 1.200.000 euros de aforro nunha legislatura, a siguiente que vai vir. Por tanto, non se preocupen que nós sí que estamos traballando. E así que temos que buscar, vamos a fazer unha bolsa de emprego nova precisamente para ali. Vale? Como non teño máis tempo, pois corto a intervención e vamos a iniciar votación. Vamos a votar. César, estou non vendo aquí. Vamos a votar
Votos, abstención. Votade debaixo do signo. Mais é positivo, sí, menos é non, e cero é abstención. Paco, vota, por favor. A ver, pero tanto traballo de Avatar, van 18. Ahora estamos, correcto. O resultado é... Aquí non me pon. Oye, Juan, por que non me pon aquí o resultado? Por que non me pon aquí o resultado? Que yo allí non veo. Un momento. ¿Y ahora para saber los que son de cada grupo? Sí, no, pero yo quiero saber los que son de cada grupo. Ahí tienes la acta. Eso queda reflejado en el video acta. Sí, lo que pasa es que la clasificación por grupos. O sea, vamos a ver, hay 11 a favor. Yo quiero saber que son del Partido Popular y 9 que son de la oposición. ¿Cómo lo sé? Vale, esto, lo que si no se puede saber, o sea, si no se puede saber, entonces ahora, en principio... Sí que se puede saber. ¿Cómo no se va a poder saber? Tiene que haber un icono de cada uno, como en el Parlamento, el escaño tal vota sí o no. lo que pasa es que no lo estamos contando ahora mismo. Pero no tienes que pintarlo, tiene que saberlo el secretario. Hacemos ahora que levanten la mano. A ver, vamos a ver, César. Aquí hai 11 sís e 9 nós. Que parte do non queres? Si son todos. Simplemente quiero saber... A ver, vamos a ver. Aí hai 11 votos a favor e 9 en contra, vale? No, 9 abstenciones. Vale, 9 abstenciones, perfecto. A ver. Sí, 11. No, 0. E abstencións, 9. Ben, se son 9 abstencións e 11 a máis 9 son os 20 que estamos, as 9 abstencións son da oposición completo. Sí, claro, suponemos, pero no... Que non, César, que aquí en este caso está ya claro. O sea, cando haxa distintos votos, é cando votamos así. A ver. Hay 11 sí y 9 abstención. Simplemente pido que os 11 levanten. A ver, pero eso, Juan, eso estará solucionado. Si levados ao Ayuntamiento de Barcelona ou a Diputación, estará solucionado como se fai. Porque hai que saber o que vota cada un, claro que sí. Porque ao mellor algún do Partido Popular votou, astúvose por error, que pasa moitas veces no Congreso, e no Senado sobre todo, e algún dos outros votou a favor, e non se sabe quen votou a favor. Me refiero para acta. Sí, todo se trata de lo que estamos representando. Ahora mismo, como estamos representando solamente el total, nosotros lo tenemos individualizado. Sabemos que ha votado cada uno y sabemos su grupo. Lo que no lo estamos es representando ahora mismo. Esto lo vamos a poner la semana siguiente, en cuanto cerremos ya este pleno. Yo necesitaba ver un poco la dinámica y qué es lo que necesitamos. Pero ahora simplemente digo... Hace falta saber lo que vota cada uno. Cada uno, individualmente, ¿vale? Y por grupos políticos. Correcto. Individualmente, no por grupos políticos, porque un grupo político puede votar una cosa y otra. Aquí hay, a veces, un grupo político, uno se abstiene y otro vota a favor. Sí, pero... A ver, el grupo no es homogéneo. El grupo no es homogéneo. El grupo puede votar uno a favor y otro abstenerse y otro en contra. Correcto. Lo que hace falta es saber lo que vota cada uno. Claro. Cada persona de los 21. ¿Sí? Sí. Sí. É unha proposta, a ver que vos parece. Digo, como andamos con estes leis en este pleno e para que non se faga eterno, esta votación está ben, pero que ao mesmo tempo que tamén fagamos con man alzada para facilitarlle o traballo ao secretario de cara a esta acta, en este pleno. E depois, supoño que para os seguintes xa sairemos por grupos que votou cada cousa, non? Por grupos non, por individual. Perdón, individual, sí, disculpa. Porque nos grupos non sempre sodes homogéneos, que sí, que sí. Ou somos. No noso sí. O único que é homogéneo é Paco Vilariño. Sí. Bueno. É o único, el solo.
A ver, Por lo tanto, non ten problema ningún. que digo que fagamos a doble votación, man alzada e tal, en Sí. este para facilitar o traballo do secretario e despois xa está. De acordo. Repetimos a votación. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Román, vota, home, por favor. Aténdeme un minuto, Concho, só un minuto. Vota. A favor? Queda aprobado por maioría. Imos co punto 4. Expediente de modificación de crédito extraordinario. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, esta modificación de crédito o que permitirá levar a cabo actuacións diversas que consideramos prioritarias nestes momentos, financias íntegramente cunha partida orzamentaria que é do excedente do Plan de Apoio Económico ao Comercio, PMS Autónomos. Aclara antes de nada que non se minora a cantidade das axudas, nin que vai quedar ninguén sin elas, senón que sería o sobrante que quedaría dos 700.000 euros que se dotou, unha vez que rematado o plazo de solicitude de ditas axudas o 13 de xuño, pois se ven de comprobar que non se fará uso de toda a partida prevista. Vamos a destinar, por un lado, 80.000 euros a compra de suministro de materiais para bacheo, de pistas municipais, toda vez que, bueno, xa saben que dispoñemos dunha ampla rede de vías municipais, na que compra realizar labores de mantenimento periódicas, cos medios técnicos e municipais dispoñibles. Por outro lado, 65.000 euros que serían destinados para as festas das dores, sempre cando a situación sanitaria permita desenvolvelas, e no caso de que non poida ser así, pois o que se fará é destinalas a actividades culturais, porque creo que é importante que nesta realidade post-Covid apostar, bueno, sempre cumprindo as normas de seguridade, para incentivar o consumo e a reactivación económica e xerando espazos de lecer para persoas, bueno, pues de todas as idades. Por outro lado, 75.000 euros, que será a promoción e fomento do deporte, que son desglosados en 60.000 euros a subvencións ao deporte base e 15.000 euros a outras subvencións deportivas. Sendo conscientes tamén de que o deporte pois é unha prioridade e facendo un esforzo económico considerable pois nestes tempos. E, por último, 18.000 euros, que sería a realización dun estudio técnico sobre a situación xeral do Concello de Lalín en cuestións medioambientais. Farías un estudio de diagnosis e un plan de acción ambiental que vai un pouco desglosado na memoria da proposta. Moitas gracias. Señor Vilariño. Sí, ten a palabra. nas comisións informativas do LUNS, nos como neguemos votar a favor deste punto, pero fixemos unha pregunta concreta respecto á partida. Sí. No, Raquel, lo siento. Pero É que non grava. Teño que fazer aquí ingeniería, non... Esto no va a aparecer luego en la grabación. Tranquilo, ya lo sé. A ver, moitas gracias, señor Vilariño. Ten a palabra Cristóbal Fernández Vázquez. Espera, perdona. Venga. Juan, isto ainda lle fai falta un toque. Non me quita a palabra a Vilariño. Ahora sí. No. Cristóbal, ten a palabra. Ahora sí, pero Sí. empeza en un 26, como eso. Tranquilo. Ajá, vale. Bueno, bo día outra vez. Aquí o problema é que prácticamente non se aclarou nin en comisión nin aquí hoxe é de onde se quita o diñeiro. A partida onde se quita é de outras subvencións a empresas que estaba dotada inicialmente con 700.000 euros, 450.000 na liña 1 e 250.000 na liña 2, non? Ben, vale. Pero minora esa partida
en 238.000 euros, un 34%. Vale, e iso non nos leva a ningunha reflexión de fixemos todo perfectamente ou en Lalín non necesitan as axudas, non hai empresas que cesaran actividade ou empresas que perderan ingresos. Eu creo, según os datos que facilitara o propio grupo de goberno, despois de moito pedilos e insistir, había 1.773 posibles autónomos, comerciantes, etcétera, susceptibles destas axudas. Con estes datos, e supoñendo que ustedes ainda non sigan minorando esa partida, porque non se, pola razón que sea, non se nos adxudica máis, non se poden dar máis subvencións, estaríamos falando de menos da mitade dos posibles digamos, receptores desta subvención. De 1.773, como moito, concederíanse unhas 700 axudas, supoñendo que se invertiran todo o diñeiro que queda menos os 238.000 euros, o sea, o 66% restante, que tampouco sabemos. Non sabemos se ustedes van a seguir minorando esa partida porque non é posible conceder máis subvencións. Pero incluso estaríamos falando non só da mitade deses posibles usuarios receptores de subvencións, sino da terceira parte, se miramos os datos oficiais que hai do Instituto Nacional de Estadística, que fala de 2.351 autónomos, etcétera. Entón, eu creo que algo fixemos mal, desde logo. Nós teremos a nosa parte de culpa, pero non me parece moi normal, ou aquí en Lalín non hai crisis, ou senón non me parece moi normal que nestes momentos quitemos o 34% porque nos han dado máis axudas. E non sabemos aínda, ninguén non lo aclarou, se aínda se vai a seguir quitando máis diñeiro, porque, polas razóns que sea, porque as bases non son as adecuadas, porque eu non creo que sea porque realmente non hai necesidade. E, polo tanto, a min dá a sensación de que no seu momento, moito consenso, moito pacto, pero vendemos aos ciudadanos de Lalín fume. Vamos a invertir 700.000 euros e agora resulta que non somos capaces de invertir pouco máis da mitad e non sabemos tampouco, porque non aclarastes, canto diñeiro realmente dos 700.000 euros se vai a dar en subvencións. Entón, eu creo que isto merecería unha reflexión e reunións e ver que cousas se fixeron mal, porque isto así non pode ser. E iso, desde logo, esas explicacións bótanse de menos. Nós, no seu día, ademais por escrito, fixemos chegar ao grupo de goberno as nosas inquedanzas sobre este tema. E dicíamos que votábamos de menos un mínimo estudio no que consten as estimacións de beneficiarios e a cobertura das axudas en función dos importes individuales, etcétera. Parecíanos excesiva a diferencia entre unhas axudas e outras, entre 1.200 que se lle daban a un grupo e 300 nada máis, co cual podía haber agravios comparativos moi fortes. E tamén dicíamos que fomos convocados a varias reunións, sobre todo as primeiras, sin ningunha proposta previa por escrito, a pesar de que falaba o grupo de goberno dun plan económico municipal que nunca vimos, non se nos facilitou ningún dato sobre o número total de autónomo, nin o seu desglose por actividades, e, en consecuencia, fomos a unhas reunións nas que íbamos prácticamente, era como unha cita cegas. E dai saleu, pois, todo isto. Eu creo que o que demostra que foi un fracaso, e nós asumiremos a nosa parte de culpa nese fracaso, pero non podemos estar satisfeitos de que poñamos unhas axudas por 700.000 euros e agora mesmo acabamos de quitar xa desas axudas 238.000 euros, o 34%. E o que me extraña é que ninguén reflexione do grupo de goberno, faga unha reflexión sobre isto, sobre que fixemos mal e que tiñamos que haber feito ou como podemos solucionar. E non simplemente, mira, que ben que así este diñeiro empleamos por outra cousa. Lóxicamente, as cousas que se propoñen aí como alternativas... Vaya terminando, por favor. Non, pero digo que vaya terminando por 5 as cousas que se propoñen como alternativas parecenos ben, pero quitar diñeiro desas axudas sin por menos fazer unha reflexión profunda de por que pasou eso ou de por que a mellor ainda hai que quitar máis, pois non nos parece moi normal. Nada máis. Moitas gracias. Por parte de Compromiso, ninguén pediu a palabra. Digo que ninguén perdeu a palabra. Aí está. Ten a palabra Teresa Varela. Espera un momento, por favor. Oiga, isto non se sala ca palabra... Ahora sí. No, pero, a ver, isto ten fallos,
A mí sí que me gustaría saber que se minora en concreto de onde se saca estes cartos. Vostede ten o turno desta intervención, despois ten outro turno, Por pregúntelle eso. o que queire. Por eso xa me dirigía, pois en este caso, a interventora, pero o Raquel, vale, me calquera das dúas. E despois xa fago uso do meu segundo turno. Moitas gracias. Moitas gracias. E se me queredes facilitar o traballo, cando acabedes de falar, dadelle, por favor, a cortar a chisma, porque senón é un lío. No, pero se lle dades aí o micro, xa cortades vos, se non teño que cortar vos eu. Raquel, ten a palabra. Bueno, eu creo que xa lle dixen antes de onde se minoraba, desas 700.000 euros que se dotou para as empresas. Non sei, creo que o expliquei ben. Non sei que parte non entenderon, é dicir, dotouse 700.000 euros unha vez rematado o prazo 13 de xullo, eu podolles decir que cantidade está prevista non gastar, que son 276.000 euros. Está prevista non gastar non porque non queiramos, senón porque non houbo máis peticións de subvencións. E nós o que non podemos é inventarnos as subvencións, é dicir, a xente tuvo un tempo para poder solicitalas, quen máis e quen menos, pois sí que o fixo, de feito foron 437 solicitudes as que houbo, e o importe sobrando son 276.000 euros. Deses 276.000 o que facemos é modificar 238 para este fin, para estas finalidades. Pouco máis lle teño que decir. Isto é unha modificación de crédito para facer este tipo de traballos. Ao mellor sí que temos que facer unha reflexión máis adiante unha vez que estén todas concedidas. Claro que sí, pero creo que tocaría noutro pleno. A do micro que Perfecto, moitas gracias. Turno para Paco Vilariño, ten a palabra. Sí, nos outro día xunto con Compromiso pedimos que se reunira precisamente a comisión de seguimento do plan Lalín por vir. Nesa comisión celebrouse a pasada semana ou esta semana, xa non me lembro moi ben cando foi, e xa ali percibíamos problemas serios a hora de tramitala por parte deste goberno, porque desde logo non pon o persoal necesario para leválo adiante. Eu entendo que tamén estes datos serían bons que ali se tiveran contrastado e informado para, desde logo, ser coñecedores e que, en todo caso, puidéramos, como digo, valoralos, non? Nos, houve un plazo establecido, nada que decir, e, efectivamente, informouse, nada que decir, pero que igual tamén a reflexión primeira que teríamos que facer é que, pois, igual non chegou a información a xente que tiña que chegar, ou ese prazo seguramente houbera que ampliálo, non? Houbera que ampliálo para a xente que non o solicitou que o puidera facer. Eu, as previsións daquelas, onde sí que había datos dos autónomos, sí que había datos dos que eran exponencialmente solicitantes, non? E esos datos os manexábamos, por eso me sorprende, me sorprende máis aínda que houbera ese desfase respecto ás previsións, non? E tamén respecto dos importes, onde queríamos tamén ser garantistas, porque os cartos son públicos, na medida de que quen puidera con maior transparencia garantir, porque se o negocio está pechado ou non é discutible, nin é debatible así, non? Respecto a outros que tiñamos máis dúbidas a hora de poder ter un control, non? E iso foi un debate e un acordo unánime de todos. Eu, polo tanto, fago esa reflexión que me preocupa sustancialmente, non? E que sí que creo que seguramente aí tivo que quedar forzosamente xente fora para que seguramente, visto os datos que había de posibles beneficiarios, non o solicitaron, non? E outros que tamén percibimos
como as propias bases... Ten que ir terminando, por favor. Hai que ao segundo turno. Sí, claro. Efectivamente. É que no primeiro non consumí nada, pero Pero- que nesas bases impediron a moita xente que tamén eu teño claro que merecía que o cobrara, pero eu Moitas asumo gracias. tamén... Señor Vilariño, moitas gracias. Xa está claro. El señor Fernández Vázquez ten a palabra. Espera. Era un momento, e xa non agora, senón antes, de facer reflexión a ver en que fallamos. Porque isto para min é un fracaso total e algo fixemos mal. Eu non teño ningún inconveniente en votar a parte de culpa que nos corresponde ao Partido Socialista. Pero, desde logo, evidentemente, o Grupo de Goberno ten moita máis. E, por menos, debía facer unha reflexión profunda sobre ese tema, a ver que se fixo mal. Porque eu teño a sensación de que engañamos os ciudadanos de Lalín. Dicindo, aquí somos os campeóns do mundo mundial, a oposición, e o goberno da man, e vamos aquí a salvar o povo, a salvar a todo o mundo desta crisis. E agora hai moita xente que non conseguiu as axudas pola razón que fora e que o está pasando mal, seguro. Entonces, algo fixemos mal, e iso había que reflexionalo. E se houve un consenso na concesión das axudas, tiña que haber unha información transparente e un consenso seguido de como iban indo e do que estaba pasando para ver se ainda se podía facer algo. Canto antes se sepan as cousas, antes se pode facer algo. Entón, para min, isto foi un fracaso total. E repito, eu sinto que, de alguna maneira, engañamos ao pueblo de Lalín. Porque vendemos fume, non sei canto diñeiro que se iba a invertir aí, e agora estamos quedando prácticamente na mitade. E non sei se isto seguirá subindo, porque agora son 276, non 238. Entón, desde logo, que vos pareza isto que é totalmente normal e que non haxa que facer unha reflexión profunda e un estudio do que pasou e de en que fallamos, en que lle fallamos ao povo de Lalín, pois eu, desde logo, non o entendo. Pero se vos, como goberno, estades contentos da situación, na hora da oposición non podemos facer moito máis. Nada máis. Moitas gracias. Corte, por favor. Un momento, por favor. Eu esta premura que vexo na modificación desta partida para sacar os cartos non a vexo a hora de resolver as subvencións para pagar, porque a xente pola rúa demanda e pregúntanos cando se van a pagar. É dicir, habería que reforzar ese departamento porque as necesidades son moitas e a xente necesita. Entonces, voto de menos eso, que haxa premura en resolveras e dalas. Houbo consenso para facer estas axudas, que cando vos, me imagino que por solicitudes faríades, é moi sinxelo facer por solicitudes o montante máximo e o resto queda. Pois ao mellor volver convocar a oposición, facer unha reflexión e correxir as bases, porque si o que nos transmitiron na rúa era que por algunha cuestión había negocios en Lalín no que o autónomo non está empadronado, que non podía acceder, ou outras cousas, pero que sí que están invertindo no noso pobo. Entón, ao mellor, había que volverse a sentar, facer unha nova convocatoria de axudas, porque é necesario para, ao mellor, eses que quedaron fora e que detectamos. E se os detectamos nós desde a oposición, vos que estades gobernando, supoño que esas inquedanzas vos las transmitirán para modificala. Entón, eu creo que aínda que todo o que propoñedes aquí é necesario, como o asfaltado de pistas, faltaría máis e todo o demais, creo que sacar desa bolsa non é a idónea, que esa bolsa teríase que volver a redistribuir para potenciar o noso tecido empresarial que tanto neste momento necesita. Moitas gracias. Señor Fernández Vázquez, a verdade é que, pertenecendo ao partido que pertence, que non se dé conta de que o que está pasando pasa porque a nós se nos están atando as alas a todos os niveis e a administración local queren acabar con ela e quere acabar con ela o goberno da nación, pois que vostede diga que cree que engañamos ao pobo de Lalín, usted está de broma, verdad? Mire, o PSOE sempre veu de rastro nesto. Isto estuvo sempre a favor Compromiso, estuvo bastante a favor, e permítame ser tan claro, o Bloque, e vostedes viñeron de arrastro ao final porque non querían vir, ben o sabe. Por lo tanto, non me diga vostede, non lle tolero que me diga que engañamos ao pobo de Lalín. O pobo de Lalín sacamos unhas bases. Teresa, se dixemos que os non empadronados non cobraba, dixémolo entre todos, Bueno, perfecto, pero eso estamos dispostos. A ver, pero eso estamos dispostos a sentarnos cada vez que queiran, non hai problema ningún. A min, cando me pediron sentarme, senteime con vostedes, sempre. Vale? Por lo tanto, non é así.
Nós agora temos unha serie de necesidades que facemos a modificación de crédito calculando que demos todas as que están pedidas, que encima todas as que están pedidas non cumple. Ben saben que nos poñemos unhas bases onde razonamos. Os non empadronados non se lle dá. Os que non teñen a empresa ou domicilio fiscal aquí, concho, tamén nos enteramos de cousas que son de xulgadas de guardia, Empresas que están aquí e que viven aquí totalmente empadronados noutro sitio. A ver, Teresa, nós tamén temos que defender o noso, sobre todo cando estamos na coyuntura de que estamos aí cos 20.000 habitantes cunha espada de Damocles na cabeza. A mí non me parece normal que unha familia que vive aquí, que sabemos que vive aquí, e que ten un negocio aquí, e que ten todo aquí, e que este empadronado outro sitio. Non o dou entendido. Pero que ocurre, sí, vostede ben o sabe. Por lo tanto, eu o que quero dicirlles é que cando queiran sentámonos, pero ahora mismo, dando a totalidade das que están pedidas, que sí que vai lento a adxudicación, pero eu creo que terminaremos o antes posible, tendo en conta que podemos dar o 100% do que está pedido, pois nos reservamos aí unha partida. Queda para darlle, imagínense, todas as que están pedidas, se foran positivas, hai cartos para pagarlles, vale? De acordo con as bases que temos. E logo tamén decirlles que, con respecto aos microcréditos, que a cousa vai ben, creo que se vai gastar a partir dos 100.000 euros. E son 800.000 euros, é dicir, non se vai gastar, pero nós xa sabíamos, Cristóbal, sabíamos a ciencia cierta, que nós fixemos unha estimación de máximos e que non se iba a gastar eso. Dotamos eso, pero non sabía, eu nunca engañei a ninguén, Eu nunca engañei a ninguén, sabíamos que non se iba a gastar eso. Por que? Porque fixamos unha estimación que a Policía Local, perdón, cos inspectores de obras, dos negocios todos que habían estado pechados e calculamos dándolle toda esa subvención de 1.200 euros malos 300. Por eso, indo todo a tope, pois funcionaba, salía que quedábamos a precos 800.000 euros, vale? E probablemente o mellor a de créditos, o mellor probablemente haxa que suplementar. Moitas gracias, que se non pasoume do tempo. Vamos a iniciar a votación. Entonces votamos de dúas maneiras. Primeiro, por favor, emitido voto telemático, a favor, en contra ou abstención. Estamos falando do punto 4, a modificación de crédito. Emitido voto a favor, por favor. Emitido voto a favor ou en contra. Van 16. A ver, que isto non é o bingo, concho. 18, faltan 2. Quen falta por apertar o botón? Faltan 2, falta 1. Ahora. E agora votamos, señor secretario, votamos a mão alzada. Entón, votos en contra, non hai. Abstencións, tome nota. PSOE. A favor, Bloque, Compromiso e Grupo de Goberno. Antes non lles dixen que o das festas, cando chega o momento, eu sentareime con vostedes. Non sabemos o que vai pasar, non se preocupen por eses cartos, poñémolos por si acaso. Houberá que fazer algo, porque algo habrá que fazer, pero ahora mesmo hai unha incertidume total e non se sabe o que vai pasar. Imos co punto 5. Punto 5. Aprobación definitiva do Regulamento do Consello Municipal da Muller. Ten a palabra a concelleira delegada Maripaz, a tenente alcalde. Hola, bos días. Traemos aquí o expediente de aprobación definitiva do Regulamento do Consello Municipal. A ver, é que non pises... A ver, vamos a ver. Non pisei, non toquei nada. No, pero ou pisas, ou desde que che dá a palabra non pises porque senón cortas. A ver. No, pero non toquei nada, Bueno, pues entón, eu duche a palabra. Vale? Ahora tela, non toques nada. Ahora. É que se ti me pisas desde que che dei a palabra, cortas. Non toquei. Bos días de novo, porque non sei se antes se escoitou. Traemos aquí o expediente de aprobación definitiva do Regulamento do Consello Municipal da Muller para dispoñer da súa publicación íntegra do seu texto no boletín oficial da provincia e que poida entrar en vigor transcurridos os 15 días desde a súa publicación. O texto que se trae para a aprobación definitiva deste Regulamento do Consello Municipal da Muller é exactamente o mesmo que se trouxo ao pleno do 28 de febreiro e que quedou en unha situación de aprobación provisional. Ao longo deste tempo presentáronse unha serie de alegacións a este regulamento, alegacións que foron desestimadas na súa totalidade baixo o criterio técnico, e así o informou, da asesora xurídica do Centro de Información da Muller do noso Concello. Entre algunhas das alegacións que se presentaron en prazo a este regulamento,
pois figura a adscripción deste Consello á Consellería de Política Social. Non é un capricho, é en relación ás adscripcións de competencias que están dentro desta Consellería e que son, neste caso, as que corresponden ás políticas da muller. Outra das alegacións que tamén foi presentada é que o Consello Municipal da Muller é un órgano consultivo e, polo tanto, non pode emitir ningún tipo de informe vinculante, senón que teñen que ser non vinculantes. Tamén se indica en unha das alegacións que a periodicidade das reunións que parece escasa, figura no regulamento que serán semestrais, pero iso non impide que o Consello poida celebrar todas e cantas reunións que calquera dos membros solicite e se consideren que son motivo de convocar unha reunión. Outra tamén das alegacións que se presentou é que era un órgano político, un órgano que estaba composto similar ao que podería ser o Pleno Municipal. Iso non é así, porque neste Consello Municipal da Muller aparecen, se lle vai a dar a posibilidade de que participen todas as asociacións de mulleres do noso municipio, todas as asociacións de veciños e veciñas que teñan representación, e así mesmo tamén se lle vai a dar a participación a todos os sindicatos con representación no Concello de Lalín. Polo tanto, así informado pola técnica, como decía anteriormente, a técnica a asesora xurídica do Centro de Información á Muller, pois é o expediente que traemos para a súa aprobación definitiva. Moitas gracias. Turno de palabra, señor Vilariño, quere intervir? Ten a palabra. Nada más iniciar el tiempo, todos los monitores tardan 2 segundos en... Sí, estás. Mira, tens que mirar Agora de sí. que... Vale. Que me empece o tempo en cero, por favor. Sí. Veremos otra vez, 5 minutos. Perfecto. Grazas. Ben, nós inicialmente apoiamos isto con moitísimas reservas, como aparece na acta que recolle ese debate. Entendíamos que era bastante pouco creíble que vostedes fixeran un organismo como un Consello da Muller para facer políticas reais a este respecto, así os puxemos con todas as dúbidas, pero tamén no seu momento dixemos que nós non seríamos quen de poñerlle, desde logo, trabas a que isto empezara a funcionar, pero tamén deixando claro que non acreditábamos en absoluto que isto tivera un bo funcionamento, porque xa naquel pleno eu mesmo dixera que tiña unha aposta máis ben cara a galería, por ser precisamente un órgano consultivo e non vinculante a este respecto, e tamén pola composición clarísima política que ten, non? Así, a nosa posición na primeira de cambio, que é unhas alegacións dunha asociación, ni máis ni menos de mulleres, pois xa vostedes evidenciaron o que pretenden facer con isto e evidenciaron, desde logo, como funcionan na súa mentalidade, non? Vendo asociacións de mulleres como inimigas ou vendo asociacións de mulleres que vostedes crean para fines políticos como amigas, non? E nos entendemos que clasificacións dese tipo teñen que desterrarse da vida municipal e pública do noso Concello. Unha composición, negar vostede, con unha composición, como nos lle dixemos, e hoxe vostede nega que política, cando o presidente, a vicepresidenta e a secretaria, permítame vostede que pode dicir que é unha funcionaria, pero que é bastante acalzadora a persoa que poñen aí, pois que teñen, evidentemente, un carácter profundamente político de control, profundamente, e así o digo. E respecto aos vogais,
pois, home, xa aparecen as organizacións políticas con representación, que non nos parecen ben, pero que en todo caso, e vostedes sumarían outra persoa máis, e depois resulta que nos, claro, que nos sitúa nunha realidade paralela que nós non somos coñecedores dela, porque citan as numerosas, como din, asociacións de mulleres que hai no noso Concello. Mire vostede, eu coñezo unha asociación de mulleres e seguramente algunha máis que se me escape. O que sí que coñezo é, con todo o respeto, os chiringuitos que se teñen creado para, ben, conseguir algunha subvención ou para, desde logo, ter unha finalidade política da que vostedes nese sentido son especialistas. E iso é a realidade que todo o mundo coñece neste Concello. E tamén non me dou aguantado de decir que a representación dos sindicatos, bueno, eu supoño que vostede, que ademais ahora se dedica a montar listas amarelas para as próximas eleccións sindicais deste Concello, caso bochornoso, e que xa lle digo que comparecerá no vindeiro pleno, comparecerá ou cando menos terá unha comparecencia do BNG a ese respecto, pois claro, supoño que esa lista amarela dun sindicato, eu non lle vou chamar, porque os sindicatos entendo que representan a clase e organizacións persoais representan intereses persoais e dos que vostede é vergonzosa como tenente alcalde que vaya polos despachos de funcionarios desta casa pedíndolle que se suscriban e que asinen para unha candidatura que vostede está montando. Eso é lamentable. Pero o que máis lamentable me parece... Perdón, señor concelleiro. Eu creo que se ten que ceñir ao punto de orde do día, sí, que non ten absolutamente nada que ver. Se vostede na parte de rogos e preguntas, pregunte todo o que queira, pero non hai dereito. Non, perdóneme, é que eu estou interrompindo. Ou se centra no punto de orde do día ou se non temos un problema. Se quere falamos das churras ou das merinas. Estamos falando do tema deste punto concreto. Céntrese, por favor. Continúe. Consumime 30 segundos, agardou... Non lle consumín nada. 30 segundos, interrompindo para dicirlle que se centre no punto de orde do día. 30 segundos que espero que nos den. E respecto que é máis importante, unha asociación de mulleres representativa como é a que fai as alegacións, que vostedes teñan a pouca decencia ou a nula decencia de nin tan siquiera contestarlle di ás claras que pensan facer con isto. Pois nós, desde logo, non acreditamos xa en absoluto que isto valga absolutamente para nada. Cunha contestación chulesca, basada en auténticos exabrutos respecto a alguén que quere colaborar e que se pasa a molestia e o traballo de aportar o millor. Terminou o tempo, señor Vilariño. Non terminou porque vostede me cortou. Terminou o tempo, señor Vilariño. Non empece. Como que non empece? Non empece vostede. Cortoume 30 segundos, que é o que yo estou pedindo. Home, é que se corta entendo que o tempo se parará mentras me corta. Entón, deixeme rematar e vou ser moi breve e me ciño a segunda intervención. Pero claro, o que é lamentable é que vostedes fagan isto e, sobre todo, máis lamentable que vostedes vexan asociacións de mulleres, insisto, transversais, que aí hai absolutamente a variedade, que representa a variedade deste Concello, que vostedes as vexan como inimigas. Iso non é creíble respecto ao que vostedes queiran facer algo real. María, ten a palabra. Bo día. Respecto a esta proposta, tería moito que falar, pero hai que ser consecuentes e voume ceñir o máis relevante. A primeira vez que veu esta proposta a este pleno foi o 28 de febreiro. Todos os grupos protestaron porque non habera consenso nin debate sobre as bases e vos xustificastes que non se falara con ningún grupo político nin con ningunha asociación porque se podían presentar alegacións durante 30 días. Non se lle fixo caso a ningunha das alegacións. Destes uns argumentos, mellores ou peores, pero polo menos deberíase haber falado con eles, aparte de mirar as alegacións e contestarlle, que non tiveron a resposta. De todos modos, parece moi interesante en papel, pero despois do comportamento que se vai vendo ao longo dos anos das principais asociacións de mulleres que formarían parte deste goberno, deste órgano, únicamente semella un sistema para dar o pego, co que é algo que ao final nunca se leva a cabo. Parece que é un órgano continuista cando debería ser totalmente oposto.
Parece un novo modo de financiamento de grupos preestablecidos e de amigos políticos. Si creo que hai un punto das alegacións que lle fixeron que non se debe obviar. Debería dárselle voz a asociacións de mulleres e mixtas. Do modo que respostades nas alegacións non queda claro, e tampouco modificades nas bases e non sei por qué. Do modo que está escrito, excluiría a unha das asociacións lalinenses que máis loita polos dereitos das mulleres, que é Azos Feministas. E hai homes que loitan ao noso lado e xa partides de excluílos. Entonces, gustaríame que vos comprometerades se o que estades contestando é a interpretación do espírito da normativa e que quede rexistrado no acto do pleno, para que así conste. Dámolo por bo e agradecemos que se interprete no sentido proposto, que incluya homes e mulleres. E debe de responder para que figure na acta, e así non se poida facer unha lectura curta da lei, das bases. E, por suposto, non nos convence que este órgano saia dun partido que se opón sistemáticamente a calquera avance en legislación que apoia as mulleres, como é a Lei do Aborto, a Lei 13/2005 de 1 de xullo pola que se modifica o Código Civil con materia en dereito a contraer matrimonio ou incluso unha abstención na Lei de Igualdade que incluso chegastes a recurrila ante o Constitucional. E xa está. Terminou. Moitas gracias. Ten a palabra Ana Belén. Hola, bons días a todas e a todos. Sobre este punto, pois xa debatimos, como xa comentaban os compañeiros, o 28 de febreiro, e, bueno, xa nos quedou claro de que foi un regulamento feito un pouco á súa medida, máis que á medida de asociacións de veciños e veciñas, que sí que deberían estar aí, igual que os que formamos a oposición. E tamén nos quedou claro, e tamén o puxemos de manifesto, pois a pouca credibilidade deste regulamento e, dende logo, pois as inquedanzas que nos transmiten a todos e que, ademais, que tamén lle transmitimos que seguiremos de primeira man a finalidade última deste regulamento. E xa sobre o punto de hoxe de a súa aprobación definitiva, pois a mí o que me chama máis a atención é que a única asociación que ademais presentou as alegacións, o que decía o compañeiro do BNG, que nin tan sequera fosen respostadas, e que decía antes a compañeira tamén do partido do goberno que as alegacións foran destimadas e non era un capricho. Eu interpreto e entendo polo que vi nas alegacións que todo habrá efectivamente puntos que se teñan que desestimar, pero seguramente que habría moitos outros que sí se terían que ter en conta, vale? E, como digo, ter en conta as asociacións que non é que solamente defendan os dereitos da muller, é que ademais defenden os dereitos da muller e a igualdade entre os homes e as mulleres, vale? Entón, pois, o que me chama moitísimo a atención é que nin tan siquera se tuveran en conta e, ademais, que agora nin se lle dera unha resposta a esta denegación das súas alegacións. Grazas. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra Teniente Alcalde. Simplemente decir que este é un debate político que é o que a nós nos atinxe, pero están vostedes levando un regulamento que é totalmente unha formulación técnica ao eido político. Simplemente decirlle que calificativos que aquí intentaron lanzar, pois, alá vostedes, nós non vamos a entrar neses calificativos. O noso compromiso non é un compromiso de un partido, como ustedes dicen que nace esta asociación dun partido, non nace dun partido, nace dun goberno que é o que está ahora mismo con responsabilidades de gobernar, e
esa responsabilidade, como se fixo ao longo de moitos anos, pois é traballar por e para todas e con todas as mulleres do municipio, e así é que hai unha traxectoria onde se pode corroborar, que non é unha intención, sino que hai uns antecedentes, non son poucos e son moitos, tanto no eido da muller como na de igualdade. Se vostedes o interpretaban ou consideraban de outra maneira, tiveron tamén esa posibilidade de así facelo, e, polo tanto, o noso compromiso é traballar como sempre traballamos e seguir traballando con todas as mulleres. A denominación de muller e non mulleres é estrictamente un uso lingüístico no seu amplio sentido globalizador da palabra. E pola miña parte non teño nada máis que decir. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Vilariño. Sí, claro, quen fai política que diga que isto que con isto non busca facer política é curioso, non? Como se facer política fora algo malo ou como se gobernar non fora facer política, non? É moi curioso. En todo caso, mire, di vostede que vostedes traballan para todas as mulleres, non? Bueno, tanto é así a falsedade do seu argumento que a única asociación de mulleres activa neste Concello que se molesta en presentar unhas alegacións ao respecto para mellorar o texto, vostedes o que fan é o silencio por resposta. Nin tan siquera teñen, insisto, a mínima decencia de contestarlle a esta asociación. Xa non digo que tiveran a vontade política de falar con elas, discutir, explicarlle cales son os argumentos, ou que de todas esas alegacións, que é evidente que se pasaron un traballo importante en realizalas, vostedes puideran asumir algunha das súas propostas. Resulta que lle chapodan ao 100% a proposta que elas realizan. É curioso que un órgano que nace para representar e facer cousas polas mulleres, a asociación que existe neste Concello representativa ao respecto, resulta que se lle trate deste xeito. Insisto, que se lle trate como se fora unha inimiga. É algo que hai que censurar e que, desde logo, xa non é a primeira nin a segunda vez que acontece por parte de vostedes. Vostedes son, e por iso non veñan co rollo de que queremos traballar para todas, vostedes neste tema utilizan o sectarismo máis escandaloso e descarado que se lembra o respecto. E nós xa sabemos cal é o seu xeito de entender o traballo de mulleres, que é, en campaña electoral, ter un café con elas e, en época de Nadal, facer unha chocolatada para elas. Iso é o seu xeito de entender precisamente como se fan políticas de igualdade e que nos, permítame que nin compartamos, e que isto nos faga cambiar o sentido do voto que fixemos no pleno anterior que se discutiu isto, porque de verdade que me parece gravísimo o que están facendo a este respecto. Moitas grazas. Ten a palabra María Luz. Traballar para as mulleres non só implica ter unhas asociacións onde se fan cursos de cociña, onde se fai gimnasia e fanse excursións. Eso estaba moi ben nos anos 60, pero deberíamos haber evolucionado. Gustaríame saber que asociacións van poder asociarse e van poder unirse a este grupo, porque non empeza ben cando xa se ignora a única ou unha das poucas que se sae do rego de todo o resto que coñezo. Non cando aleguei o de ser o de muller ou mulleres, o que me estaba referindo eu era que a parte de muller se puxera que eran mixtas, que é algo que ela alega, que esa asociación alega e que me parece moi xusto. Porque se non se inclúe ese termo, elas nunca poderían asociarse neste comité. Entón, quero que se poidan incluir asociacións mixtas, directamente, que o digan. Vale, hasta logo. Moitas grazas. Ten a palabra Ana Belén.
A ver, cando falamos de... Cando vostedes din de que é un regulamento pensado para todas as asociacións, sindicatos, bueno, etc. A min gustaríame saber se ese concepto que vostedes manexan de globalidade de todas as asociacións, veciños, veciñas e demais, pois está, o sea, depende de o tipo de asociación, do tipo de muller ou home que integre esa asociación, ou depende máis ben da carga ideolóxica, o perfil ideolóxico que teña esa persoa, esa asociación ou ese sindicato. Eso tamén me gustaría sabelo, si vostedes, cando falan de un concepto global de todo, pois tamén o todo significa que depende do tipo de ideoloxía política que teñan, vale? E tamén me gustaría preguntarlle contra a asociación... Perdón, é que é o último turno de intervención, entón se lle quere preguntar, ela non vai falar. Vale. Pois é unha pregunta retórica, exactamente. Vale. Simplemente que teñen contra a asociación Azos Feministas, que é unha asociación que defende os intereses da muller, pero, como ben dixen antes, defende tamén os intereses dos homes e das mulleres, non solamente da muller. Moitas gracias, Ana Belén. Ben, eu quero aclarar que nós vamos intentar cumprir o noso programa electoral. No noso programa electoral iba claramente facer un regulamento do Consello Municipal da Muller. E nós facémolo sin exclusión e cunha amplia posibilidade de miras, cunha amplia apertura de miras. Eu sei que o Partido Socialista pois quere ter única e exclusivamente patente de corso no tema da muller, como se eles só defenderán as mulleres, que é un error, pero sí que queren ter eso, pero é un lema de partido, un error total, porque parece ser que aquí só poden ser feministas os do PSOE, e non lle por aí. E logo agora o Bloque, que está crecido, porque meteullos unha pallosca tremenda nas autonómicas, e quedaron vostedes para Sacramentos, e como quedaron para Sacramentos... Sí, home, claro. É como vostedes, é debate político. Como vostedes, claro, é que lles doi. Como vostedes quedaron para Sacramentos, ahora o Bloque, que está crecido, a ver tamén si se mete nese carro de haber somos os máximos representantes da defensa da muller. Pareceme estupendo. E mira unha cousa, non teño nada que decir da intervención de Mariluz, ainda que dixo cousas que non ten nada que ver con isto, pero me refiro a que nós non excluímos a ninguén, aunque ela pense que sí, e nada que dicir que Ana Belén. Pero que o señor Vilariño aproveite este turno, non lle vou a permitir que se salga de rositas para poder criticar a xestión do tema sindical da Teniente Alcalde. Mire, señor Vilariño, aquí conocémonos todos, Sí, perdóname, sí. No, pero voulle contestar, é que buscou, non? Mire, se alguén está inmiscuído aquí no tema sindical é vostede. Vostede, única e exclusivamente. Vostede levou a Merallo na súa lista. Entón, mire, un avispeiro cando se lle mete, cando un avispeiro se lle mete, se alguén está intentando manipular aquí no tema sindical é o Bloque. Alguén está no Concello intentando... E mira unha cousa, eu non son manco, Advirtolle que eu non son manco. Eu teño un pacto ca CIGA, donde dixen que eu non me iba a meter en nada. Se iso é así, é así, pero se non é así, non é así. Así que non busco pau polombo, porque se vostede vai estar montando listas ca CIGA, eu aseguro que non vou estar quieto, Eso xa eu digo, claramente. E xa que vostede buscou o pau polombo, levouno. Mire, eu vin as reunións, eu aquí non son tonto, eu sei as reunións que hai por aquí e por alá, que mas contan, vale? Como llas contarán a vostede. Por tanto, se eu non me metín no tema sindical, fun eu. Moitas gracias. Eu non acusei a vostede, acuseino a él. Acuseino a él que se meteu ca Teniente Alcalde. E se alguén aquí ten moito que rascar no tema sindical é o señor Vilariño, non a Teniente Alcalde. Bueno, vale. Xa veremos. Vai haber eleccións sindicales. Eu dixen que me mantiño ao marxen, vale? Eu dixen que me mantiño ao marxen. Xa falaremos vostede máis eu. Porque non é normal que vostede nun tema deste se poña dicindo que a Teniente Alcalde anda facendo un sindicato amarillo. Vale. E min ten algo dicindo que vostede levou da CIGA no seu posto... Perfecto, pero
Pero vostede non anda montando a lista da CIGA? Pero vostede non anda montando a lista da CIGA? Ah, vale. Vale, acepto. Acepto o pulpo como animal de compañía. Vale. É certo que digo, de que só teniente alcalde... Vamos a votalo. Vamos a votar. Eu lle aseguro que non. Mire, vostede debe pensar cos máis que somos parvos. Parvos non lle somos, Parvos non lle somos. Parvos non lle somos. Pero fagan como queiran. Eu se un fagan así farei. Vamos a votalo. Iniciar votación. Vale, vale. Votos. Voten, por favor. Falta Santalla, pero non se pode votar, Falta Santalla, falta Teresa Varela e falta, como se chama? O que é intolerable aquí na hora da votación non levantemos. No, falta tamén Raquel. Pero Teresa marcou definitivamente o que... A pregunta é, se non regulamento, se non están en votación, pero están presentes no pleno, no comento do punto do orden del día. Se recomienza dese punto. Se é todo presente no comento dese punto, está ausentado na votación, é abstención. Entón é abstención. Digo porque hai un problema que a xente se ausente na votación. É abstención. Non digo nada. Eu digo que algo ten que comunicarnos aquí. Ben. Digo técnicamente porque vai sair que é en branco e non é en branco. É abstención técnica porque está presente. Non, pero logo podemos fórmula. Ben, eu o que vos pido é que, por favor, na votación non vos ausentedes. Coño, que se queira ausentar para ir ao baño ou para ir fazer unha chamada que se ausente polo medio do punto, pero non na votación. Porque aquí todo o mundo parece que só o secretario e máis eu teñemos que estar aquí. Vamos a votar. Votos en contra. Non espero máis, César. Votos en contra? Non hai ningún. Abstencións? Compromiso? A ver. A ver. E logo porque vos estuvestes. Vale. A ver, repetimos a votación. Volvan a votar, por favor. Sí, volvan a votar telemáticamente. Perfecto, hai 18 votos emitidos, que os outros dous faltan. Tranquilo, tranquilo, que ainda non parei. Tranquilo. Hai 18 votos emitidos. Por lo tanto, votos en contra. Votos en contra. No, manualmente. Abstencións. Bloque Nacionalista de Compromiso. A favor. O Grupo do Goberno queda aprobado por maioría, que a abstención de Bloque PSOE, de Bloque e Compromiso. Non, xa, pero porque 5 en branco, realmente en branco son 2. Bueno, 3. Vamos co punto 6. Moción do Grupo de Goberno para apoio a unha modificación da legislación que permite eximir aos concellos de cobros de dereitos de autor en actos e eventos sen ánimo de lucro nos que prevalezca o interese xeral da veciñanza. Ten a palabra a concejala de Cultura para defender esta moción. 5 minutos. Hola, moi bons días a todos. Decidimos traer esta moción porque, consideramos que as comunicacións reiteradas que se nos envía a SGAE solicitando o cobro dun canon por calquera peza musical que poñamos roza xa os límites do tolerable. A SGAE demostra unha falta total de sensibilidade cos gobernos locais, posto que, como sabedes, o Concello o único que trata é, dende logo, organizar eventos, pero sin ningún tipo de ánimo lucrativo, nin tampouco ningún tipo de uso comercial, senón sempre pensando no interés xeral da veciñanza.
Polo tanto, non podemos permitir esta cruzada continuada da SGAE contra unhas arcas municipais que máis que nunca están debilitadas tanto polo tema da pandemia como tamén, neste caso, polo propio Goberno Central, que parece que quere incautar dos remanentes do Concello para logo volvernos en plazos e restringirnos o seu uso, como falaremos posteriormente nunha moción que tamén ven este pleno. Pero, bueno, volvendo ao tema que nos atinxe esta moción, a SGAE pídenos agora que se lles pague polas cancións emitidas na radio municipal, polas partituras empregadas no conservatorio, como ben sabedes, e tamén por outros moitos usos, como, por exemplo, se pode facer no Lalín Arena, en actos organizados municipais e demais. Cal será o seguinte despropósito da SGAE? Pois non o sabemos, pero dende logo que están continuamente atacando as arcas municipais e non consideramos que isto deba de seguir así. Bueno, non debe funcionar moi ben a SGAE, tamén quero dicir eso, como sabedes, o Ministerio de Cultura, que se ocupa de supervisar o seu funcionamento, sancionouna no mes de marzo por incumplir de xeito reiterado a súa obriga de facilitar información, e de feito traigo unha noticia que así o di, que di o Ministerio de Cultura e Deporte ha sancionado a la Sociedad General de Autores y Editores SGAE con una multa de 100.000 euros por incumplir la obligación legal de facilitar información al Ministerio de manera reiterada. Esta información, añade, era fundamental para el ejercicio de las facultades de supervisión de cultura, puesto que podía conllevar la inviabilidad económica de la SGAE por la posible pérdida a partir del 1 de enero del 2020 de parte de su repertorio más importante en términos de recaudación. Al no ser entendido el requerimiento, se procedió a reiterarlo a finales del mes de noviembre, sin que la SGAE a día de hoy haya remitido hasta el momento la información solicitada. Entonces, que resumo con isto? Pois que eles están exixindo continuamente os concellos e, sin embargo, eles tamén non están a responder nin sequera ao Ministerio de Cultura. Desde o Grupo de Goberno entendemos que este asalto contra a autonomía municipal non o podemos seguir consentindo e, por iso, demandamos ao Ministerio de Cultura, que é quen ten potestade para actuar, a que inste a SGAE a modificar a legislación que exima os concellos do cobro do canon en actos e eventos sen ánimo de lucro nos que se visualice o interese xeral da veciñanza. Creemos que debemos de ir da man todo a corporación en este punto, posto que, como sabedes, volvo a reiterar, as arcas municipais non están pasando por o seu mellor momento e que, ademais, que o Concello sempre está a organizar actos sempre en beneficio da veciñanza, pero nunca en beneficio propio, con ningún interés lucrativo nin ningún interés comercial. E nada máis, en principio non teño nada máis que comentar. Moitas gracias. Moitas gracias, Begoña. Ten a palabra Paco Vilariño. Solicitar ao Ministerio de Cultura. Este Ministerio de Cultura é que o actual é o que permitiu esta situación. Antes non se producía esta situación. A ver, eu creo que de verdade... Non sei, o de vostedes, as iniciativas que traen aquí, a verdade, e nós vamos ya a apoiar nun sentido de fondo, pero creo que é bastante dantesco o plantexamento que fan, non? Resulta que cando o PP goberna en Madrid, a SGAE pode facer o que queira, pode se lle permitir o que queira, e eu non vou convertir isto nun debate das SGAE, xa bastante evidente o debate sobre o mesmo, polo convulso que aí parece diario que acontece, e tamén lle digo que a experiencia, por exemplo, de quen lle fala dos últimos 4 anos era de dolor absoluto en moitísimas actividades que o goberno fixo en termos de promoción e de cultura cando efectivamente había que pagar, e seguro que agora vostede lle acontece o mesmo, non? Porque é contradictorio, máis alá, que non busca outro interese que o da veciñanza. Eu creo que o argumento de fondo non é ese, ou pode ser,
senón co argumento de fondo que o Concello é un percursor absoluto, os concellos, do que é a cultura, non? E, polo tanto, que mellor colaboración que os concellos invirtan cartos públicos en, precisamente, invertir e gastar en cultura, algo que directamente beneficia a ese sector, un sector que, ademais, todos e todas sabemos que o está pasando moi mal neste momento e que, desde logo, non podemos deixar tirados na cuneta un sector fundamental como este que temos que seguir apoiando sin ningunha dúbida, como o BNG ademais ten proposto nos últimos tempos nesta casa, non? Por lo tanto, para nós esa é a cuestión, non? O que insisto, cando a SGAE fai algo é porque se lle permite, vale? Entón, non con este símil non estou chamando ladrón a ninguén, pero o problema igual a veces non é do que rouba, senón de quen lle permite que roube, non? E neste caso creo que precisamente quen legisla e permite que se den estas situacións pois é o responsable de que acontezan estas situacións. A máis, bueno, pois todo seguramente ti, Begoña, xa o viviches, ou igual, se non, xa o vivirás, como é moi difícil, ademais, tratar con eles e, bueno, e é complicado, a verdad é que a miña experiencia que era moi complicado ter relación con eles para explicarlle certas cousas que carecían de interés na súa visión. Por lo tanto, nós imos apoialo, pero de verdad que é un brindis ao sol que vostedes que legislaron para que isto aconteza, agora que irán aínda, bueno, pois quedar aquí como que lles preocupa, non? Moitas gracias, señor Vilariño. Ten a palabra María Luz. Un momento, por favor. Sí que podemos recoñecer que... Sí. Sí que podemos recoñecer que nestes tempos de COVID quizás unha rebaixa ou anulación nos cobros das GAE sempre que a actividade sexa sen ánimo de lucro sería bo para incrementar o ánimo da xente, que estaría ben. Opino un pouco como estaba dicindo Vilariño, que isto xa leva pasando moitos anos e é a primeira vez que isto ven hasta aquí, pero de todos modos creemos que a unión fai a forza e a solicitude por parte dun único concello non conseguiría moito. Entonces, que deberíamos apoiarnos en órganos máis fortes nos que se está. Entón, eu cambiaría e diría que solicitaríamos á Federación Galega de Municipios e Provincias e a Federación Española de Municipios que sexan elas as que lle pidan directamente ao Ministerio de Cultura para así poder ter maior capacidade de negociación para que así no exercicio das súas facultades de supervisión das entidades de xestión colectiva de dereitos de autor sexa ela a que negocie ca SGAE. Entonces, pues, xa está. Pero unha emenda, vostede leu a moción, pregunto. Que? Sí. A moción o punto 2 pon trasladar este acordo á Federación Galega de Municipios e Provincias e á Federación Española de Municipios. Sí, é o que acabo de ler. Se queres, leo todo. No, pero ese é o que pon a moción. Entón, vostede pide o que pon a moción no punto 2. Pero eu pido que pedirlle nós directamente a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Federación Española de Municipios que sexan eles os que negocien. Que sexan elas as que pidan ao Ministerio de Cultura no exercicio das súas facultades de supervisión. Pero é o que estamos dicíndolle nós con esta moción, trasladándolle a moción o acordo de corporación da LIN, estamos pedindo á Federación que faga gestións pertinentes ás dúas as que pertenecen á LIN e na que pagamos unha cuota. Na primeira parte da moción, os que pedimos somos nós a SGAE. Claro. Eu digo que lle pidamos... Pero non é a primeira parte, a moción ten 2 puntos. Sí. Un punto 1 que di solicitar ao Ministerio de Cultura e un punto 2 que é trasladar este acordo á Federación de Municipios e á Federación Española. Este acordo, este. Que acordo este? O acordo non o teríamos que SGAE. A ver. Eu digo non falar directamente ca SGAE, senón pedilo a través da Federación. Pero nós non falamos directamente ca SGAE. Nós aquí só nos diriximos ao Ministerio, a FEGAN e a FEM. Punto. Eu que di a moción, Pero digo non falar directamente co Ministerio, falar ca Federación. Pero nós non imos falar con ninguén, se non nos fan caso, muller. Nós ao Ministerio imos mandar isto. Non nos fan caso, xa sei. Bueno, eu non sei o que quere dicir vostede, pero é igual. Ana Belén ten a palabra. Ahora sí.
Bueno, ben, o punto está ben, é dicir, reclamar, o sea, intentar negociar con as GAE este tipo de exencións polos dereitos de autor e todo isto, pero, bueno, a mí o que me volve a sorprender moitísimo é que no momento actual que estamos todos a padecer e o que se aveciña, por así dicilo, veñan pois, a plenos como este, temas como este, tamén, valga a redundancia, que son secundarios. Eu creo que hai cuestións agora mesmo moito máis de peso e con moito máis fondo que tratar sin vir con un tema como este que ven un pouco como para rellenar orden do día, vale? Tamén decir xa sobre o tema en cuestión que coñezo a forma de operar de ASGAE e que evidentemente, pois bueno, non ten nin sentido, nin forma ou todo o que están a facer, tanto con administracións públicas como con privadas, pero bueno, que tamén me consta que é bastante complicado e difícil de chegar a acordos con eles, vale? Entón, bueno, pois pola miña parte nada máis. Moitas gracias, Ana Belén. Ten a palabra a concelleira Begoña Blanco. Bueno, primeiro darvos as gracias a todos porque vexo que vamos un pouco na mesma liña. Vamos a ver, esta moción surxe sobre todo de unha carta que chegou ao Concello o día 10 de xullo reclamándolle á Radio Municipal de novo que se lles pague porque se está poñendo música e demais. Bueno, entonces un pouco a raíz de aí, algunha vez tiña que ser a primeira. Eu creo que, reiterando un pouco o que decía Paco, o Concello sempre é un precursor da cultura, o único que trata é ao final de achegar a cultura á veciñanza, sen ánimo de lucro e sen ningún tipo de ánimo comercial e, por tanto, eso eu creo que ao final é o que ten que prevalecer sobre o resto. Como ben dicía o alcalde, dende logo que trasladaremos isto a quen lle ten competencia directa, sobre todo sobre este tipo de cousas, pero sobre todo o Ministerio de Cultura, que é un pouco quen ten que mediar con eles e quen ten que, ao final, tirar un pouco máis polos concellos algunha vez, porque parece que últimamente non está a mirar moito por nós, pero esperemos que, polo menos nestes casos, que mire un pouco máis por os concellos, porque a cultura, ao final, o que se trata é de achegala o máximo posible aos veciños, que disfruten con ela e máis nestes casos que ao final estás facendo un sobreesforzo sobre o tema cultural para que isto non morra. Moitas gracias. O señor Vilarillo ten a palabra. Non. Non. Román Santalla ten a palabra. Pois, señora concelleira, todo perfecto e seguramente en perfecta sintonía, porque é verdade que hai o problema que vostede menciona e seguramente hai máis que padecemos prácticamente sobre todo no tempo das festas. Pero mire, vostede non pode ser tan reiterativa en botarlle sempre as culpas ao Goberno Central, hombre, porque as GAE, os seus inicios foron no 1889 e refundouse no 1941. As GAE, se vostede non o sabe, é un sindicato vertical que obedece a unha legislación e eles supoño que cumprirán estritamente a legislación. Supoño, quero matizar eso, porque supoño que a cumpliron cando ustedes gobernaron, e neste caso non fixeron absolutamente nada, e supoño que a cumplirán agora cando nos toca a nós gobernar. Por lo tanto, eu creo que a postura que se está replanteando vai en bo camiño sempre e cando vayamos efectivamente todos na mesma dirección, que a Federación de Concellos, que a Federación Galega, que a Federación Española, pero tamén non estaría de máis, señora concelleira, que vostedes se acorden que teñen o Goberno da Xunta de Galicia desde fai moitos anos e que seguramente en este aspecto, que eu non digo que teña competencias, que seguramente algo terá que decir, pero tamén seguramente podría
axudar en este tema. Porque se todos efectivamente imos na mesma dirección, pois de acordo que podemos solucionar mellor o problema. Agora, se empezamos a culpabilizar solo uns e usted pretende que nós ya apoyemos con brazos abertos, pois mire, ímolo facer porque o fixemos sempre. Para nós, primeiro, é a responsabilidade. E despois son os criterios políticos. Para vostede, o primeiro, como deixa claro, son os criterios políticos e, en segundo lugar, é a responsabilidade. Moitas gracias, Román. É un piso. Deben ter ganas de marcha. Non cerrar a porta que afogamos. É mellor escoitar algo de música que cerrar a porta. Vai agora a policía local dicirlle que non son horas de tanto estruendo. Ben, a moción dos GAE, señor Santalla, é para dicirlle a moción dos GAE, señor Santalla, para dicirlle ao Ministerio que os GAE non actúa con moi bo criterio cando as administracións nos está facendo o que nos está facendo. Nos se atraemos aquí porque decía Ana Belén que non é o momento, que é unha paxarada, a nos chegounos, precisamente neste mes, un requirimento das GAE. Por iso traemos aquí. Claro que é o momento porque nos doi, porque nos están machacando. A mí non me parece de recibo pagar as GAE nada porque poñemos da radio municipal. Por lo tanto, vamos a protestar contra eso e, claro, vamos a protestar desde a FEN e desde a FEGAN. Bueno, o medida que poidamos. Eu comprometo-me a levar a FEGAN. Pois estou na executiva da FEGAN e hoxe me comprometo. A FEN non. A FEN, por certo, que está ás 10, non sei se acabaría ou non, está ali ca rendición de Breda, supoño, e non sei como acabará iso como Rosario de Aurora. Esperemos que non valga para cargarse a FEN, porque pode valer ese acordo que toman hoxe, porque sempre se tomaron os acordos por unanimidade. Na FEN era habitual que se tomaran os acordos por unanimidade, como na FEGAN. Na FEGAN tomábanse o 90% dos acordos por unanimidade e na FEN tamén. E agora están debatindo precisamente nestes momentos, ou empezaron a arder na executiva da FEN, o pactar co goberno unha tropelía que veremos na seguinte moción. Por lo tanto, a SGAE, señor Santalla, actúa como unha mafia. Vale? E non vamos a permitir eso. E ainda que sea legal tal como está, non é moi legal desde o punto de vista que nin siquiera lle rinde contas ao Ministerio. E iso está aí e é público. E se o Ministerio ten que sancionar a SGAE porque non está cumplindo. E se non está cumplindo, e todos estamos hasta as narices das GAE, porque a proba é o que leva pasado durante todos estes anos e os problemas internos que está tendo, pois nós o que queremos é que o Ministerio, que é quen pode, regule das GAE. É claro que o queremos facer non a través do Concello de Lalín, que non pintamos nada. Queremos facelo a través da FEGAN e a través da FEN. Queremos que a FEN e a FEGAN se dirixan ao Ministerio e lle digan que lle poñan veto e coto a esa historia que está funcionando cos GAE con respecto ás administracións locales. Porque nós temos que pagar ao largo do ano un montón, hasta nos reclaman polas partituras, que é un tema de educación. Hasta aí podíamos chegar. Entón, a verdade é que é un tema bastante escabroso e nós traemos aquí a este pleno é porque nos acaban de fazer unha reclamación a Lalín. E máis, probablemente, non sei, acaban de fazer unha reclamación pola radio municipal. É igual, como que sea de 3 pesetas, pero é importante. Nós tuvemos que pagar bastantes cartos, Non se preocupe que, por desgracia, tivemos que pagar. Vamos a votar. Votamos esta moción. Votos. Voten, por favor. Está votado, votamos agora físicamente. Votos en contra. Non hai ningún. Voto, abstencións. Non hai ningún a favor. Apróbase por unanimidade. O punto 7. Moción do Grupo de Goberno para instar ao Goberno de España a que non se apropie dos recursos das entidades locais. Ben, este é un tema que xa o coñecedes vos bastante manido.
é que é unha proposta vou a defendela eu. É unha proposta que lle facemos neste momento. A proposta que lle fixo o Goberno a FEN é un auténtico atraco para os concellos. É algo que non ten precedentes na democracia. Nunca ocorreu na vida, na historia. Sin duda, este é unha expropiación forzosa amenizada cun montón de aderezos que non deixan de ser un auténtico chantaxe o seu dar de ella. Que veña aquí o técnico, por favor. Ahora empezou. Ahora una modificación porque estamos en el punto sexto. Porque é o punto sexto. É que non había corrido aquí o punto, é que hai que estar atento a 20.000 cousas. O presidente tiña que estar solo para isto, non para falar. O problema é o que é. Isto tiña que facerse automáticamente. Cando se acaba a votación dun punto, tiña que pasar ao seguinte automáticamente. É posible? Sí, podemos. Pois usted poña todo automático. Vamos co punto. Bueno, xa van 11 segundos, por lo tanto. Dicirlles que, vamos a ver, nós aquí temos sobre uns 6 millóns de euros de remanentes, unha vez que se quitaron o que se quitou para o plan Lalín, para o plan Lalín por vir, e ao final o presuposto municipal é unha parte importante del, sin dúbida, non entra no presuposto, pero si os remanentes son importantes no caso de Lalín. O problema é que se as contas non fallan, onte faltaballe un voto ao PSOE para poder ter os suficientes para ganar a votación no seno da FEN para entregarlle os aforros dos concellos, dos remanentes, uns 15.000 millóns de euros ao Goberno do Estado nun préstamo. Nun préstamo que é voluntario. Menudo insulto á intelixencia. É voluntario. Usted, si quere, firmo. Si quere, non o firma. Pero é que se non o firma, non ten dereito a fondos europeos. É dicir, se nós non firmamos o que nos poña cunha pistola ao peito, porque é unha pistola ao peito, o Ministerio, non podemos seguir co DUSI e non poderemos coller o plan do IDAI, que son, como saben, 8 millóns de euros, ou a subvención que temos do IDAI. E non poderíamos solicitar outras no futuro, que queremos solicitar e que estamos traballando nelas. Por lo tanto, a ver, é un chantaje puro e duro. E creo que a paradoxa que se pode dar é a que dixo a ministra outro día, que con acordo da FEN ou sin acordo da FEN vámoslo levar a cabo. Pero é que o problema é que resulta que a FEN, que é a asociación que nos representa a todos, é que pagamos unha cuota anual, igual que pagamos unha cuota anual da FEGAM, esa asociación que nos representa a todos, non sei se nos venderá. Os alcaldes do PSOE, se chega a ese acordo que quere o Goberno, eu sei que unha cousa é o que digan públicamente, porque non podo dicir outra cousa, pero a maioría deles fuman en pipa. A maioría deles fuman en pipa porque, ademais, hai moitos concellos de España resididos por alcaldes socialistas. E o que dixo outro día a ministra de que nos reteñían os fondos e nos los iban dando a contagotas para aqueles conceptos que eles consideren prioritarios, ou sea que xa a tutela da lei Montoro, que é infumable para os concellos, porque Montoro o único que fixo foi meter en cintura aos concellos e non aos gobernos autonómicos e moito menos ao Estado. Por iso temos tantos remanentes, porque nos meteu en cintura. Resulta que en 2 anos o goberno socialista non foi quen de agarrar e dictar unha norma que permitise poder dispoñer dos fondos e levantar a lei Montoro. Sí, dicíano antes de chegar ao goberno. A lei Montoro era infumable. Sí, pero siga aí a lei Montoro. A nos conviñanos, claro que nos conviña que quitaran. A regla de gasto é un insulto. E ao final xa o insulto dos insultos é cando nos din na proposta que hai, que non sei o que se aprobará hoxe. Por lo tanto, estamos falando porque esta proposta tiña que ser onte. Onte era cando tiña convocada a Comisión Executiva a FEN e trasladarona para hoxe. Por lo tanto, acaban de aplazala para o lunes. Bueno, díceme aquí a Tenente Alcalde que acaban de aplazala para o lunes. Eso quer dicir que houve Cristo, non me extraña. Aplazala para o lunes.
a executiva da FEN, acaban de aplazala polo luns, eso é que houve Cristo como é normal. Porque ainda... Bueno, vale, xa... Despois lle vou dar... Perdón, despois xa lle vou dar palabra. Perdón, pero voulle dar a palabra. Señor Santalla, non me interrumpa, por favor, porque quedamos en que non nos interrumpíamos. E levo 4 minutos. Mire, o que pretende facer o PSOE desde o goberno é simplemente trincarnos aos concellos. Única e exclusivamente. Queren machacarnos, quere fundirnos, porque ademais quere fundirnos na máis absoluta das miserias. Chegou a ministra a dicir, oiga, eu reteño os fondos, e se usted necesita para cousas corrientes, irindo, pida un crédito. É dicir, usted retenme a min os cartos que son do Concello e eu pido un crédito para financiarme as cousas que podía financiarme con eso. É un auténtico insulto. É un auténtico insulto, espero que o reconsideren. Non é mala señal que a executiva de hoxe, que iba por onde iba, faltaballes un voto onte, é boa señal que a aplazarán polo luns. Eso quere dicir que van a intentar chegar a un consenso. Non sei se o conseguirán ou non, pero, bueno, a ver, era de alguna maneira infumable. Turnos de intervención agora. Turno para Paco Vilariño. Sí, ten a palabra. Ben, o problema é que, bueno, co aprazamento, está claro que o aprazamento responde a aliada padre e a posición do BNG é unha posición clara, non? Nos creemos que non temos que estar subordinados a ningún goberno de Madrid para decirnos que temos que facer ou en que temos que gastar os cartos dos nosos veciños e veciñas. É un plantexamento básico para o BNG e que, desde logo, nos parece intolerable e inaceptable que o Goberno do Estado pretenda confiscar os 890 millóns de euros que suman os concellos galegos a este respecto, non? É curioso que o Estado pretenda financiarse, nin máis nin menos, que cos cartos que ao longo destes anos aforraron os veciños e veciñas dos distintos concellos que conforman o noso país, non? É unha proposta que, se fixera, bueno, fai unhas semanas ou uns meses, mellor dito, ninguén creería que pudera ser real, e o problema é que o é, non? E, sobre todo, pois, cunha falta de diálogo absoluto respecto da FEGAN, cousa que a nos parece fundamental que a FEGAN sexa interlocutora co Ministerio a nivel de Estado para que, desde logo, isto non se produza. E, sumado, ademais, claro, que o Estado queira ter liquidez, como digo, a costa dos concellos galegos, é realmente lamentable, non? Cando estamos falando que o sistema de financiamento das administracións locais que ten o Estado discrimina clarísimamente o noso país, non? Porque, bueno, perciben unha media percibimos unha media de 50 euros menos por habitante, porque non se ten en conta, e non será por non dicirlo, desde o BNG, as características, non, de dispersión e envellecemento vellentamento que, desde logo, temos no noso país respecto ao que é España, non? Todas estas cuestións, e ademais con argumentos falsos, non? Nós estamos falando dunha lei Montoro que foi un desastre absoluto, e que, desde logo, pedimos a derrogación da mesma, nunha flexibilización dela, pero que estamos falando que esa propia lei cifraba o teito nun 3% aos concellos, vale? Nun 3%. E resulta que a situación actual que ten o noso país é do 0,3% do PIB. Quero dicir, que alguén pense, quero dicir, que é unha auténtica falsedade que os concellos xeraron no seu día e moitísimo menos agora a débeda que, desde logo, tiña o Estado, non? Todo o contrario, e que, precisamente, ese aforro e esa boa xestión, e falo, por exemplo, de Lalín, porque non vamos falar en concreto, non? En Lalín, que nestes últimos anos, pois precisamente os veciños e veciñas de Lalín, pois teñen unha cantidade importante de cartos en entidades bancarias que son de todos, non son do Concello, son de todos e todos os veciños, que veñan, desde logo, a usurparllos para nós é indecente, non? En función diso, nós temos unha moción, claro, que non presentamos para acordar
para acordar o que pactáramos nun límite de mocións e, polo tanto, se non a meteríamos no seguinte pleno. Pero nós, o que lle pedimos, se están de acordo para que lle votemos a favor da proposta que aquí traen, é que vostedes piden unha vez máis a flexibilización da regla de gastos e da Lei Montoro. Nos entendemos que respeto que a autonomía local choca radicalmente e aquí vemos as súas consecuencias e, polo tanto, que pedimos a súa derrogación. E despois tamén falan da FEN, como lexítima entidade representativa dos concellos galegos e nós, evidentemente, e vostede parece mentira que non sexa o máximo defensor disto, polo que aí traballou, que sexa a FEGAN. Nós apostamos por un diálogo directo da FEGAN e, sobre todo, cando máis hai un acordo unánime da FEGAN no seu día, fai poucos meses, respecto que era a posición, insisto, unánime, para que, desde logo, isto non se producira. Por lo tanto, nós, se nos afectan estas dúas propostas, votaremos a favor e, se non, absteremos. Moitas gracias. Román Santalla, ten a palabra. Hostia, foi un límite. Un momentiño, por favor. Pois moitas gracias. Señor Crespo, eu creo que vai haber un acordo da FEM, por o que acabamos de ver en titulares moi escuetos, pero que é posible que haxa un acordo da FEM. Ojalá o haxa, porque iso, máis alá do que poidamos facer hoxe aquí, seguro, aínda que sea en contra do que este pense, seguro que vai a ser moi beneficioso para veciñas e por veciños de Lalín. Moi beneficioso. Moi beneficioso. Non lle quepa a vostede a menor duda. Señor Crespo, eu lle quería dicir que usted non debe usar sempre a mentira como ferramenta diario de traballo. É dicir, non lle vou ler os calificativos que usted plantexou aquí, porque non merece a pena, xa os escoitaron todas as veciñas e veciños de Lalín e eu non os vou a repetir. Ora, eu ás veciñas e veciños de Lalín o que vou a facer sempre é dicirlle a verdade. E como lle vou a dicir a verdade, por iso lle vou a dicir que cando salga o acordo da FEM vai a ser beneficioso para todos nós. Outra cousa é que usted queira os cartos nun caixón para gastalo no que vostede queira. Posiblemente non sexa así. E posiblemente, fíxese, hasta nós nisso estaremos de acordo, sempre cando veñan cartos para abrir garderías, sempre que veñan cartos para poder atender mellor os nosos maiores, sempre que veñan cartos para mellor mobilidade no Concello de Lalín do que este increíblemente está en contra, pero non lle vai quedar outra máis que entrar pro aro, señor Crespo. Pero, fíxese, o que este evolucionou. Esta lei, como vostede sabe, forma parte da Lei Montoro do ano 2017. E é verdade que posiblemente se debeu haber cambiado. Pero, señor Crespo, recórdese que usted aplaudeu cas orellas esta lei. Usted acórdese cando votou no Senado a favor desta lei de que ao Concello de Lalín lle sacaran todos os remanentes? A min parece increíble que non se recorde neste Concello, porque eu estaba por fora e vivino. É dicir, o Concello de Lalín, mentre vostede gobernou, o único que tuvo foi débeda, e cando gobernou o novo goberno, o único que tuvo, afortunadamente, para os veciños e veciñas de Lalín foi remanentes. Esa é a gran diferencia do que vostede recorde que votou no Senado a favor, precisamente, de que eses remanentes se incautaran. Bien, pois é verdade. Pero vostede... É verdade, é verdade. No, pero non me interrumpa, faga o favor. Faga o favor, que senón cortame o fío e eu, usted seguramente o sigue e eu teño que seguirlo tamén. Mire, é verdade que os socialistas levamos 2 anos no goberno de España. Pero en eses 2 anos do goberno de España, ahora mesmo está habendo un acordo como mínimo, para devolverlle aos concellos 5.000 millóns de euros, e por as noticias que temos, señoras concelleiras e señores concelleiros, van a ser bastante máis dos 5.000 millóns de euros. E sabe vostede que a primeira proposta que lle fixou o Ministerio de Facenda
a Federación do Concello de darlle os 5.000 millóns de euros en unha anualidade e dixeron non, como mínimo en dúas. É dicir, deixemos a negociación, deixemos avanzar a negociación, señor Crespo, deixémola andar tamén a través da FEGAN. Por que non? Por que non está a FEGAN en todo isto? Cal é o motivo de que non está a FEGAN en todo isto, se todos, ademais, remamos na mesma dirección? Pero, mire, señor Crespo, vostede me ten que disculpar unha cousa. Nestas cousas da política está totalmente botado ao monte. Vostede sigue directamente as políticas que lle marcan desde Madrid. E parece ser que as políticas mellores do Partido Popular se marcaban desde Galicia a tenor por as últimas resultados electorais. Porque o de Madrid, como vostedes saben, non levanta a cabeza, pero usted, por o que vexo, é o único que lle fai caso. Por que ustedes non presentan unha lei para modificar esta lei que ustedes mesmo puxeron no seu momento? Porque, voulle recordar unha cousa, hasta o día de hoxe, o Partido Popular apoiou moi poucos temas, sobre todo de carácter económico e social, calquera lei que quixera cambiar ou que quixera poñer de novo o Goberno do Estado. Así que, por que non plantexamos tamén en que se poñan de acordo os dous partidos mayoritarios, por suposto, co apoio tamén dos gobernos, dos partidos nacionalistas incluso, para votar a favor de desmantelar precisamente a Lei Montoro e facer que os remanentes poidan ser utilizados por os concellos. Eu creo que era o que debemos facer, señor Crespo, e non pensar en que é unha traición, é un chantaxe, Vaya terminando, por favor. É a peor chantaxe da historia. Vaya terminando, señor Santalla. Señor Crespo, recórdolle que a lei Vaya terminando, señor Santalla. Montoro. Acórdese deso, a lei Montoro que vostede votou a favor. Acórdese deso. Vale. E de compromiso non me ten ninguén pedida a palabra? Rafael. Bo día a todos e a todas. Ten a palabra. Como a miña primeira intervención neste pleno, quero agradecer ao Goberno local o que estou vendo que hai o retrato meu como alcalde, e agradecerles moito, decir que é unha honra que pase a formar parte deste salón de plenos. Moitísimas grazas. Con respecto á moción que presenta o Grupo de Goberno, eu non podo estar máis de acordo. Creo que é absolutamente impresentable o vieiro polo que semella que está indo este tema, e calquera que tivese responsabilidades de goberno en calquera concello, pero nomeadamente no Concello de Lalín, entende que facer algúns esforzos de aforrar os cartos dos veciños e veciñas para poder investilos nos seus intereses, e que agora, cando menos, a falta dun acordo que se poida chegar que sexa mellor, que todo indique que se llevan a quitar cando menos unha parte dos remanentes dos concellos para poder tapar os buratos provocados polas políticas tanto do Goberno do Estado como da Xunta de Galicia, eu creo que non hai ninguén que teña un mínimo de sensibilidade municipalista que o poida aceptar. E por iso, insisto que sumámonos co voto positivo, que non pode ser de outro xeito a esta moción, e a calquera responsable político de outras institucións que estén escoitando este pleno, decirlles que dende os municipios, que son, como sabedes, as institucións máis achegadas á veciñanza, é onde se fai un probablemente maior esforzo para poder sacar a xente dunha situación kafkiana e tan difícil, tan complicada económicamente como a que temos en este momento e como a que previsiblemente vai vir aínda por riba encima de nós, e que é absolutamente intolerable que dende a Administración autonómica e a Administración do Estado pretendan que non poidamos executar estes cartos en beneficio e no futuro dos nosos propios veciños e veciñas. Por lo tanto, todo o noso apoio. A min gustaríame, se é posible, que tivesen a ben aceptar unha engádega, que eu creo que non que poden aceptar a todo o mundo aquí. Vai un pouco na liña que fixo o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego. Leo rapidamente. O Pleno de Lalín considera perxudicial para os intereses do pobo de Lalín a chamada Lei Montoro e combina ao órgano legislativo do Estado a deixarse en efecto nos concellos como de Lalín económicamente saneados dita lei. Isto que nos gustaría que, se pode ser que tamén vaya na moción, que teña a ben o Pleno consideralo, e tamén, teño que decirlo, gustaríame un pronunciamento da Xunta de Galicia claro a este respecto, ¿no? Porque parece que estamos xogando
a política con minúscula con este tema. E eu creo que non é un tema menor. Da solución ou da resolución do que estamos falando, eu creo que depende moito as economías de povos como os de Lalín para os próximos anos. E, polo tanto, creo que non é unha cuestión baladí, é unha cuestión prioritaria e creo que deberíamos ir todos da man en este tema. Así o espero, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Moi ben. Teño 3 minutos para que me van chegar de sobra para decirlles que vamos a ver, obviamente co bloque estamos de acordo, aínda que sempre queren meter o dedo no ollo co tema da Lei Montoro, pero dicirlle que forma parte do Parlamento galego ou do Parlamento español unha persoa do bloque e que cando lle fagan falta eses votos, que ademais andan pillados, pois que o faga valer ese voto. Por lo tanto, que o faga valer. Mire, a Lei Montoro, o goberno socialista non a derogou porque non quixo, sencillamente porque non quixo, porque non lle conviña. Porque é moi ben criticar, é moi fácil criticar, pero despois, claro, cando estás fora, pola a parir, pero despois cando estás dentro, convenche. Entón, cando estás dentro, é como as diputacións. As diputacións sobran, menos cando as gobernas. As diputacións sobran todas, cando as goberno o contrario. Cando as goberno eu, non sobra ninguna, son moi necesarias. Pois non, sobraban antes e sobran agora. Por lo tanto, a ver se somos serios neses plantexamentos. Por lo tanto, señor Vilariño e señor Rafael Cuiña, eu non teño inconvinte en aceptarlle Sangádega, pero o que non llevo a aceptar é que lle poñan a comúnmente chamada Lei Montoro. A lei chamase Lei de Estabilidade Presupostaria de 2012. Entón, se queren, poñemos iso, porque senón a Lei Montoro estamos lle poñendo a Lei Vilar Palasí, a Lei de non sei que. Sí, nos entendémonos perfectamente, pero na moción, se queren, poñemoslle Lei de Estabilidade Presupostaria de 2012, non, César? 2012. A ver, eu estou de acordo, non podo estar máis de acordo, pero xa estuve de acordo antes. Señor Santalla, home, un papelón, pero o papelón é, en vez de deixarlo defender ao señor Cristóbal, que algo controla, defende usted, entón, pois claro, mire, hai certas cousas, eu non darei aprendido a ser sindicalista no que me queda de vida, porque teño 61 anos. Podo intentalo, pero nunca serei un bo sindicalista. E a vostede tamén chegou tarde a isto. E eu podo entender que, mire, eu non me quero cebar con vostede, pero o que acaba de decir é unha auténtica tropelía. Como que eu votei a favor no Senado de que se lle incautaran os remanentes aos concellos? Estamos de broma, ou? Eu non sei o que vostede entende. Pero como iba a votar a favor de que se retuvera? A ver, mire, se vostede o entende así, mire, é un papelón o que ten que fazer vostede. Eu a vostede non o considero mala persoa, eu a vostede non o considero mal veciño, e teño unha relación, eu creo que cordial con vostede. Pero políticamente é que me ponme a tiro que lle zurra hasta no carné de identidade. Pero non o quero facer, non o quero facer porque non vale a pena. Mire, hai aquí unha remato. A Europa Press o que di aquí é que hai unha mora que cambiou unha nova proposta de Facenda e puxerono po día 3 ás 9 da mañá. Hai unha nova proposta de Facenda, esperemos que sea algo mellor. Non vai ser gran cousa mellor. En todo caso, señor Santalla, é impresentable o que queren facer cos concellos. Se isto que queren facer cos concellos ahora mesmo, tendo os alcaldes que temos hoxe, o que quixera facer o goberno de Rajoy, ardería Troya. Ardería Troya, e vostede sabe que sí. Ardería Troya, pero vamos a votalo. Perdón, é que non dei a segunda turno. Dei o segundo turno ou non? Pero é que... Vale. Entón, dou o segundo turno, Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Perdón. Non. Espera. Agora, sí. Agora sí. É evidente que nas dúas emendas que lle facemos a súa iniciativa, pois claro, onde ponle Montoro, pois non é para que aparezca así, non? En todo caso, a non nos parece fundamental, como xa falamos aquí varias veces, a solución non é flexibilizar algo, que é desde logo un corsé
lle fai moito dano aos veciños, non? Senón que o que hai que suprimilo e apostar por outras vías, non? Dixémolo así, cando gobernaba o Partido Popular e aprobou, e dicímolo exactamente igual agora que goberna o PSOE, con Podemos, e é máis. Vostedes sempre fan alusións ao representante que temos en Madrid, e eu tamén non me canso de dicir que fixo máis en un ano que vostedes, que todos estes anos con 10 ou 11 representantes. E mire, dígalle aos seus diputados máis conoso, porque o noso xa presentou unha proposición non de lei para que se derrogue esta lei. E precisamente para que? Porque nós non precisamos, o noso ADN é así, é un ADN de xente que cree nos potenciais deste país e que somos maiorciños para xestionar os nosos cartos que aforramos os galegos e as galegas, cartos que son de todos os balinenses, e cartos que, desde logo, nos fan moitísima falta para sair desta crise tan grave que se vai ter a nivel de Estado, pero que, desde logo, en Lalín parece que está batendo máis forte que noutros lados, non? Por lo tanto, nós queremos que os cartos que son dos veciños e veciñas de Lalín non nos incauten, queremos que os podamos gastar e onde se decida que é máis prioritario gastalos, porque iso é outro problema, que non só se van incautar, senón que aínda te van marcar, onde tes, en que dirección tes que gastalos no futuro. Por lo tanto, a nós nos parece extraordinariamente grave, e eu entendo que quen queira ser optimista pareceme ben, a máis como unha condición boa de vida, eu teño a desgracia de non ser así, pero que en todo caso, o que non podemos negar é que o debate está situado nesos termos. Por iso entendo que hai que facer a máxima presión, ademais estou convencido que hai moitísimos alcaldes do partido que goberna, que suben polas paredes, e que, polo tanto, hai que facer a máxima presión para que isto non se chegue a producir, non? E iso é na posición que estamos nós. Moitas gracias. Turno para Román Santalla. Por moitas gracias. Eu o que pretendo decir, e a ver se me entende ben, é que estamos ante a posibilidade segura, e aseguramos os socialistas, non teñan a máis mínima dúbida, de que os concellos van a pasar de recibir cero, como hasta ahora mesmo, a recibir unha cantidade importante. Oxalá si os 100% remanentes, non digo o contrario, non dicimos o contrario, o 100% remanentes. Pero tamén parece injusto, por parte de todos os que me precedestes na palabra, de que non se reconozca de orixen esa situación injusta que todos eu creo que compartimos, todos os que estamos aquí, de que efectivamente aos concellos se lle retirou a posibilidade de utilizar os seus remanentes. Pero que non parezca que é unha cousa de agora mesmo, que é o que vos quero dicir, é que nadie dice, eu entendo que por motivos políticos nadie o quere dicir, pero, señoras concelleiras, señores concelleiros, hasta o día de hoxe non se pudo gastar en la lei nada dos remanentes e o goberno anterior deixou moitos. E a partir do día de hoxe, con toda a seguridade, se van a poder gastar unha cantidad importante de remanentes. Non lle podo asegurar cantos, pero que estou acostumbrado tamén a este tipo de reunións, pois dame boa espiña de que se aplaza a reunión da FEN é porque precisamente queren sacar un acordo e un consenso. E pareceme intelixente. Por iso, señor Crespo, eu tamén lle agradezco que usted rebaixou o tono, e lle agradezco, pero tamén debe rebaixar o tono en canto á moción, porque usted participa permanentemente en este tipo de reunións, e como tal, e como me chamou e me dixo que participara tamén na da FEN, debe tamén, penso que, en consecuencia, posiblemente rebaixar, xa lle digo, ese tono que usted utiliza a hora de defender a moción. Por que? Porque non se lle está dicindo a verdade á veciñanza de Lalín. A veciñanza de Lalín hai que dicir, e hasta o día de hoxe, retiráronos por a lei Montoro, ou como queira chamarlle, retiráronos os remanentes e non nos deixaron gastar eses remanentes. Pero agora sí que é verdade que a negociación que está habendo entre a FEN
e o Goberno socialista, a través do Ministerio de Facenda, hai xa unha posibilidade real que, como mínimo, empeza en 5.000 millóns de euros a repartir en 2 anualidades, e polo que vexo no aplazamento que se está plantexando agora da FEN, e que dice textualmente o aplazamento que se aplazou para incrementar a cantidad presupuestaria. É dicir, en la LIN, gracias á reunión que está habendo ca FEN, e máis, por supuesto, o cambio que vai a facer o Goberno socialista, e aspiramos, como vostedes aspiran, a cambiar a lei, pues, por supuesto, por consenso, vai a ter posibilidade de ter remanentes. A partir de aí virá en que se gasta, non cabe a menor duda, pero agora o que importa é conseguir o máximo de presupuesto para as veciñas e os veciños de la LIN. E eu creo que estamos en boa vía. Román, termine, por favor. Sí, nada, só dicirlle que apoyamos a postura da pequena engadaesa, e así nos gustaría, se fora posible, esperar un pouco ao que pase ca FEN. Perdone que me pasei do tempo e non suelo facer. Gracias. Moitas gracias. Señor Cuña, ten a palabra. Sí. Espera un momento, por favor. Que é algo que tarda. Sí. Bueno, decirlle ao compañeiro e amigo, non sei por que orden, Román Santalla, que se non fun bastante claro na miña intervención, porque referíme, evidentemente, ao prexudicial da Lei Montoro. Entón, non é certo isto de que o resto non estamos recoñecendo que ven detrás. Aparte, non serei eu sospeitoso precisamente dese tipo de recoñecementos. Simplemente, como entendo que o Grupo de Goberno acepta a engádega de compromiso, para que quede claro, ainda que agora hai videoacta, sería así. O Pleno de la LIN considera prexudicial para os intereses do pobo de la LIN a Lei de Estabilidade Presupuestaria de 2012 e combina o órgano legislativo do Estado a deixar sen efecto nos concellos como o de la LIN económicamente saneados dita lei. Este sería o texto e, polo tanto, como entendo, agradezco que se acepte esta engádega, que eu creo que é importante, e nada máis. Moitas gracias. A ver, señor Santalla. A ver, como que non se lle está dicindo a verdad aos veciños de la LIN? Pero que verdad que hai que lle diga? Que nós temos aquí 6 millóns de remanentes, que nos los van coller así, van nos incautar e van nos los dar ao largo de 10 anos, esa é a proposta que hai encima da mesa, o gallá cambien, van nos los dar durante 10 anos, e sabe unha cousa, o que é máis grave, van nos dicir pa qué, pero como que... A ver, termine, eu respetei o seu turno de palabra hasta o punto de que dixo que votara eu a favor no Senado da Lei Montoro. Mire, cando se aprobou a Lei Montoro estaba no Concello, non estaba no Senado. Se vostede non o sabe, eu fui po Senado no ano 2016, vale? Non fui no ano 2012. E mira unha cousa, naquele momento, cando se aprobou a Lei Montoro, aprobouse porque había o risco de que nos iban a intervir. E para evitar a intervención, pois sí que houve que aprobar unha lei razonablemente leonina. E iso é o que pasou ca Lei Montoro. Pero mira unha cousa, tuveron 2 anos para quitala. E xa estuveron sempre dicindo, se foran, por que non o levaron ao Parlamento? E a PP votaba en contra, non a podían quitar, polo menos, que levaron ao Parlamento. Non a levaron ao Parlamento, non a propuxeron siquiera. Mire, é unha vergonza. O que quere facer o Goberno do Estado cos concellos é unha auténtica miseria. E é tomarnos por tontos. Primeiro, métenos en cintura e despois non nos deixan gastar os cartos. Por lo tanto, se o PSOE leva iso para diante, que sepan que é responsabilidade do seu grupo facer isto cos concellos, digamos, meterlle o rejonazo maior da democracia aos concellos, faría o Partido Socialista Obrero Español. Claro que o digo eu e dino todo o mundo. E mira unha cousa, esta moción non imos cambiar nada da moción, nada máis que aceptar as engádegas do bloque e máis de compromiso, porque entendemos que xa vai bastante suave e bastante moderada. E mira unha cousa, sabe por que hoxe se retrasou ao lunes? Porque están chegando nesta semana, polo menos proposto polo Partido Popular, como había plenos en casi toda España, chegaron miles e miles de mocións.
Ben, sí, claro, esa é a cuestión. A cuestión é que nos rouban e temos que dicir que chove, por favor. Vamos a iniciar a votación. Votamos primeiro las enmiendas. Tranquilo. Sí, votamos todo junto. Votamos las enmiendas. Pero se vostede non me fixe ninguna emenda. Pero vamos a ver, mire, como queira. Eu non entendín que vostede fixera unha proposta. César, fixe unha proposta? Sí, dixo, pero eu entendí que non... Pero vostede fai unha proposta. Pero ten que facelo na intervención, Román. Moi ben. Vamos votar a emenda do bloque e do PSOE. Perdón, vamos votar a emenda do bloque e de compromiso. Bueno, van as dúas do bloque e a de compromiso. Cambiándolle da Lei Montoro, estamos falando da Lei de Estabilidade Presupostaria de 2012. Votamos o asunto porque imos votar a favor. Bueno, hai unha segunda parte, cosa que non va en nada de compromiso, a que sea a pegar directamente aquí a Montoro. A primeira intervención fixe unha emenda que di que a derogación da Lei Montoro na segunda e unha segunda que vos poñedes como representantes legítimos dos concellos galegos a FEN e nos entendemos que a FEGAN. Vale, pois nós aí non estamos de acordo. Nós a FEN estamos adheridos a FEN como estamos a FEGAN, só faltaría. O sea, nós estamos adheridos, logo propoña que nos marchemos da FEN, porque para que vamos pagar a cota. Ben, o da Lei Montoro, a Lei de Estabilidade Presupostaria, votamos esa enmenda. Votos a favor desa enmenda? ...19 votos emitidos. Ahora votamos manualmente. Votos a favor da emenda? Unanimidade. A emenda de compromiso e máis a do bloque. Sí, despois dámosvos todo. Ahora vamos a votar a emenda segunda do bloque, que nós non estamos a favor de que sexa a FEGAN exclusivamente que nos representa os concellos galegos e non a FEN e a FEGAN, que eu considero que deben ser as dúas, por razóns obvias, máxime neste caso, vamos, neste caso xa é o colmo. Se a FEN non lle fan caso, vanlle fazer caso a FEGAN, se quere ser práctico, eu quero ser práctico, eu son un home eminentemente práctico. Entón, se non lle fan caso a FEGAN, o sea, a FEN, vanlle fazer a FEGAN, pareceme ben. Aí non estamos de acordo, nós imos votar en contra. Entón, votos a favor? Votos a favor. Bueno, votamos xa, é que este é un rollo isto. Falta un voto por emitir. Ahora están emitidos os votos aquí. Entón, agora vamos a votar manualmente. Votos a favor da emenda segunda do bloque. Bloque Nacionalista Galego e Compromiso. Abstencións. Soe en contra o Goberno. O sea que vos estades de acordo con que se xa FEGAN a que nos represente exclusivamente. Estivestes. Ben, vamos a votar a emenda do PSOE. Vamos a votar a emenda do PSOE de que... No, pero xa está, non se preocupe, despois falamos, xa alargamos demais a reunión. Vamos a votar agora a emenda do PSOE. Estamos no período de votación, non acepto emendas ningunas. Vamos a votar, por favor, señor Santalla, cando faga a emenda, diga claramente que está facendo unha emenda, senón eu non o entendo. Emenda do PSOE, que non estamos en contra, vamos a votarla manualmente. Non, porque aquí xa está votado no cómputo total. Non, pero xa se votou todo xunto na outra. A ver, vamos a ver. Vamos a votar agora a emenda do PSOE que di que deixemos isto pendiente hasta o acordo da FEN. Que eu digo que nós non estamos de acordo porque a emenda foi un pouco atrapallada. Entón, detenemos votación, iniciamos votación. Venga, votade cada un o que teña que votar. Nós votamos en contra e agora facémoslo manualmente. Votos a favor da moción do PSOE, da emenda do PSOE, os 3 do PSOE, abstencións, compromiso,
e Bloque, en contra, o Goberno queda rexeitada. E agora votamos a moción. Votamos a moción no seu fondo. Con unha emenda do Bloque e outra emenda de compromiso. As outras dúas emendas quedan rexeitadas. A do Bloque, de que non sea só o FEN, queda claro? Temos que fazer o regulamento, porque senón isto non aguanta máis. Votamos agora a moción. A ver, agora votemos a moción. 19, estamos todos, sí. A ver, eu poño aquí de tener votación. Poño de tener votación e agora poño de iniciar votación. E podeme detener a votación. ¿En qué punto vamos a votar el sexto? Non é o mismo punto. A ver, o problema é que, ao poñer esta máquina, para votar la enmienda, aquí da por sentado que hemos votado el punto. Entonces ya no me acepta la votación siguiente. Es decir, este punto ha tenido 4 votaciones. Ha tenido 4 enmiendas, más ahora votamos la moción definitiva. ¿Qué ocurre? Que no me da acceso porque se supone que cada punto acepta una votación. Una única votación, vale. Y lo que podríamos hacer, vamos a hacer una cosa. Vamos a iniciar el mismo punto, le damos, vamos a detener un momento esta votación. Vamos a detenerlo, tenemos aquí. Y ahora como si fuera otro punto, si le damos a iniciar, lo que nos va... Ahora nos registraría otra votación. No ves que sigue con la anterior. Claro. Sigue con 19. No, queda registrado. A ver, es que un punto puede tener una única votación o puede tener varias votaciones dentro del punto. Una moción, si hay enmiendas, puede tener 1, 2, 3 o 4 votaciones, o 5, o 10. Incluiremos entonces una opción para poder hacer eso. Vale. Entonces, votamos a moción manualmente. Votamos la moción. Sí, claro, pero ten previsto cada fallo. En canto que posa a primeira votación, xa non cambia para a segunda. Eso... Sí, efectivamente. Vamos a votar a moción. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Excepto Bloque, todos. 19. Ah, no, 18. Correcto. Queda aprobada por mayoría. Vamos co punto 8, moción ahora. Vamos co punto 8. Juan. Aquí bloqueo todo. Se quedó bloqueada en la votación. Vamos a detenerla. ¿Quién es Elena? Bueno. A ver si sale aquí. Xa está, me parece. Quedó atascado Paco. ¿Puedes darle un clic al botón, por favor? Presionar el botón de... Petición de palabra. De petición de palabra. Eu teño a palabra xa, me parece, aquí dada, Sí, no, pero non... Ah. É que sabes que pasa? É que aquí está parpadeando e, sin embargo, ten a palabra, o micro activado. E aquí está parpadeando como se non tuvera a palabra, como se tuvera a palabra Paco Vilariño. Se le va a conseguir aquí, vamos a ver. Eu sei que Paco Vilariño quere comer a palabra compromiso, pero non, hasta ese punto non... Vamos a ver un momentito.
Quedó como bloqueado. Sí, un segundo, voy a... Hostia, de verdad, isto. Sí, a ver. Isto foi polo problema de votar 3 veces, se bloqueou todo. Ahí se ha quedado un poco... Bueno, vamos a iniciar. Estamos en el punto 8, ¿verdad? Sí, Bueno, estamos en el punto 8. ¿a quién tenemos que conceder la palabra? Ahora. Pero a ver, le doy y no va. Él la tiene pedida. Se nos ha quedado un segundo. Un segundo, por favor. No tenas xa, Sí, bueno, mente esa regla vamos falando. Moción do punto 8, moción de compromiso por Galicia solicitando a comparecencia do alcalde de varios concelleiros para dar conta da súa xestión sobre diferentes actuacións. Ten a palabra. Moi ben. Bueno, pois esta é simplemente unha cuestión de... Estamos, sí. Sí, sí, usted fale. É unha cuestión de democracia no pleno, non? Unha vez transcurrido un ano dende... Un ano xa de 2 meses dende que vostedes comenzaron a gobernar, consideramos que sería bo, porque é un exercicio de democracia e de transparencia, non buscando nada malo, precisamente, senón para que den conta un pouco do seu traballo debido ás súas remuneracións que moitos consideran altas. Eu non estou en ese debate, pero que moitos consideran altas, pois que dean conta no pleno a fiscalización de preguntas por parte da oposición do que fixeron vostedes durante un ano, non? E co espírito máis construtivo, de verdade, simplemente para que nós podamos facer o noso traballo de oposición e trasladarlles a vostedes inquedanzas que podemos ter a este respecto, que vostedes as contesten. Eu creo que é, insisto, un exercicio de transparencia e un exercicio de democracia. Quero decir que pedimos a de José Cuñarro, Abelino Souto e Paz Pérez, non pedimos a de Begoña. Cando solicitamos isto estaba en un momento un pouco complicado e non quixemos meternos en eso, aínda que había hecho en forma e non sei se engadir a comparecencia en este momento dela tamén ou non, a petición, pero bueno, vai quedar así para a próxima. Begoña, que seguro que vas ter que intentar comparecer unhas cuantas veces no futuro. E a de José Crespo, pois eu a verdade que en principio non a tiña pensado pedir, pero cando vin a cuestión do plan marco de Maceira, esa pista famosa que Miguel Medela e máis eu fomos no seu momento a mirar e que une bastantes granxas e que advertimos da situación dada a empresa que iba a executar, que iba a ser caótica e que non se podía e que non se iba a poder executar en tempo e forma. De feito, os informes din que vostedes tiveron que pedir prórrogas e que van a intentar volver a sacar a propia licitación. Claro, cando nos estamos advertíndolles que teñan cuidado, que o plan marco con esta empresa peligraba. A nós, cando fixemos algunha actuación do plan marco e tivemos algún problema de traba burocrático-administrativa, teñamos claro que non nos iban a prorrogar o tempo para poder executala. Vemos que vostedes, non sei por que cuestións, serán que teñen máis sorte si teñen esta posibilidade. E non é unha pista calquera. Eu entendo que o señor Cuñarro coñece perfectamente a día de hoxe, sabe as granxas que une, e por eso decidimos en aquel momento facela. Pero eu, despois de ler o informe de todo o que aconteceu con este expediente, dende logo unha demostración de boa xestión por parte do grupo de goberno actual non é, señor Cuñarro. Eu non lle quero votar, mire, eu a estas alturas xa lle sei moi ben o que é a política e tamén lle sei que é unha cuestión sobre todo de técnicos, non? Máis que de políticos. É como cando din, non, que vostedes non sacaron o contrato de facturas de non sei que. Bueno, todos sabemos a que estamos xogando, pero todos sabemos as dificultades administrativas e como funcionan os departamentos desta casa, que é certo que teñen pouco persoal en este momento e en momentos anteriores, non? Pero cando se poñen en risco subvencións como a do Plan Marco, e cando vostedes miran cara a outro lado e despois acaba acontecendo exactamente o que nós, dende o minuto 1, dixemos que iba a acontecer, consideramos que vostedes teñen que dar explicacións por esta cuestión. Polo tanto, a comparecencia do señor José Cuñarro é por este tipo de cuestións tamén, unha cuestión transparente. Tamén lle quero decir que non sexan políticamente tan prepotentes como estou vendo nas contestacións das preguntas do Pleno. Hai cousas que eu creo que non se deben e non se poden admitir, señores do
do Goberno. Hai unha contestación do señor Avelino Souto, bueno, as nosas xa son prácticamente de broma, pero hai unha contestación que a mí parece tan lamentable de Avelino Souto aos compañeros do PSDG, que eu creo, señor Souto, que seguramente está máis preocupado en outras cuestións, seguro que trascendentais en este momento, que lle pregunta ao PSDG ata cando vai estar descansando o campo de fútbol do Cortizo. Quitaronme a palabra. Non, continúe. E vostede comenta ata que estea descansado. Oiga, vostede de que vai? En serio? Vostede que pensa? Que somos un grupo de monos de feira ou somos a oposición de Lalín que representamos a miles de veciños? Miles e miles de veciños. A vostede parece normal este tipo de contestación? As que lle fixeron a Compromiso xa son insufribles. Pero esta que lle fixeron, e perdón por actuar de abogado do diaño, aos compañeros do PSDG, é reírse na cara de representantes de miles de veciños. E ata aí podemos chegar. Madure vostede, chegue antes ao Concello, por certo, e madure vostede, que creo que xa vai tempo de madurar políticamente e non contestar estas cousas. Nada máis. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Bueno, nos imos apoiar esta iniciativa, pero por unha cuestión de normalidade democrática, non? No sentido de que pensamos que quen ten delegadas competencias máis alá de si ten ou non un salario, neste caso hipersalarios que vostedes teñen, pois debería de comparecer para dar conta da xestión. Por iso, a nós nos parece que sería unha moción que imos apoiar, pero que, en todo caso, debía ser extensible ao conxunto de xente que... Sí, pero non tiene aquí en verde. Pues ahora le quitaste la palabra. Sí. A diferencia que hai si cobra ou non é o grado de exixencia, pero si ten competencias, ten que dar conta desas... Non, fala. Como neste mandato aconteceu o que nunca acontecera nesta casa, non? Que as comparecencias, o que se fixeron foi, na práctica, xa non aceptalas, e para unha que se afectou foi, desde logo, deturpala para impedir que a oposición fiscaliza a labor do goberno, non? Por lo tanto, nós calquera iniciativa que vaya neste sentido a apoiar, pero, insisto, no conxunto do goberno. Moitas gracias. Por parte do PSOE, que me pido a palabra? Ten a palabra... Espera un momentinho, Román, tranquilo. Ten a palabra. Pois... Nós tamén vamos a apoiar a moción nos termos que plantexou Compromiso. Hombre, agradecerlle desde logo ao señor Cuíña que nos botase un capote, porque ao mellor senta tan ben que o digo ao señor Cuíña como ter que dicilo nos mesmos, porque estamos vendo que no pleno de hoxe, hai unha referencia permanentemente aos socialistas, e o cual, os socialistas, por eso non nos arrugamos, senón todo ao contrario. Todas as referencias que vostedes nos poidan facer, benvidas sean. Xa sabedes que nós temos unha máxima: nunca mentir. Eso é a máxima que nós temos, dicirlle a verdade á xente sempre, coste o que coste. É verdade que temos un gran diferencial acostumbrando a mentir, incluso acostumbrando, se me permite, señor Cresto, a xente xoven a que minta xa de novos, pois o diferencial é grande. Eu valoro moito que efectivamente se normalice tamén a vida política, porque un goberno pode ser moi caro, inda que cobre pouco, non é o caso de aquí. Este é carísimo porque cando un goberno cobra moito e, además, hai un déficit, como está habendo, de xestión, de transparencia e, sobre todo, de información, por, lóxicamente, é o goberno máis caro da historia, se lle sumamos todo eso. E logo, despois,
o trata efectivamente ca oposición. É dicir, ustedes están cheos de liberados, están cheos afortunadamente non lle afectou a crise no seu salario, nin nas súas cousas que fan a diario, pero a oposición, a pobre oposición, facemos todo a peito, señor Crespo, do noso bolsillo. Aquí ben ve que non hai pois non sei, nin siquiera unha alusión a que podemos facer, porque efectivamente, como dicía o señor Cuíña, representamos a milleiros de familias e, polo tanto, necesitamos tamén, pois, ás veces, ese apoio que se vota, de logo, totalmente de menos. Que ustedes tuveron, señor Crespo, ustedes tuveron, porque nós somos distintos hasta cando gobernamos. Eu non gobernei, gobernaron pois estes colegas, pero se valora eso, a oposición que representa a tantas miles de familias, hai que tamén valorala e iso vese pois nos feitos a diario. E, polo tanto, señor Crespo, eu sí que llevo a facer unha pequena reprimenda, ou se me quere usted considerar un pequeno consello. Efectivamente, vostede está no tempo, igual que estou eu, de que a xente xoven pois, ten que valorar a política en termos de facer cousas importantes por a sociedade. A política non ten que ser un modo de vida, a política ten que ser claramente unha vocación. E como dicía o señor Cuíña, no caso do concelleiro que el comentou e que lle dedicou moita atención, pois estamos vendo que é totalmente unha profesión. A vocación, pois, xa se ve que vai máis ben no salario e na contestación, en este caso, que nos dá a oposición, que o demais. Así que, bueno, vamos a apoiar a proposta de logos de compromiso e esperando, desde logo, que dentro desa área tan importante que ten este Concello e ese déficit tan importante que ten o Grupo do Goberno de información e transparencia, por den información de todo o que se pide nesta moción. Gracias pola atención, xa vexo que atenderon moi ben, pero, bueno, non... Señor Santalla, vostede, canto menos o atende, mellor poste. Fágame caso. Pero, en todo caso, non é que o estea desatendendo. É que temos un problema técnico, estou virando de solucionalo. Pero estou non atendendo perfectamente. Estou atendendo perfectamente, enténdolle perfectamente o que di. Abelino Souto, ten a palabra. A ver, para un momento. Vamos a mantenerlo de momento. Ahora ten, pero non vai. Sí, vale. Ben, moi bons días a todos. En primeiro lugar, pois, vou a referirme a esta solicitude de compromiso por Galicia, que a verdade que despois dun ano de goberno solicita a comparecencia de 5 persoas en 3 líneas, e ainda por cima cunha errata que supoño que non será intencionada, quero pensar, pero voume referir primeiro ao Plan Marco. Referente á subvención do Plan Marco, este goberno fixo cos criterios dos técnicos de rescindir o contrato e volver a sacar unha nova licitación. Unha empresa que vostede non xoga que a ser adiviño, porque esa empresa fixo obras aquí para este Concello e unha empresa que ganou legitimamente, que por certo foi un desastre porque xa reventou a tubería 3 veces en menos dun ano e o que sabes o que fixo este goberno? Impoñerlle xa 2 sancións á empresa actual. Pero ademais tamén vou... Por favor, continúa, Avelino. Ademais, vou continuar dicíndolles que, ainda outro día, pois hoxe ven máis ao caso, que xa que queren saber que levamos facendo nun ano, pois miren, nun ano este goberno leva tramitado a maior subvención da historia do Concello de Lalín para cambiarlle as luminarias aos veciños de Lalín. Nun ano deste goberno temos funcionando o ADOS. Nun ano deste goberno, no mes que ven, teremos funcionando a hemodiálisis. Nun ano deste goberno, teremos funcionando, cando termine o mandato, o CIS. Teremos a nova ampliación do polígono 2000. Teremos a nova captación de auga.
conseguimos que teñamos a festa do cocido que sea de interese turístico internacional. E ademais, señor Cuíña, sabe o que fixo este goberno nun ano? Fixo os seus deberes. Este goberno chegou e fixo o presuposto de 2019 que vostede tiña sin facer. E como sempre virá con mantra que non podía facelo, e si podía a través dunha moción de confianza. Este goberno sacou a licitación de RPT ben dotada, a cales vostedes sacaron como a sacaron, que nin a fixeron, nin a vimos, nin a esperamos. Este goberno fixo unha nova cuberta do auditorio, o cal estaba chovendo e o cal se estaba derramando toda a tarima. Este goberno puxolle a disposición dos pais e dos alumnos un profesor de trompa e trompeta, que tiña vostede tamén sen facer. E sabe o que lle digo tamén, señor Cuíña? Este goberno, tendo un concelleiro xoven e inmaduro, sabe o que nunca fixo? Nunca inventou as firmas falsas dunha persoa para dañar a un concelleiro da oposición. Sabe tamén que non fixo este goberno con un concelleiro inmaduro e xuvenil. Nunca suplantou a identidade do vicepresidente da Xunta. Sabe tamén que nunca fixo este goberno. Nunca atacou a unha pedaña que non sea afín ás súas ideas políticas. E, por isto todo, lles digo que, como supoñen, vamos a votar en contra da comparecencia dos 5 concelleiros e, por suposto, do asesor, porque nunca se veu que se pedirá a comparecencia dun asesor, en tal caso pedirás a comparecencia do político, pero nunca do asesor. En ningún parlamento, nin en ningún pleno se pide a comparecencia dun asesor, senón do político. E, por isto todo, llevamos a votar en contra. E nós estamos respondendo aos veciñas e aos veciños de Lalín co noso traballo. Moitas grazas e nada máis. Moi ben. Segundo turno de intervencións. Como isto, neste punto, pois non teñen que reiniciar o sistema, o que vamos facer é facémolo, continuamos sin megafonía, vale? Continuamos como antiga usanza. A ver. A ver, esperamos un segundo, dice. En las pantallas estamos en la línea. Non vos valedes todo. Bájame al punto 8. Bájame al punto 8. Estamos en el 8, ¿verdad? Sí. Y, vale. Vamos a ver. Y reiníciame el sistema de escucha de micrófono. Se ha quedado colgado con la votación. Reiniciarlo de nuevo todo. Abelino pide a palabra. Está cerrado. Si está estando.
Eu non, Salud. Nicolás.
Estamos, Estamos falando nós, escoitando falar, nas intervencións, cando non estamos falando, se está comigo por aí, que polo grupo que está falando, que se espera. Continuamos. Señor Cuña, vamos no segundo turno, ten 3 minutos. Vamos a ver se vai isto. Ahora vai, sí. 3 minutos. Ten a palabra. Ben, eu, señor Crespo, consideraba que algúns temas entre vostede e máis eu quedaran aclarados. Vexo que utilizan a Abelino de tonto útil, nunca mellor dito, para algunhas cousas e algúns reproches. Sinto que tomen ese camiño, eu non tiña pensado, porque se empezamos con reproches do anterior mandato de uns e outros e tal, eu pensei que quedara aclarado isto e que reseteáramos algunhas cousas. Está ben que utilicen un tonto útil, non? A parte, non hai máis que velo falando para darse conta do nivel do imperfecto, por así decirlo. Pero eu con el non me vou medir, eu mídome con vostede porque seguramente con el non teño nin para empezar e entón prefiro medirme con vostede. Abelino, está ben, é o único que che pido que chegues, estás cobrando bastantes cartos, nunca falei deste tema, pero que chegues cedo ao Concello. Non sei a que te dedicas, pero estás ganando moitos cartos. Eu era o primeiro en chegar ao Concello ás 8 menos cuarto, e seguramente dos últimos en marchar. Está ben dedicarse tamén ás actividades privadas, pero estás cobrando de todos os veciños e veciñas de Lalín. Quero cho lembrar. Outro tema. Dende Compromiso non imos aceptar, por eso ímolo denunciar públicamente, non no xulgado, eso son máis cousas de vostedes que nosas, algúns tipos de contestacións. Por exemplo, cando nos preguntamos, porque en este momento hai unha longa baixa da xefa de contratación do Concello, non? E por este tipo de cousas lle pedimos que comparezcan, non? Cal é a configuración do Departamento de Contratación en este momento? Porque a baixa estaba con nós e siguen con vostedes e contéstanos a configuración e a que era no anterior goberno, no outro e no actual. E preguntámoslle cal é o seu responsable máximo para saber a quen dirixirnos e contéstanos con toda a chulería política posible. Faga preguntas que veñan ao caso, se quere contestacións que veñan ao caso e non nos fagan perder o tempo. Claro, estes son vostedes, non? Despois pregunto tamén cal é a razón do retraso injustificable da entrega de informes á oposición sen sequera dar datas para facelo e contéstanme, señor secretario. O mesmo que seguía o goberno anterior, pregunto yo ao secretario. A isto se dedican vostedes. E para rematar, que non tiña pensado facela, pero vou a facer tamén, é certo que a tenente de alcalde dedicouse, entre outras labores, a falar con traballadores municipais para montar unha lista independente das eleccións sindicais, cuestión que parece que se recoñeceu aquí de facto, e contéstame, parece mentira que vostede faga esa pregunta, vergonza lle debería dar. Vostedes quenes se creen que son? De verdad? Son o goberno de Lalín. Creen que están a altura con estas contestacións do que están facendo? Creen que non merecemos respeto aquí xente que representamos a máis votantes que vostedes? Ainda que a lei electoral é a que é para todos. A que xogan? E mándanme a un neonato a lembrar cuestións máis que solucionadas. Eso pensaba eu. Ahora que me poño eu? A lembrar aquí outro tipo de cuestións. Eu non vou baixar ese faco, señor Souto. Eu que lle digo ao señor Crespo que igual que reiniciaron este programa, que o reinicie a vostede, que o resete tamén, e que empece a traballar un pouquiño, que creo que lle ven bastante ben tamén, nada máis. Ok, Coir. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra.
non pise vostede, non pise. Agora? Ten a palabra. Aí. Vale. A nos que nos preocupa fundamentalmente desto que está acontecendo, pois é un goberno con maioría absoluta, como o de vostedes, con menos votos, cos partidos que estamos na oposición, e quero recalcar isto porque non é un dato baladí, senón que é un dato que dota de moita legitimidade a oposición. Por lo tanto, unha cuestión de respeto ao que representan os partidos da oposición. E eu sempre pensei, e tiven esa praxis política, e no anterior goberno, ademais, así o tiñamos acordado, que as comparecencias é o mínimo que se teñen que facilitar. E cando alguén lle piden a comparecencia, pois está na súa obriga máxima de facela. Moitas veces, por cuestións que non nos gusta, faltaría máis, pero noutros casos tampouco ten por que ir nesas coordenadas. Outra cousa é onde vostedes levaron o tema das comparecencias neste mandato, aínda máis manetando a capacidade xa moi reducida da oposición nun sistema tan presidencialista como o dunha corporación municipal, non? E vemos que vostedes pensan que a política, pois nada, é chegar, ter un salario espectacular público e non ter ningunha obriga, non? E moito menos, e xa non falo de obrigas de traballo, que claro, eu sempre digo o mesmo, non? Para os veciños de Lalín son moi mal goberno, para os que estamos na oposición son moi bo goberno, porque efectivamente a súa ausencia de traballo posiciónanos nun horizonte evidentemente moito máis positivo daqui en 3 anos. Pero entendo que democráticamente tiña que ser algo con total normalidade. Insisto que vostedes entenderan que teñen a obriga de dar explicacións ao que vostedes fan. O conxunto de vostedes, dos 11 que conforman o Grupo Municipal do Partido Popular e, efectivamente, máis especialmente os que tedes unhos supersalarios como vos puxechedes das arcas públicas, non? Por tanto, ese é o principal problema para nós que, unha vez máis, pois aquí se produce, non? Que vostedes, o tema de comparecer e de dar explicacións da súa nefasta, boa, non sei. Cada un, evidentemente, nese debate dirá como interpreta a súa xestión. Pero que mínimo que en democracia se poda comparecer. E é máis, aí sí que temos unha grande diferencia do anterior goberno con vostedes. Terminou. Moitas grazas. Señor Santalla, ten a palabra. Sí, moi brevemente, ciñéndome concretamente a causa. Eu creo que se fai unha petición de comparecencia en toda regla, normal. Eu recordome que unha sola vez que viño aquí a un pleno estaba comparecendo o señor Medela e o señor Crespo estaba sometendo a un interrogatorio sumarísimo porque non fora a apagar o lume, me parece que era na Xesta, creo que era na Xesta concretamente, os primeiros incendios que foron, porque non fora a apagar o lume, porque non tiña unha dotación de camións de personal para apagar os lumes, etc. Eu, vendo desde fora ali, pois a verdade que non daba moito creto ao que estaba ocurrindo aquí no Concello. Pero quero resaltar esa valentía do señor Medela, que lle respondeu pois ao señor Crespo, coa valentía que o caracteriza, e, sobre todo, co ben facer das cousas que, desde logo, señor Avelino, moito vas ter que cambiar para chegarlle siquiera á cintura ao señor Medela. Mira, non me vou a meter nese tema, pero a luminaria, bueno, pois sí, home, sí, xa veremos, está pedida, de acordo, está pedida a subvención, de acordo, está cando a poñan, iso xa o veremos. Agora, mira, o que xa o dixen antes e xa vou volver a repetir, e sobre todo eu concordo co señor Cuiña, que nestas cousas temos que dicirllas ao señor Crespo. É dicir, cando se xoga ca saúde da xente, como por exemplo, fixemos o CIS, palabras textuales, como están gravadas, fixemos o CIS,
Bueno, hombre, mire, o CIS ten a parcela que firmou o anterior goberno e que sepamos non hai nada máis. E mire, oxalá me equivoque, pero ustedes non van facer o CIS. Porque ustedes non van facer o CIS e posiblemente, bueno, outra cosa. E sabe por qué? Porque ustedes non son capaces de devolverlle unha ambulancia á veciñanza de Lalín. E como non son capaces de devolverlle unha ambulancia á veciñanza de Lalín, se usted quere, creémonos que van a facer un CIS. Presupostos 2019. Vergonza lle tería que dar a finales do 2019 facer un presuposto no último mes. Mire, onde está o presuposto do 2020, señor Crespo? Estamos en julio. Tempo tuveron, que este ano descansaron, E por citarlle tamén, pois, algunhas cuestións. E mire, non quero, xa lle digo, insistir no tema, que se me está acabando o tempo, pero mire vostede na área que lle corresponde, a ver se van acabando algunhas parcelarias, porque hai algunha que leva 30 anos. Antes de vostede nacer, e xa eu era mozo, e xa estaba a parcelaria en marcha. E polo que vemos en Lalín, empezanse algunhas, pero non se terminan ninguna. Señor alcalde. Ben, eu creo que vostedes, a ver, eu que pediría un pouco de seriedade. O pleno non é a casa de Toca Merroque. Isto non o podemos convertir na casa da Collona. Aquí cada un levántase 20 veces, vaya, oiga, isto non... Aquí unha persona está no hemiciclo e se quere levantar non hai ningún problema, e levantas unha vez, dúas ou tres, pero non me levanto, marcho, porque senón non hai forma de poder dirixir un pleno. Por lo tanto, señores, a ver, cumplan un mínimo co protocolo cando unha persoa se quere sentar, en teoría, e según a lei que está en vigor, eu teño que dar permiso. E para volver a entrar, exactamente igual. Eu non quero ir a ese nivel. Pero, por favor, o que non pode ser é que unha persoa se levante 20 veces. E digo tanto por os do goberno como por parte da oposición. Porque aquí si estamos aquí si estamos, perdóname, o sistema non é tan malo. Bueno, caótico, pois, eu non o calificaría de caótico. Cantos concellos teñen este sistema? Home, por favor, se somos vanguardia, o que pasa é que como puxemos nós xa é o caótico, vale, moi ben, como que? Bueno, vamos ao asunto, vamos ao fin, á cuestión. Vamos á cuestión, non está funcionando tan mal que eu sepa. Non está funcionando tan mal. Mire unha cousa. Vostedes, o que non é de recibo é que vostedes pensan que nós somos tontos. E claro, pensan que lle temos que pasar por todas. Mire, señor Cuña, eu falei con algunhas cousas de vostedes, sí, é certo. Eu cando intervengo un concelleiro, eu non lle preparo a intervención. Aínda que vostede pense que sí, eu non lle preparo. Prométolle que non lle preparo a intervención nin de broma. Punto primeiro. Punto segundo. Non mo irá. Eu cando teño un compromiso con vostede, teño un compromiso con vostede. Despois cada un temos un equipo. E temos un equipo como temos. E cada un responde dos seus, de acordo. Pero eu podo asegurar que nós non vamos permitir que traballando como negros ter que ir constantemente de xente que se algo non pode presumir é de que é máis traballadora que nós, que somos unha pandilla de vagos. Porque vostedes están... Despois dicen que vostedes son correctos... Perdón. Despois dicen que vostedes son correctos no plantexamento do goberno. Non. Porque, mire, nós o que non somos é vagos. Seremos máis ou menos competentes. Pero vagos nunca. Non teño un solo vago. Ni uno dos 11 que somos. Ni un solo vago. Outra cosa é que non traballen a gusto de vostedes. Eu poderíalles definir a oposición como vagos. Non sería xusto. Aínda que poda considerar eu personalmente que hai algúns que son moi vagos. Pero non sería xusto. Por que? Porque eu estou no meu pelexo e terei que ocuparme do meu equipo. Por lo tanto, nós non somos un equipo de vagos. E vostedes, cada vez que queren pedir a comparecencia de algo nós, é para como quen que tuvemos unha eiva. Pois non, señor Cuña, mire, se ustedes houberan expedientado debidamente a Nexia cando fixo ou mal fixo a Rúa Venceslao Calvogarra, non a teríamos despois, porque podíanlle prohibir, porque agora Nexia non se pode volver a presentar na lei. Pero vostedes, cando lle fixo a falcatruada que fixo da calle Venceslao Calvogarra, puderon expedientar e prohibirlle que se presenten en concursos de la LIN. Que non é unha empresa que nos faga eso... Sí, bueno,
Pero quen as está impoñendo somos nós. Bueno, quen as está impoñendo somos nós. Eu só lle digo que, mire, nós bastante fixemos, mire, nós adxudicámoslo porque non nos quedou máis remedio. Era unha subasta, era quen correspondía, adxudicamos ya nese a pista esa. Ben, pois esa pista, sabe o que fixemos? Preservar a subvención. Porque se non nos movéramos e traballáramos, houbéramos perdido a subvención. E non a perdemos, vale? Por lo tanto, xa bastante facemos. E vamos a adjudicar agora o que queda e vai estar a obra feita en perfecto estado de revista e vai estar a obra ben feita e o Concello vai a comprar a subvención. Por lo tanto, nós, calquer cousa menos vagos. Calquer cousa menos vagos. Por lo tanto, o que non poden é meternos un dedo constantemente no ollo dicíndonos que son un ejército de vagos. Aquí traballan todos un montón. Todos un montón. Os que teñen dedicación e os que non teñen dedicación. E eu defendos. Eu defendos. Si, aquí traballamos cada un con as súas capacidades, como eu as que as miñas. Si, o tempo é para todos, si, ten vostede razón. Ten vostede razón. Ben. Vamos, que ten vostede razón, estou yo dicindo. Vamos a votar. Votos, pero un momentiño. Votos a favor, bueno, vamos, votade a favor da abstención ou contra, votade telemáticamente. Nos votamos en contra. E agora votamos manualmente porque votos en contra. Non, en contra, perdón. En contra. O Goberno, abstencións, a favor, grupo de oposición, menos o señor Vilariño que non votou. Pero a votación, cando a fixemos, non está contemplado. Non estaba. Pois valida ti a que queiras. Imos co punto seguinte, moción de compromiso solicitando a elaboración do orzamento municipal para o ano 2020. Ten a palabra, quen a solicita? Señor Cuíña, ten a palabra. Ben, este é unha moción, evidentemente, para poñelos a vostedes ante... Primeiro, por unha necesidade, que é ter un orzamento do ano 2020, e segundo, para poñelos vostedes diante das súas evidentes contradiccións, non? A nos criticóusenos durante bastante tempo utilizando políticamente con repercusión mediática, que un eso non me meto, cada un fai na súa casa o que considera, que tivemos que prorrogamos o orzamento un par de anos. Tiñamos claro que facíamos un orzamento para ter que ser prorrogado ou estar en minoría porque o actual equipo de goberno, o Partido Popular, estaba apoiando en un tránsfuga para intentar que non pudésemos sacar adiante proxectos importantes que nos, cando menos, considerábamos para Lalín. Pero chega o caso que no ano 2020 atopámonos con que xa comezando mañán o mes de agosto o Concello de Lalín non ten orzamento. Eu creo, se non me equivoco, seguramente o mellor me pode o señor Crespo rebatir este dato, porque creo que así é a primeira vez que un goberno en maioría absoluta en este Concello non fai un orzamento en tempo e forma, non? O cal é bastante sorprendente. Todos sabemos, bueno, o señor Avelino ao mellor aún non o ten moi claro, pero eu creo que a señora tenente alcalde e o señor alcalde con toda a seguridade sí que o sabe, que o orzamento, o 80% do esquelete fano precisamente os servicios financieros desta casa, os servicios de intervención, mellor dito, desta casa, e o resto facémolo os políticos, non? E hai unha cousa que me molestou profundamente, porque di moi pouco de vostedes e da súa calidade democrática. Cando de Compromiso criticamos que no mes de xuño aínda non había un orzamento feito, o orzamento de 2020, vostedes saíron á palestra dicindo, non sei en boca de quen era en representación do goberno, dicindo que era vergonzoso que nos pidésemos un orzamento para 2020 coa situación de pandemia no COVID, cando non se sabía de que recursos se podía dispoñer. E aí sí que foi cando eu me enervei, valga a expresión, porque vostedes saben perfectamente que tiñan que ter este orzamento dende o mes de xaneiro, dende principios do mes de xaneiro, cando ainda non se falaba da pandemia.
E recurren vostedes a unha pandemia que está costando a vida, din que cerca de 50.000 españois e algúns galegos, para decir que non poden ter un orzamento porque non saben o recurso, cando o orzamento tiña que estar aprobado o 1 de xaneiro de 2020. E claro, hai cousas curiosas nas que eu non quero profundizar, porque eso só faría o anterior tránsfugo e vostedes no pasado mandato, porque eu teño dúbidas de que algunha iniciativa que tivemos en este Concello se poida facer cos orzamentos prorrogados. Estamos vendo como alcalde de Rodeiro onte en prensa unhas manifestacións del dicindo que non se podían dar axudas a emprendedores ou a empresarios de Rodeiro porque non estaba o orzamento aprobado. Isto creo que é o seu xefe comarcal político, non? E é curioso esta cuestión. E vostedes o único que querían no pasado mandato eran titulares de Cuíña perde a moción de confianza, Cuíña non fai un orzamento, porque chamámolos para sentarnos a negociar eses orzamentos moitas veces e puxeron as excusas máis kafkianas, non quixeron sentarse. Isto era o interés que tiñan en que avanzase o podo de Lalín, non? E eu o que lles digo, porque isto sí que é unha cuestión de vagancia política, señor Crespo, a vostede o podo ter por moitas cousas. A verdade é que en este momento da miña vida o teño máis por boas que por malas. Teño que recoñecelo, do cal me alegro de achegar posturas, pero nunca o tiven por vago, non o teño por vago no presente. O seu equipo hai algún que sí, e se non está o orzamento feito a día de hoxe é por vagancia política, por nugallás políticos. Vostede non, pero hai algún do seu equipo que son auténticos nugallás políticos. Porque é tan sencillo como comunicarlle ao Departamento de Intervención póñanse vostede a facer o esquelete de 2020, que xa meteremos nós nos cartos que podemos mover nas partidas que consideremos. E non o fixeron. E non lles consinto baixo ningún concepto que falen da pandemia para decir que non teñen orzamento 2020. Eso é unha vergonza, é intolerable, e deben estar por riba dese tipo de miserias políticas que demostraron en esta cuestión. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Vilariño. Ben, eu estaba pensando agora, se nós chegamos non ter orzamento con maioría absoluta a 31 de xullo, que é hoxe, o que vostedes terían dito de nós. Nós, obviamente, por unha cuestión coñecida por todo o pueblo de transfugismo, tivemos que gobernar, cousa que condicionou evidentemente o anterior mandato, vamos, indiscutiblemente para moitísimas cousas. Tivemos que gobernar con os orzamentos prorrogados, inda que efectivamente podía haber outras posibilidades que xa se iban ás claves máis políticas para leválo adiante. Pero iso era co que xogamos e co que vostedes, desde logo, nos criticaban, pero tampouco querían que facilitar que eso se dera. Cousa que en termos políticos é entendible e en termos de interés dos veciños é reprobable o 100%. Eu e máis, para min a pandemia non é excusa, non? Porque, a ver, o orzamento hai que aprobalo para que se publique e entre en vigor a 1 de xaneiro. E, polo tanto, hai que aprobalo en outubro, novembro do pasado ano. Vostedes non o fixeron, e siguen sin orzamento. Eu sí que non comparto o argumento de vagancia. Digo, sí que creo que teñen un grupo terriblemente vago, pero creo que neste caso prima a incapacidade por un lado e por outro lado a decisión política, non sei por que extraña razón de non sacalo. Porque, insisto, a pandemia non só non casa no tempo para que isto sexa
unha excusa, senón que a pandemia, nos meses propios de confinamento, o que foi unha oportunidade única para avanzar e telo precisamente a vía para poder leválo adiante. Vostedes saberán por que non o queren sacar, pero eu sinceramente lle digo, tampouco fai falta orzamento para moitas cousas. O que sí que fai falta é ter coherencia. E se metemos en Google Partido Popular de Lalín, orzamento, no noso mandato seguramente caerían aí un montón de entradas que lle sacarían as súas cores ao extremo máximo, non? Por lo tanto, esta é a realidade, pero unha realidade que cada día amosa máis as claras e incapacidade que vostedes teñen para xestionar os intereses dos veciños de Lalín, sobre todo esa bandeira, non? Que vostedes enarbolaban de que eran uns grandes xestores. Eu creo que hoxe en día ninguén en Lalín pensa iso de vostedes, todo o contrario. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Santalla. Espera un momentiño. A ver. Ahora sí. Moitas gracias. Pois, referíndonos ás últimas palabras do señor alcalde e compartindo tamén algunhas das opinións que aquí se verteron por os anteriores comparecentes, nós tamén creemos que, efectivamente, hai un equipo que non é capaz de sacar adiante uns presupuestos e penso que en gran parte, señor alcalde, en unha parte posiblemente por vagancia. Ese é o que pensamos desde fora, porque senón os presupuestos deberían, a estas alturas do ano, pois deberían estar pois en marcha. Non aprobados, e non deberían ser cos que estuvera traballando o Goberno e, por suposto, a oposición. E eu sí tamén teño que reconocer que vostede non o considera un vago. Vostede considero un mentireiro, xa lle dixo moitas veces. En términos políticos, me refero. É dicir, a mentira é unha maneira de facer política que nós non compartimos en absoluto, porque pensamos que a xente hai que dicirlle as cousas á cara e hai que dicirlle, basicamente, as verdades. Nós non entendemos como se pode estar en xullo do 2020 sin sacar uns orzamentos do 2020. Pero agora que xa estamos así e se están funcionando, bueno, pois con orzamentos prácticamente prorrogados, porque, con todo o respeto, os orzamentos do 2019, bueno, pois foi un lixeiro axuste, pero nós non nos poderemos considerar presupostos. Penso, e tendo vostede, señor alcalde, o apoio que está tendo desta oposición, que en términos que importan e son beneficiosos para a veciñanza de Lalín, sempre estuvemos dando a cara e sempre estuvemos a carón, al menos os socialistas. Nós teremos a nosa maneira distinta, seguro, de ver moitas cousas distintas a vostedes, pero moitas, e como está reflexado en tantas actas, apoiamos en algunhas e bastantes cousas as propostas do Goberno. Por lo tanto, nós propoñémoslle, desde o Grupo dos Socialistas, de que traballemos xa nos presupostos para 2021, porque o 2020, lóxicamente, van a ser presupostos prácticamente prorrogados. O gasto está aí, unha gran parte do gasto, pero sí facer uns presupostos para 2021 no que teñan en conta as necesidades económicas e sociales e de educación e de conciliación da nosa veciñanza. Esa é un pouco a proposta, me parece moi oportuna e por iso apoiaremos a moción de compromiso. Moitas gracias. Nós neste primeiro turno de palabra non vamos a intervir para non nos repetir no segundo, para dicir a mesma cousa no segundo. Por lo tanto, resérvame para o segundo turno e último de palabra. Turno para a segunda intervención, Rafael Luis.
pon aquí. É que puxeron aquí. Non me vai aquí, Espera un momentinho. Teño unha palabra máis deste. Tens que sacar unha palabra. No. Tiene la palabra, entonces hay que quitársela. Ahora, vaya, le he dado yo. Justo le he quitado yo y él ha quitado. Mira, isto tedes que melloralo ou a quita eles ou a quito eu. Prefiro quitarle eu sempre, porque si no, el problema que tenemos es que yo le quito y cuando le quito, ellos van a quitarla y la activan. Unha cousa sola chega, nunha historia, nunha organización, ten que haber un solo que controle a intervención, senón é un lío. Señor, é que poñen aquí Rafael Luis, por eso. Pon Rafael Luis por eso. Ten a palabra, Cuña. Como sabes o nome dos meus dous avós, estou encantado dele, ademais. Digo para que despois non digan que isto non é un caos, esta sesión plenaria. Entendo que é a primeira e respecto ao traballo faltaría máis da empresa que está facendo. Miren, o orzamento do ano 2016 entrou con 3 días de retraso por unha cuestión técnica. Perdón, voulle dar os 3 minutos outra vez porque... Chégame, non se preocupe. Chégame que eu son da escola máis concreta. Non divago. Perdona, Paco, non vai por ti. Digo que entrou 3 días tarde o orzamento do 2016 e lembro, bueno, porque os teño aquí, non é que os lembro, que podo ler os titulares de vostedes dicindo que era absolutamente inasumible, aínda estábamos en maioría absoluta, aínda o seu compañeiro de boda non cambiara o rumbo, non cruzara o Rubicón, que é un río que está ali en Roma, como saben, e que a partir dese momento non había marcha atrás para as tropas romanas, supoño que coñecerá a historia. Ao secretario a min gustanos moito a historia, entón por iso de vez en cando digo estas cousas. E mire, o que dixeron de nós no ano 2016 porque entrou o orzamento 3 días tarde. 3 días tarde. Bueno, entón, a min gustaríame saber a que se dedican vostedes en este concello. Sei que falan moito, a coletilla, a muletilla que ten o señor Crespo de non se preocupe vostede que... Mire, sí que nos temos que preocupar que somos a oposición e para eso nos colleron, para fiscalizar a labor de goberno. Claro que nos preocupamos. O problema sería que tivésemos desinterese. E estamos vendo que en cuestións básicas, eu insisto que é a primeira vez que eu lembre que un goberno en maioría absoluta non ten un orzamento. E iso só se pode deber a unha cuestión, vagancia. A que non teñan claras as prioridades, a que teñan máis interese en poñer 3 películas que me parece ben como actividade de pagar 10.000 euros por elas que en cuestións absolutamente prioritarias. Lalín por vir ao marxe, que é unha cuestión de consenso entre todas e todos. Póñanse as pilas. Tiveron a oportunidade de voltar ao goberno por 80 e poucos votos, pero faltaría máis legítimamente o goberno de Lalín. Póñanse as pilas, traballen. Concelleiro Avelino, chegue a hora que ten que chegar tendo un soldo bastante alto para a súa idade, que non coñece ninguén máis en Lalín que teña un soldo coa súa idade co que está cobrando. Chegue a hora. Eu era o primeiro en chegar, insisto, sempre. E Paco Vilariño tamén, cando tiña aquí días para poder estar. E gobernen, que gobernan para os lalinenses, non gobernan para os seus egos. En unha situación crítica, complicadísima. O mínimo é ter un orzamento. E iso é unha cuestión de xestión. Pura e simplemente de xestión. Moitas gracias. Segundo turno para o señor Vilariño, Quéreo. Sí. Ben, eu non vou ser demagóxico. Perdoa, Rafa, non vai por ti. En todo caso, claro, estaba ahora facendo o que se me ocurriu antes de ir a Google e mirar o que vostedes decían cando nos gobernábamos en minoría. Vale. E realmente eu fagolle, bueno, esa locución para que tamén o vexan, non? E eu non vou ser tan irresponsable de dicir as cousas que vostedes dicían, nin tampouco de votar en contra como vostedes votaban dos orzamentos do anterior goberno,
Pero, home, eu entendan vostedes, ainda que este sexa un debate que xa está, claro, outra vez trampeado. Por que? Porque se vostede non entra no debate na súa primeira intervención, estános negando a posibilidade da oposición de rebatir os seus argumentos. É máis que evidente, non? Cousa que está outra vez, pois, facendo e que, desde logo, non me parece de recibo que o faga así, tamén yo digo, non? Por lo tanto, mire, se non hai orzamento, hai dúas posibilidades, que son uns incapaces ou uns vagos, ou que hai unha decisión política de non facelo. Non hai outra alternativa. E todo aquilo que dicían de nós, cando nós tiñamos unha imposibilidade numérica de minoría para sacar adiante, é máis que evidente que se lles volve en contra. E díganlle vostedes aos veciños de Lalín que con unha maioría absoluta, con un staff de asesores como teñen, super ben pagados, con unha cantidade de dedicacións importantes, excesivamente ben pagadas no seu goberno, non son capaces de sacar os orzamentos. E nos estamos situando xa no mes que mañá entra, que é o mes 8, e nin desde logo trazas teñen de sacalos adiante. E iso reflite o goberno que os veciños e veciños de Lalín teñen, e un goberno que é incapaz de sacar as cousas importantes, non? Porque resulta que os orzamentos pasaron de ser para vostedes, nas súas palabras, a ferramenta chave para poder facer cousas agora, nin tan siquera sacalos, nin fixalos no horizonte, nin que reflitan o máis mínimo interés pola súa parte, non? E é moi difícil ter un goberno que actúe neste sentido. Moitas gracias. Por favor, cando termine, dígame que termine, senón non me entero. Non, estou atento. O que pasa é que si... No, señor Santalla, ten a palabra. Nós gastamos 30 segundos, señor Crespo. Fágame unha seña ou algo, non sei. Gastamos 30 segundos. Como non había terminado o tempo... Non se preocupe, 30 segundos non máis. Non se preocupe, non se preocupe que xa lle puxen. 30 segundos non máis. Ainda que seamos reiterativos, vostede sabe, igual que nós, e posiblemente sepa mellor incluso que a min, que sin presupuestos é difícil xestionar calquera cousa, calquera empresa, pero moito máis un concello. Por lo tanto, permítame un pequeno consello, señor Crespo, que eu xa sei que vostede xa o sabe en política casi todo na vida, así o pensa vostede. Poña a súa xente a traballar e faga uns presupuestos para a veciñanza de Lalín, porque senón, usted que di que non é un vago, van pasar, efectivamente, ao mellor porque non son, pero a xente, e desde logo nós pensámoslo, que son bastante vagos, porque a mitad de ano non facer uns presupuestos que lle van falta a xente, pois parece inconcebible con un goberno con maioría absoluta. Moitas gracias. A mí vanme sobrar os 3 minutos que me tocan. En vez de 8, vanme chegar os 3 minutos para contestarlles a todos. Señor Santalla, é que vostede é unha expresión grosera, pero é que mo ponmo dunha maneira que eu non sei como se pode dicir sin que sea ofensivo. Mire, eu considero que vostede é incomprensible. Ou a mellor é un incomprendido, non o sei. Pero é que ás veces realmente cóstame entendelo. Porque vostede, eu creo que quere dicir unha cousa e a contraria, creo. Pero por eso lle digo que a mí ás veces resulta incomprensible. Vostede reprochoume a mí no anterior punto en este que nós aprobamos o presuposto do ano 19 a finales. Oiga, pero vostede ten algo de idea de como funciona esta casa? O presuposto do 19 tiño que haber aprobado vostedes no ano anterior. O presuposto do 19 tiña que entrar en vigor o día 1 de xaneiro do 19. O día 1 de xaneiro do 19 estaban gobernando vostedes. E aprobámoslo nos a final de ano. Home, claro que aprobamos nos a final de ano, non nos quedou máis remedio. Por lo tanto, señor Santalla, mire polo menos, colla unha guía, pide ao secretario unha guía rápida de concejal ou que sexa, para ver que quen ten que aprobar o orzamento é o exercicio anterior, hai que aprobalo máis ou menos en outubro e novembro, para que entre en vigor o día 1 de xaneiro, cousa que vostedes non fixeron nin no ano 19, nin no ano 18. Por lo tanto, aquí, unha vez máis, sale o dito de dixo yo poto ao caldeiro, sácate de aí que me luxes. Pero, por favor,
Pero, por favor, vostedes foron uns auténticos incompetentes en 4 anos, por eso perderon as eleccións. Porque, mire, un goberno que está é moi difícil de votar. A oposición nunca gana as eleccións. Perdón, as eleccións... Déixeme que teño 3 minutos, eu 3 minutos sin que me interrompa. A oposición nunca gana unhas eleccións. Perdias o goberno, como as perdín eu no ano 15. Non as ganan vostedes. Nós non ganamos as eleccións. Perderon as vostedes por incompetentes. Así de sencillo. Políticamente falando. Non me meta no tema persoal, que eu teño boa relación co señor Cuña, con usted e con Paco Vilariño. Punto. Eu falo políticamente. Políticamente non o fixeron ben. E os veciños pasaron a barbadora. E sempre están queixándose que a nosa maioría absoluta que é exigua, pero é maioría absoluta. Cantas hai en Galicia? Nos concellos de máis de 20 habitantes, digo eu, 5, perdón. Dos concellos de máis de 20 habitantes hai só 5 maioría absoluta. 5 en Galicia. Por lo tanto, algún mérito teremos, Algún mérito teremos. Porque era moi difícil remontar como remontamos nós. E nos remontamos gracias a vostedes. Se non hubiéramos remontado, inde coña. E eu pasaría a mellor vida políticamente falando. Señor Cuña, que vostede me exixa facer o presuposto do ano 20 é de traca. É de traca. Eu non lle vou responder porque sería gordo nos meus modos e non quero baixo ningún concepto, polo tanto, mire, eu só lle digo unha cousa, maioría absoluta sí, pero nós imos facer 4 presupostos en 4 anos. 4 presupostos en 4 anos. Nós imos facer o presuposto do ano 19, que o fixemos nós, non vostedes, que lles tocaba a vostedes, imos facer o presuposto do ano 21, imos facer o presuposto do ano 22 e do ano 23. Por tanto, en 4 anos imos facer 4 presupostos. A ver, señor Santalla, xa lle dixen que é un incomprendido ou incomprensible. Escolla a parte que queira. E a mí tamén sí que me entendes, porque, mire, o que pasou aquí co persoal durante estes 4 anos orixina que isto este atascado como está. Desde logo se fixeron os deberes, se fixeron unha RPT non fallida, Rafa, se en vez de contratar a un abogado de 3 al cuarto, con todos os respetos para o abogado, a ver, de 3 al cuarto me refiero desde o punto de vista non de abogado, sino de facer RPTs. Cantas RPTs fixo? A mí pareceme estupendo, pero para mí sigue sendo que non ten idea en temas de personal. Entón, ao final, se vostedes fixeron o que tiñan que facer un RPT, que tuveron 4 anos para facela, e puñeran en marcha non pasaba o atascamento que hai aquí, nin en contratación, nin en tal. E a vostedes agora, que saben o dano que se fixo, como está o persoal, queren meternos o dedo no ollo. Mire, señor Cuña, non lle é certo o que di vostede de que é tan sencillo como dicirlle ao interventor faimo o presuposto. Non. E vostede debería sabelo. Non é tan sencillo. Dixo na súa intervención. Dixo, iso é tan sinxelo como darlle as órdenes aos técnicos. Perdón, dixo comunicar o departamento de intervención que comeza a elaboración do orzamento. Bueno. Que é así. Bueno. Que é exactamente a ver, así. Non se preocupe. Nós, en 4 anos, imos facer 4 presupostos. Vostedes en 4 anos fixeron 2. Punto. E nós, ao mellor non damos feito. Pero eu aseguro que sí, Eu aseguro que sí. Eu seguro que sí. Eu son sucesor e antecesor. As dúas cousas nunha. Vamos a votalo. Non. Señor Santalla, eu creo que yo expliquei claramente. Nós imos facer 4 presupostos. En 4 anos, 4 presupostos. Vostedes en 4 anos fixeron 2. Non me podedes meter mocións donde vos sodes os que máis tedes que rascar. Como me podes pedir a min, Rafael Cuña, que fagamos o presuposto deste ano cando vos en 4 anos fixestes 2? Porque para poder nas vosas contradiccións de que Perdona, nós vamos cumplir taxativamente e exhaustivamente con todo. Ni non vai haber, perdóneme, ni non vai haber o 31 de decembro do 2020. Non teña medo, pero o día 1 de xaneiro vai entrar en vigor o orzamento do 21. O día 1 de xaneiro vai entrar en vigor. E sabe unha cousa? Se nós... Pero como pode dicir esa barbaridade vostede? Totalmente. Porque moitas veces traballamos con... Mire, vostede ten que mirar un pouco histórico. Mire, empezamos a ter o presuposto aprobado o día 1 de xaneiro nos últimos 10 anos meus. Antes nunca o aprobábamos en tempo. Rectifico e digo, nos últimos 10 anos é
Mire, a ver, mire, hai concellos similares a nós que a día de hoxe non teñen tampouco presuposto, pero non se preocupe, nós estamos traballando no orzamento do ano 21 e vai entrar en vigor se non hai causa de forza maior o día 1 de xaneiro do ano 20. Eu dixenlle a vostedes que cando cheguemos ao Ecuador desta legislatura vamos ter o Concello en perfecto estado de revista que os collemos como un desastre. Sí, home, sí. Sí, home, sí. Por favor, señor, vamos a votar, Román. Román, que xa che dixen que eres incomprensible, non me... É dicir, se nós temos que aprobar o presuposto do 19, é que vamos a ver, a ver se temos un pouco de malicia política. É dicir, é que eu non dou crédito. Mire, perdemos tanto tempo debatindo paxaradas, debemos tanto tempo. Vamos a votar. Está grabando o sistema? Sí, supoño que sí. Vamos a votar. Votos... Vamos a votar primeiro telemáticamente, votos a favor e votos en contra. Nos votamos en contra. Entón, o que estén votados os 19, facémolo manualmente. Perfecto. Ahora vamos a votar manualmente. Votos a favor da moción? Home, claro. Votamos en contra da súa moción, non de facer o orzamento de 2020. Acabo de decir que non ides ter, Si, non, votamos... en contra, o sea, votos a favor. E votou PSOE, Compromiso e BNG. Abstencións. Non hai ninguna. Votos en contra. O Goberno queda rexeitado. Vamos co punto 10. Punto 10. Bueno, vamos co punto 10, que aquí eu funcioname. No, debeu caer o sistema. Vamos co punto 10. O punto 10 é moción do PSDG solicitando a comparecencia da Consellería de Cultura ou do alcalde para informar do Museo da Marioneta. Outra moción moi apropiada. É alucinante. Hombre, a ver, Cristóbal, o Museo da Marioneta cascou con Bosco. Pero bueno, a la voz. Espera, ten a palabra Cristóbal Fernández para defendelo. A ver, esta nota. Xa vai. As mocións importantes son as dos Ocupa, as de Alcoa, todas as teñen moitísimo que ver con a LIN. En cambio, non se traen outras que sí teñen moito que ver con a LIN. Vou a ser breve porque evidentemente xa se ve na disposición que estades o exercicio de claridade e transparencia e en definitiva de democracia ao que nos acostumbrades aceptando todas as comparecencias. Entón non vale a pena gastar moita saliva, unha porque non se vos vai a convencer, porque xa tedes a decisión tomada, sea que sexa, e ademais que ainda que fose favorable, basicamente o debate logo despois no día da comparecencia que xe no próximo pleno. Antes de nada, corrixir unha errata antes de que o académico Avelino me vai a chamar a atención. Cando fala aí na moción da decisión de viravolta que se publica, que se fai pública na pasada campaña electoral, é do 2019, evidentemente, non no 2015 como poña aí. Arriba no tema do Museo da Marioneta é algo que vende moi longe, sobre moitas vicisitudes, moitas idas e vidas. E logo no 2014, vostede, con a presencia de todas as autoridades do mundo mundial do Partido Popular, daba a coñecer e inaugurábase de feito as instalacións do Museo da Marioneta de Galicia no ano 2014 no Pazo de Liñares. En teoría era un contrato, tiña unha vixencia, un convenio que tiña unha vixencia de 14 anos. Logo, inexplicablemente, e curiosamente en campaña electoral, non creo en coincidencias, non sei se foi deliberadamente ou non, pero evidentemente casi todo o mundo pensa o contrario,
pois Viravolta decide romper unilateralmente ese convenio, que, repito, fora asinado por ustedes, e non debía estar moi ben asinado, porque tampouco se vían moi conformes con ese dito convenio. E a partir de aí, pois claro, como era a campaña electoral, lógicamente había que aproveitalo. A Conselleira de Cultura, Begoña Blanco, no mito central do Partido Popular desa campaña, falaba de que Lalín agonizaba co anterior goberno. E unha mostra desa agonía era, pois, por exemplo, a perda do Museo Galego da Marioneta. E logo o propio alcalde xa dicía textualmente que no caso de conseguir apoios suficientes, o 26M, para gobernar, comprometíase a non esperar ni siquiera a toma de posesión para atopar unha solución, solicitando unha reunión con Viravolta e pedindo apoio desde a Conselleira de Cultura de Román Rodríguez. Transcurrido máis de un ano e 2 meses, e 1 ano e 3, se chega a producirse a comparecencia no próximo pleno, pois non soupemos nada do tema hasta que a entrada desta moción pois si fixo que a Conselleira de Cultura tuvera que sair. E, polo tanto, o que se pretende aquí agora é que, dado que iban a solucionar eso vostedes en 5 minutos, como sempre, exemplo de xestores que vos poñedes como os millores xestores do mundo mundial, pois será a hora de dar razóns, se falastes ou non falastes con Viravolta, se falastes co Consello de Cultura, como está todo o tema, se realmente a Xunta se vai a comprometer con este museo ou non, se Viravolta, que parece que ou non falastes con eles ou romperon as negociacións ou non queren saber nada do tema, pero todas esas cuestións é ben que nos manteñades informados non só a estes concelleiros, senón ao pobo de Lalín de como vai a quedar todo eso no futuro. É polo que se solicita a comparecencia. E esperemos que algún día abandonedes esa cerrazón ás comparecencias, que abandonedes as actitudes que tedes nas contestacións ás preguntas. Algúna falouse xa hoxe aquí dela, pero que hai outras preguntas que se contestan pregunta aos veciños, ou conteste vostede mesmo. E xa o académico Avelino xa riza o rizo contestándome a unha pregunta formulándome a min 4 preguntas, nada menos. O sea que eu solicito a comparecencia miña no próximo pleno para contestar as preguntas que me formula Avelino. Nada máis. Moitas gracias, señor Fernández Vázquez, moi simpático. Señor Bloque Nacionalista Galego, Francisco Xavier Vilariño. Ten a palabra. Non quere intervir. Alguén pide a palabra de compromiso? Tampouco quere intervir. Entón, interveño eu. Señor Fernández Vázquez, vostede non se dou conta de que vostede formou parte dun coalición de goberno coa tripartito onde estaba o seu goberno. Non, vostede non se quere dar conta. Pois váyase dando conta. A proba de que o señor Vilariño e o señor Cuíña non queiran ni siquiera intervir, se fala por si solo. Fala por si solo. Por lo tanto, eu non teño máis nada que decir. Turno para o señor Cristóbal Fernández. Non, quedame ainda ainda me queda un turno, pero si deso se depende, dígolle que non vou, a ver, perdón, a ver, espere, dígolle, a ver, díceme, se vai con carecer, a ver, déixeme falar, que fixeme unha pregunta, os que responde. Estaba eu no uso, levo 1 minuto 14, pero non me facía falta siquiera. Dígolle que nós non imos comparecer para dar conta de algo que terían que dala ustedes. Dala o goberno anterior, non nós. O goberno anterior foi quen perdeu o Museo da Marioneta. Que non pode recuperar somos nós. Pero, bueno, vostede ten todo o dereito do mundo a pedilo, por suposto. E con respecto ás preguntas, señor Fernández Vázquez, vostede sabe, porque era especialista facendo preguntas enrevesadas. Mire, vostedes poden facer as preguntas que lle dé a gana, demagóxicas, como lle dé a gana, e retorcelas, e a volver a retorcer e poñerlle un tirabuzón. Pero permítame
que nós podamos facer o mesmo que a vostedes. Vostedes poden preguntar o que lles dé a gana e permítanos a nos contestar o que dé a gana. Sabe? Porque eu sei como van vostedes, presentan as preguntas 48 horas antes do pleno, como fixo o compromiso desta vez, para pensar, debe pensar que somos parvos. Pero, bueno, nós, gracias a Dios, a escuela política tamén fomos. Así que, mire, vostedes pregunten o que queiran. E non se escandalicen cas respostas que nos lles demos, porque tamén podemos dar as que nos dé a gana. Faltaría máis, vamos. Imos responder logo o que ustedes queren que respondamos, non? Ten a palabra, señor Fernández Vázquez. Ahora. Creo que o que se pide nas contestacións é un mínimo de respeto. Porque o pueblo da lei non lle paga aos concelleiros os magníficos soldos que están cobrando algúns deles para que sean simpáticos. Para que sean simpáticos. As preguntas van formuladas con todo o respeto. E se non deciden algunha que non vaya do Partido Socialista, que non vaya nese sentido. Así que, polo menos, o que pedimos é un mínimo de respeto e de educación. Educación e respeto. Logo, despois, lógicamente, que nos vaya a satisfacer a resposta non é outra historia, pero, polo menos, un mínimo de educación e respeto. E non se está tendo, para nada, para nada. E conteste, non se nos remita a pregunta e os teus veciños. Respóndase usted mismo. Iso parecelle algo normal. Iso é unha falta de educación total e de consideración cara á oposición, que estamos aquí, entre outras cousas, para controlar o goberno, para fazer preguntas, e robos, e mocións, etc. E é unha misión tan digna, polo menos, como a do goberno, polo menos. E non cobramos, non temos soldos por eso, non temos soldos por eso. A mí traime sin cuidado o que fixo o goberno anterior nese tema, pero, desde logo, eu creo que fixeron todo o posible para solucionalo. Porque, ademais, se usted houbera solucionado ben no ano 2014, e había un convenio con vixencia hasta 2020, non houbera habido ningún problema. Pero ese convenio en ningún momento funcionou. De acordo? E a partir de aí, todos os pasos que deron todos os pasos que puderon, e o tema era complexo. E como vostedes, públicamente na campaña electoral, que foi un tema moi utilizado na campaña electoral, se comprometeron a que en 5 minutos resolvían, que xa non esperaban nin a toma de posesión, ahora, pois, digan o que fixeron, que van facer e cando se vai solucionar o problema. Ou digan, non, é que o Museo da Manuelita non nos interesa para nada. Pero ustedes atopáronse tamén con unha negativa de viravolta, coa que non contaban seguramente. Pero aclaren que é o que pasa e aclaren que van a facer con este tema. E se o van a solucionar ou non. De acordo? Moi ben, señor Fernández Vázquez. Mensaje recibido. Mire, nós montamos o Museo da Marioneta. Restauramos o Pazo de Liñares, que foi unha xestión impresionante, que me levou... Perdón. Isto tiña que ser automático. Gracias á miña xestión, exclusivamente. E logo que no goberno me atenderon. Pero se eu non houbera pedido, e se non houbera feito as cousas ben feitas, reconocido polo propio ministro... Alguén ali receptor do tema... Sí, pero sabe unha cousa, pero quen fixo o traballo fun eu. Quen fixo o traballo fun eu, que me tocaba, que estaba incluído no sueldo. Pero fixo non eu. Mire, comprouse Liñares, restaurouse Liñares con moito esforzo, e buscouse medios da Xunta. Oye, porque a Xunta puxo 700.000 euros para aí, non se equivoque vostede, 700.000 euros. Restaurouse Liñares, puxose ali o Museo da Marioneta, e puxose, arrancouse. E despois pasou o que pasou. Por lo tanto, non nos queira botar a nos culpas que non temos, que sabe perfectamente que non as temos. Por lo tanto, nos comprometémonos a ter funcionando o Museo da Marioneta. E vamos funcionar o Museo da Marioneta, tranquilo. Vai funcionar o Museo da Marioneta, non se preocupe. E vai funcionar ben. Ou a miña idea é iso, ao mellor non funciona ben, pero a miña idea é que funcione ben. Non se preocupe vostede que nós temos un compromiso, o Museo da Marioneta. E vai funcionar. O Museo da Marioneta foi algo que puxo o noso goberno en marcha, que despois de moitos anos alá traballando nun salón que había, era unha especie de salón parroquial que había ali onde estuvo a extensión agraria, pois buscouse un acubillo moi decente, como era unha casa con soleira do século XVII, e iso tamén o fixemos nós. E agora vamos volver a rehabilitar. E non se preocupe que vai funcionar ben. Que o leva xa un pero, que máis dá? Que máis dá que non leve?
Eso é como... Eu eso non lle dou importancia ninguna. Só lle podo asegurar que o vai levar alguén que teña que ver ca marioneta. Faltaría máis. Alguén, oye, se pode ser de la LIN, millor. Se non pode ser de la LIN, será de outro sitio, pero alguén da marioneta. É o Museo Galego da Marioneta. E nós vamos loitar por el. E nós vamos cumplir ese compromiso electoral. Por lo tanto, mirade, que vos aquí, para meternos un dedo nun ollo, nos pidades que fagamos o presuposto cando vos non fixestes nada. Cando tuvemos que facer o que vos tocaba a vos, porque do ano 19, o señor Santalla non se entera, pero quen tiña que facer ese presuposto no 19 era o anterior goberno, non nós. Nós tiñamos que herdalo. Por iso despois tuvemos os problemas que tuvemos porque incumplimos, porque non sabíamos o que estaba gastado nin o que non. E como non sabíamos, gastamos o menos que pudemos e gastouse 1 millón de euros máis da conta no ano 19. Pero claro, nós collemos isto no mes de xuño, o 13 de xuño, sin, como digo, sin que houbera pola nosa parte, que pola parte do goberno un marco estable sobre o que traballar. Así que, mire, non se preocupe, señor Fernández Vázquez, e que non se preocupe o PSOE. O Museo da Marioneta funcionará, esperemos que ben, cando poidamos. É un compromiso electoral. Vamos a votar, iniciar votación. Votamos a moción do PSOE, nos votamos en contra. Están xa os votos telemáticos emitidos, votamos agora manualmente. Votos a favor da moción. Compromiso e PSOE. Abstencións. Bloque Nacionalista Galego. En contra, o Goberno queda rexeitada. Vamos co punto seguinte. Moción do PSDG e PSOE de apoio aos traballadores afectados polos despidos nos sectores versátiles sobre a destrucción do tecido empresarial aliniense. Perdón. Vamos alá. Quen pide a palabra? Román Santalla ten a palabra. Pois moitas gracias. Eu tamén, pois, de forma o máis breve posible, pois eu creo que é unha moción que seguramente compartimos a súa importancia a maioría dos grupos que estamos aquí. Outra cuestión é como se pode ver, é a distinta maneira de ver, pero de feito, incluso chegamos a ter os grupos da oposición, bueno, creo que non estaba o BNG, pero por motivos personales de Paco, chegamos a ter unha reunión co propio presidente da empresa, e a verdade é que, inda que despois desa reunión cambiaron algunhas cousas, tampouco nos vamos a referir a todos esos cambios. Creo que tamén neste momento, desde que pasou aquela reunión a día de hoxe, hai unha situación de acordo por parte da empresa e dos traballadores, das traballadoras, a través dos seus representantes sindicales, e de algún xeito, pois, iso cambia de forma importante o primeiro, digamos, o plan no que nós facíamos esta moción con respecto ás traballadoras de Florentino. Sin embargo, sentímonos un pouco engañados desde aquela reunión que tuvemos aquí, señor Crespo, porque as noticias que temos con respecto á empresa é que efectivamente está construindo en Portugal. Non o podo asegurar, así non lo fan chegar, pero non o podo asegurar, pero sí que quería dicilo aquí porque seguramente vostede ten máis e mellor información que podemos ter nós. E eu creo que o espírito desta moción, que en principio iba claramente a que se salvaguardaran todos os postos de traballo posibles, agora mesmo que hai un acordo, pois sigue sendo ese, porque a verdade é que, inda que agora mesmo hai unha parte das traballadoras que se van a quedar, creo que hai 50 ou máis despidos, pero unha parte das traballadoras que se van a quedar, todos sabemos en la LIN que iso é unha cousa puramente temporal. Entonces, que queremos plantear? Pois mira, queremos plantear de logo o noso apoio ás traballadoras despedidas, faltaría máis. Sendo que bueno, pois, co empresario, pois, hai que reconocer que seguramente fixo un esforzo en términos presupuestarios, pero, lóxicamente, nós temos que estar do lado que en estes momentos pois, está sufrindo unha situación de
de perder o seu posto de traballo, dificultades para encontrar outro, etc. etc. Eu creo que debemos, señor Crespo, se lle parece, en aras a sacar a Lalín da situación sobre todo na que está en términos laborales, a que está en términos de pequena empresa de comercio. Quedou claro o tema das axudas, é dicir, desapareceu un montón de comercio porque estaban, contábamos que houbera, desde logo, unha cantidad maior de comercio e de pymes. Por iso insistiremos en que ese presupuesto de remanentes se lle devolva de algún xeito a ese comercio e a esas pequenas empresas. Pero o que quero dicir é que debemos plantexar, señor Crespo, un plan de reindustrialización para Lalín. Lalín, ao contrario que a Estrada, que está ganando todos os días postos de traballo, está perdendo o seu texido productivo nas distintas vertientes. Eu sei que hai unha parte que, sobre todo no sector industrial, que ainda ten moito vigor, afortunadamente. Temos unha parte importante tamén no sector agrario que ten, afortunadamente, moito vigor, pero perderonse o 90% dos puestos de traballo do textil, que era puestos de traballo de máis de 700 mulleres, basicamente. E como vostedes saben moi ben, significaba seguramente o 20% de todo o textil de Galicia. Non hai en Lalín ningunhas outras alternativas. A última, fíxese usted, que só é falar de malas noticias, a posible perda de traballo tamén do profesorado no Sagrado Corazón. Outros 30 familias, se non o evitamos, esperamos que sí, que o podamos evitar, que se poden ir ao paro. A moción conocen a vostedes ben. O que lle quería replantear a todos os grupos... Ten que terminar. Pois ten un segundo turno. De acordo. É replantexar un plan de reindustrialización para Lalín. Ten un segundo turno. Gracias. Vamos con o señor Vilariño. Ten a palabra. Entendo que o dicir que se acaba é unha cuestión exclusivamente miña, non? Nos demais deben entendelo. Nos, esta moción, efectivamente, polo que aconteceu estes últimos días, hai puntos que xa quedan obsoletos, pero creo que é unha boa iniciativa para poder falar uns minutos de cuestións importantes para os nosos veciños e veciñas, non? Como son, pois a situación en termos laborais tan preocupante que atravesa Lalín, e que evidentemente vai ir a peor nos vindeiros meses por unha cuestión obvia da pandemia, non? Por lo tanto, eu sí que creo que aquí teríamos que sumar a todo o mundo que tivera algo que ver nesta materia, e nós xa lle digo que presentaremos unha moción onde solicitaremos un plan de unha mesa que teña como finalidade medidas concretas para fomentar o emprego en Lalín. Entendemos que este é o debate crucial que nos ten que ocupar, onde sumemos e non dividamos e onde, desde logo, o horizonte non pinta nada ben para os nosos veciños e veciñas, non? Falábamos do téxtil, e o téxtil creo que non hai que... Digo, é extemporáneo este debate no sentido de que o téxtil eu creo que está máis que dilapidado e é irrecuperable seguramente por como se fixo, non? Mas sí que creo que Lalín non pode ter unha dependencia estrutural como ten de certos sectores e, polo tanto, a mí me parece moi interesante certas medidas que podan ir dirixidas a fomentar o emprego. Medidas, desde logo, non puntuais, como todos temos feito, non? E que teñen moi curto percorrido, pero sí, desde logo, medidas que asenten as bases do Lalín para o futuro, non? E iso entendemos que é o mellor xeito
de asentar poboación e que este Concello teña futuro, non? Xa non, obviamente, por falar de servizos paralelos. E nese sentido, nos parece, bueno, que é unha boa radiografía do que está acontecendo en Lalín, non? A malísima noticia do de Florentino, que efectivamente, o galla nos equivoquemos, pero son da idea de que isto non vai quedar aquí, o sistema de mercado e, sobre todo, tamén, porque non, as leis que amparan, non? A reforma laboral, que sigue sin derrogarse, e cuestións deste tipo son as que permiten que estas cuestións podan producirse nos termos que se producen e, sobre todo, provocar a tensión e a pobreza social que isto xenera. Estámoslo vendo como se especula. E nós ainda tiñamos onte mesmo unha reunión co Comité do Sagrado Corazón e onde vemos, obviamente, unha clara operación por parte dos hipotéticos compradores de volver a utilizar recursos públicos para beneficio no ensino privado, non? E isto é unha tristeza, porque ademais non esquezamos a quen vai dirixido precisamente este panorama, non? Os afectados, a maioría son mulleres de, bueno, de certa idade que van ter moi complicado por reintegrarse no que é o mercado laboral, reinsertarse, e, polo tanto, entendemos que aí sí que é moi interesante un punto da moción que precisamente, pero concrecións, non así declaracións, digo, non que diga moción, sino que se aprobe, despois non se faga nada, como é, desde logo, posibilitar a formación ou enfocar, desde logo, cursos vindeiros, non? Para que, desde logo, esta xente poda volver a traballar. Pero, insisto, vai volver a traballar se, desde logo, e eu sei que a materia de emprego non é do Concello, non fai falta que ninguén mo diga, pero sí que políticamente eu penso que quen ten as competencias teremos que centrar desde esta corporación e desde todos os sectores implicados na materia propostas para que isto sexa así e que Lalín non nos situemos no que pode ser un horizonte non moi lonxano, moi triste a níveis de emprego, non? E non nos esquezamos que sin emprego non poderemos falar de categoría de poboación nin, desde logo, ningún tipo de benestar que acarrea o paro, non? Polo tanto, eu sí que creo... Señor Vilariño, ten un segundo turno, retiro a palabra, despois fala no segundo turno. Parte de compromiso, quen pide a palabra? Señor Rafael Cuiña, ten a palabra. Moi ben. Bueno, estaba lendo xa a lera, pero polo miúdo os puntos da moción eu estou de acordo. Primeiro, a palabra non pode ser celebrar, porque non te podes alegrar de un acordo que pon na rúa a 50 persoas, non? Son malos tempos para os empresarios e son malísimos tempos para os traballadores e traballadoras. E a verdade é que estamos entrando en un bucle perigoso do que non sei como imos sair con esta crise económica, que hai máis xente que lle afecta ao mundo da empresa, e sabemos que é complicado. Eu alégrome que chegaran a un acordo, pero sí é certo que estas persoas, pois, a partir deste momento, pasan a outra situación no que eu creo que sí que se lles pode axudar dende as institucións públicas, non? E sorprendeume en este proceso, sorprendeume sobre todo, aínda que me consta que o conselleiro de Industria falou co empresario do que nos estamos referindo, a desaparición de facto da Consellería da Xunta de Galicia en este tema. Ao final foi un acordo que eu creo que pelexaron moi ben os sindicatos co propio empresario e que, polo que puiden falar con algún deles, ten un bo nivel de satisfacción. Pero creo que entramos na fase na que o Concello de Lalín e a Xunta teñen que executar plans de reciclaxe para que estas persoas teñan outra oportunidade de incorporarse a un mercado laboral que en este momento teñen especialmente complicado, non? E como se pode facer isto? Bueno, hai experiencias en outros países, hai experiencias na propia Galicia, en outros sectores como é a siderurxia tamén, no que esa administración se implementaron plans para que persoas que estiveron décadas traballando nos astaleiros, todo relacionado coa siderurxia, pudesen incorporarse a outros sectores, non? É certo que a morte, excepto algunha cooperativa que en estes momentos o que máis está facendo é mascarillas ou
ou traxes para a Casa Real ou algunhas cousas máis que se están facendo na LIN en este momento, pero que o sector téxtil en la LIN morreu, que seguramente non teña quen o resucite por moi boa que sexa a vontade que temos todos e todas en este pleno. E tamén creo que hai que medir moitas veces como se lle botan algún xente o pescozo de empresarios que están arriscando o seu patrimonio, que están poñendo o seu patrimonio, que pechan empresas ou que as trasladan sen deixar ningún tipo de débedas, que non deixan pufos, perdón pola expresión, a proveedores en la LIN, por exemplo, e que o mundo da empresa, por desgraza, é eso, tendemos a deslocalización un mundo globalizado e ou ben nos adaptamos ou ben morremos. Isto é así. Eu estou en un grupo que non ten a máis mínima intención de marchar de la LIN, todo o contrario, de reforzarse en la LIN, pero nunca sabemos por onde nos levan os sendeiros económicos tan complicados nos que estamos en este momento. Así que, por suposto, apoio a moción dos compañeros e compañeira do PSDG. Por suposto que traslado en nome de Compromiso por la LIN a nosa solidariedade cos traballadores e as traballadoras. Por suposto que tamén recoñezo o traballo ímprobo de posicionamento de marca de la LIN do empresario durante moitos anos, que creo que tamén é importante recoñecelo. Esperemos que cheguen tempos mellores para todas e para todos en este eido. No textil está complicado, aquí temos algunha compañera de corporación que se dedica a eso e tamén lle desexo o mellor, hai moito que pelexar por diante, non? Moitas gracias. Señor Santalla, eu pediríalle que, se o ten a ben, que retire a moción, porque a moción é totalmente extemporánea, ten moitas seivas, porque, obviamente, se non o sabe, pois digo eu, chegouse a un acordo cos sindicatos, por lo tanto, chegaron a un acordo. Cantas empresas das que tuveron problemas aquí chegaron a acordos cos sindicatos? Quere que lle diga eu? Contanse cos dedos dunha mão, Por lo tanto, chegaron a un acordo cos sindicatos. Se vostede quere seguir a moción para diante, nós imos a votar en contra, porque, precisamente, porque totalmente non ven ao caso neste momento. Eu non sei se vostede a leu, pero caise por todos os lados. Por lo tanto, eu, para non ter que votarlle en contra, se o ten a ben, retiria, e se quere presentar outra que sea coherente, ben, e se non esa, pois non ten obxecto. Entón, eu pediríalle que... Perdón, que non puxen o tempo a cero. Eu pediríalle que, se o ten a ben, que retire. E se non a quer retirar, está no seu direito, faltaría máis. Ben, eu despois teño o último turno, xa me reservo para o último turno. Segundo turno de palabra. Señor Santalla, ten a palabra. Posiblemente non me escoitou o que dixen de principio. Xa dixen que a moción, pois, algún dos puntos, pois, bueno, pois, quero dicir afortunadamente, pero están resoltos. Teño boa información, señor Crespo. Xa sei que vostedes vai a reunir cos sindicatos o día 6 ás 12 da mañá. Pois logo non a ten tan boa. Bueno, se cambiou a reunión, se non era o día 6. Non a ten tan boa, xa lle digo eu. Que non a ten tan boa, porque é mentira. Bueno, eso foi... Eu vou reunir cos sindicatos, pero non a hora que lle dixeron a vostede. Bueno, hombre, a ver, non anotei nun papel, hombre, non anotei nun papel, non sei se era as 12 da mañá... Señor Santalla, eu traballo, non fago ruído como a vostede. Bueno, facer ruído é fácil, traballar é moi difícil. Estame pasando o tempo. Quero dicir que non sei se é as 12, se é as 10, pero é o día 6. En todo caso, se non cambiaron a reunión, iso tamén se pode facer. Que lle quero dicir con isto? Que xa sei que a moción, desde que se presentou o día de hoxe, pois hai algúns cambios significativos. Pero o fondo da moción, señor Crespo, é que la LIN está perdendo postos de traballo por todos os lados. Entón, o que lle plantexamos é un plan de reindustrialización pois que teña en conta, lóxicamente, a todos os sectores, porque o que se está claro é que eu non dubido que o señor concelleiro... Pero fágame caso, se quere eso, faga outra moción. Sí, discutímola. É que yo vou facer, sí. Vale, pero non me mezcle ahora papas con verzas. Non, te tranquilo, que ese é o que eu dixen antes, o que pasa é que usted tamén non me escoitou moi ben, que estaba as dúas cousas, entendo. Pero, precisamente, o que queremos é iso, é dicir, la LIN precisa que ahora mismo vayamos todos da mão con respecto a isto. Isto, entre comillas, solucionouse, pero o que non se solucionou son os problemas da xente, das traballadoras que van a quedar no paro, das traballadoras que, non me gusta utilizar esa palabra, pero utilízase neste lenguaxe e vou a utilizar, que precisan formación e reciclaxe, pero, sobre todo,
La LIN en estes momentos o que precisa é todo o apoio político, económico, por parte da Xunta de Galicia. E non me vou quedar só coa Consellería de Industria, senón de todas as áreas de xestión da Xunta de Galicia. Por qué? Porque somos un concello en declive, somos un concello rural en declive, que estamos perdendo postos do traballo por todos os lados e non somos capaces de ganalo. De aí que retiramos a nosa moción e, se quere, plantexamos, era o que lle dixen antes, plantexamos outra, xa con puntos máis concretos, pero plantexando xa un plan, se é posible conxunto de toda a corporación mellor, de reindustrialización de la LIN. E senón volverémoslo a presentarnos, inda que sea no próximo pleno. Pero sí que, desde logo, eu creo que ben merece a ocasión da situación de la LIN, non só por isto, senón por todo o que está pasando, para plantexar, insístolle, un plan de reindustrialización para o noso concello. Moitas gracias. Turno para Bloque Nacionalista, quere turno? Retira, entonces... vale. Vale, pois entón retira. Eu simplemente dicirlle nesta moción, señor Santalla, que eu sobre reunime cos sindicatos, pediron unha reunión, reunime cos sindicatos, eu chamei ao presidente da patronal para ter unha reunión tamén, que viña á reunión, porque temos en marcha un plan, o plan integrado de emprego, que pedimos á Xunta, tanto a ED como nós, dous plans comes entre eles, non se poden facer os dous, porque non hai material para dous plans de integrados de emprego. Entón, eu negociando coa Xunta de Galicia, dixen que é mellor que lle dean a ED, dicir que o plan integrado de emprego do ano pasado logrou recolocar o 80%. O 80%. E o que lle podo dicir é que a reunión que temos precisamente o sábado ou o xoves que me pediron os sindicatos, eu dixen que quería que estuvera o presidente da AD, a eles pareceulle ben, e vamos estar os dous para dicir que o plan integrado de emprego, porque tamén o presidente da AD así o quere, pois vai estar fundamentalmente dirixido aos traballadores que tuveron que ver co ERE de Florentino. E o ano pasado, recordar que nese plan integrado de emprego a ED colocou o 80%, que é un récord en todo Galicia. Así que confiemos en que tamén se poida facer algo con esta xente. E logo, por último, dicirlle que chegar a un acordo entre os sindicatos e a patronal non é fácil, non é fácil. E aí hai que felicitar a todas as partes. Eu digolle que poucas empresas, cando tuveron problemas graves, atallaron as circunstancias como fixo Florentino, que, como dicía Rafael Cuiña, non hai que se sepa ningún pufo, ninguna parte do pobo, por aí adiante, como noutros casos. Así que, afortunadamente, dentro do malo, porque dentro do malo, menos mal. Que ocurre? Ahora o que se trate de botarlle unha mão a esa xente que sale no ERE. Punto, colocala noutro sitio. Obviamente, ao mellor, é o que dicía vostede, na confección ao mellor non pode ser. Bueno, pois, noutro sitio sí que ao mellor pode ser. Ben, entón, como se retira... Unha pequena alusión, quero que quede claro. Nos retiramos a moción, pero retirámola a cambio de unha nova moción, que se quer votar aquí estupendamente, se non plantearemos no noso pleno. A ver, a cambio de que vos plantexedes outra moción. Outra moción, que vai... Claro, pero iso é cousa vosa. A reindustrialización, buscar un plan de reindustrialización... Pero, Román, pero iso é cousa vosa, e nós xa diremos o que temos que dicir, a punto. E logo, bueno, pois, oye, nós tamén dicimos que... Mire, señor Santalla, para aforrarlle traballo e tempo, fágame caso que en política teño máis experiencia que vostede. E non é por chulería nin presunción. Mire, o señor Cuiña falou de que podíamos, como vi eu, a posibilidade de negociar unha cousa conxunta para ter un acordo. Eu a iso estou disposto. Se vostede vai ter aquí unha moción como marchamos do Partido Socialista para industrializar a LIN, xa lle digo que nace morta. Se vostede quere que consensuemos unha moción para temas que poidemos abordar, ten posibilidades. Entón, propoño, porque o señor Cuña díxome, eu quero ir da mão neste tema. Vamos a falar de que temos un problema tal, perfecto. Eu dixenlle que sí, estou disposto.
Ahora ben, se vostede me presenta unha moción de partido, vamos a ver. obviamente non ten esas posibilidades. Entonces, se o que vai fazer é unha moción como esta que acaba de retirar, xa lle digo que ten poucas posibilidades. Quero matizar ben a nosa posición, porque logo despois afora sale como sale. Xa dixen que nós estamos dispostos a retirar esta moción a cambio de unha que busca un plan de reindustrialización de Lalín e conxuntamente de todos. Eso foi o que dixen. Sí, pero conxuntamente... Se usted me permite, se a poñemos aquí... Sí, pero o que quero deixarlle claro é que se vostede retira esta moción e fai outra moción de reindustrialización, non me pida o voto a favor sin saber o que vai poñer aí. Vale? Ou, é dicir, se vostede quere que a cambio lle vote, xa lle digo que non, votamos este listo, Eu se me di que usted vai presentar unha moción a que nós temos que votar a favor, xa lle digo que non. Pero nós pensamos, señor Crespo, que a cousa tan importante que debemos ir da mão, se é posible. É dicir, como pero ese é o que queremos todos. Se toca no mundo sindical, eu proveño de aí, eu son da UGT. Non, vostede non provén de aí, vostede está aí, que é distinto. Non provén. De aí proveño eu. Pois, eu sempre fui un partidario... Vostede ainda está aí. Sempre ten todo o dereito do mundo. Sempre preferían un acuerdo regular que a que non haxa acuerdo. Por eso eu dicía tamén ao usted no principio, señor Crespo, que non me fai caso ningún... Eu tamén proveño do mundo sindical agrario, señor Cristóbal, ainda que vostede non o sepa. Sí. Cando fun gandeiro. Pero vamos a ver, eu non fun gandeiro como o señor Santallo. Pero vostede está de coño. Nós vamos a plantexarlle un borrador... Cristóbal, eu non fun gandeiro como o señor Santalla, que pensa, que era mellor gandeiro que a min? Non, seríamos polo menos iguales. Hoxe en día, seguramente sí. Eu muxin vacas como muxe o señor Santalla, Hai moitos anos que non muxe, pero sei ner muxir perfectamente. E montei a primeira sala de ordeño de Lalín, vale? E montei eu, vendo outra no Reino Unido, vale? Así que non me quiten méritos que eu son agricultora moita honra. Bueno, é que o dito, vamos a presentar esa propuesta e a ver se vamos presentar un borrador para traballar nel. A ver, vostede faga o que estima oportuno, se eu que vou ser receptivo, se me presenta un borrador, se me trae a moción, non, se me presenta un borrador, que vou ser receptivo. Vale? Ben, vamos co punto, agora, ao non haber votación, outro problema. Non, así cerras. Queda retirado. Iniciamos votación e deteño votación. Que se non teño problema no seguinte punto. Punto 12. Moción do BNG de apoio á veciñanza afectada polas elevadas comisións de gastos aplicados sobre as súas contas bancarias. Eu pediríais unha cousa. Procuren ser parcos en palabras o máis posible, dentro dun orden, para poder acabar en tempo razonable. E ten a palabra o señor Vilariño. Pois o secretario non dixo de parar e di usted, non, eu de verdade... O bloque, vamos a ver, señor Vilariño, Concho, non sea injusto. O bloque tócalle por lei ser o cuarto grupo. E xa bastante facemos deixándolle dúas mocións, igual co PP, igual co PSOE, igual co tal. Pero que vostede fai? Como? Pero vostede que pensa? Como que penso? Que aquí a representación, entende, eu son tan concelleiro como vostede. Vostede na Diputación tería direito a hacer mocións. Eu son tan concelleiro como vostede. Sí, perfecto. Pero vostede non ten tantos votos como ten o PP. Sí, claro. E, por lo tanto, non pode ter os mesmos. Como concelleiro que son o concelleiro con máis votos. Como concelleiro, pero estamos sendo moi xenerosos. Porque quedamos a nada do segundo. Pero estamos sendo moi xenerosos. Vostede ten concelleiros de 400 e algo votos. Perfecto. Vale, entón, non me veña con esa chulería. Eu que lle digo é que interviñen en moitos asuntos. Mire, nin interviñen en moitos asuntos. Estamos lle dando o que lle estou pedindo é respeto que vostede leva toda a sesión en plan Macar. Ten a palabra. Ten a palabra. Ben, nos presentamos aquí unha moción que, bueno, cando detectamos un montón de queixas de veciños de Lalín afectados, de usuarios de a banca, por as elevadas afectados, polas elevadas comisións e gastos que lle aplicou esta entidade bancaria, non? E esta entidade bancaria nós tamén o queremos centrar que non se diferencia das outras respecto que son as comisións, non? Non é que esta aplique comisións e as outras non. O que pasa é que esta efectivamente ten unhas características que ninguén pode obvialas, como que, bueno, xurde do que a agrupación de varias caixas galegas vendida nunha operación política indecente, vamos, regalada,
e rescatada con cartos públicos, non? Polo tanto, entendemos que se dan as características para falar en exclusiva, que, insisto, poderíamos trasladar ao conxunto de outras entidades bancarias e que, ademais, non estamos falando dunha empresa que se mova nun problema de beneficios económicos, porque, precisamente, estive agora mirando, no primeiro trimestre do 2020 tivo 127 millóns de beneficio e no ano 2019 450 millóns. Por lo tanto, todos sabemos como o arraigo que ten o noso Concello, por lo tanto, o número moi elevado de veciños e veciñas de Lalín que se viron estafados por estas comisións que, desde logo, outra vez máis, cando pensábamos que xa as actitudes da banca variaran respecto do que fora o abuso, obviamente, da crise respecto ás súas praxis, pois se viron, desde logo, totalmente estafados pola falta de información, non? E, claro, xa ponemos na moción, nós esta moción non é unha cuestión de debatir a legalidade ou non das mesmas, senón de unha e mecanismos abusivos, non? Sobre todo, a xente moi vulnerable, que é a que se ve máis afectado. Non estamos falando de produtos especulativos, senón estamos falando de contas correntes, e no sentido, sobre todo, de aproveitar esa posición dominante, non? Que esta empresa ten sobre os usuarios. Nos entendemos que efectivamente, quen dera ter unha banca galega, iso xa podaron esa posibilidade fai ben anos, pero en todo caso é a cantidade de veciños e veciñas que se sentiron estafados. Queremos trasladalo aquí para que este pleno amose o rexeitamento e, desde logo, apoio a aquelas iniciativas, non? Aquelas iniciativas que se fagan e que se están facendo, de feito, para devolver estes cartos, non? Máximo nunha época, xa nunca isto pode ser asumible, pero máximo nunha época como a que estamos, que a xente o está pasando moi mal e para que a banca, desde logo, outra vez máis aproveite unha situación tan delicada como esta en termos económicos para aínda sacar plusvalías extras e que, ademais, como sempre, os máis vulnerables, non? Esta é a intención da nosa moción. Perdón, moitas gracias. Turno para o PSOE. Quen pide a palabra? Mariluz, ten a palabra. Espera un momento, por favor. Ten a palabra, Mariluz. Daqueles pós veñen estas lamas que, cando polos anos da crise vimos como a Xunta obrigaba a fusionar Caixa Galicia e Caixa Nova, xa sabíamos que non iba a acabar moi ben. Demostrouse cando, tras uns rescates pagados por nós de 8.621 millóns de euros das arcas públicas, a Xunta lle regalou a Juan Carlos Escotec por 1.003 millóns de euros a banca. Espero que a Feijóo lle compensara, porque a maiores deses 8.000 millóns cada mes sangranos cas comisións e non temos ningún dereito sobre o banco, xa que un banco e non unha caixa. Ademais, como ben se comenta, moitas veces esas condicións ou comisións recaen sobre a xente máis vulnerable da sociedade, grupos de risco ou xente maior aquí nas aldeas. Débese comentar tamén que o abuso non é só a nivel de comisións, senón que tamén hai unha reducción do número de oficinas, eliminándose sobre todo as do rural, que dificultan o acceso, e a reducción dos horarios e a de personal de cara ao público, facendo sentir a xente que lle teñen secuestrados os seus propios cartos, con colas de máis dunha hora en moitos casos. Debería, desde as administracións públicas, exixírselle un trato máis humano e xusto, aínda que para eso as administracións públicas non deberían haberse desfeito delas a precio de saldo. De todos modos, creo que sempre hai que deixar clara a postura da agrupación municipal de cara a calquera abuso o que se vexa sometida a cidadanía, de modo que estamos de acordo con esta moción. E agora, ata o segundo turno. Moitas gracias. Turno para Rafael Luís, ten a palabra. Brevemente,
José Crespo, gracias. Eu apoiar evidentemente a moción do compañeiro do BNG, como non pode ser de outro xeito. Eu quero lembrar que as administracións, nomeadamente a administración municipal, estamos para protexer, chegado o caso, os nosos veciños e veciños. Se hai entidades, falo xenéricamente, non me estou referindo a esta en concreto, que cometen excesos ou abusos, eu quero lembrar que este Concello ten unha inxente cantidade de cartos en algunhas sucursais bancarias e que eu no seu momento demostrei que ante determinados comportamentos pode haber determinados castigos. Non digo que sexa o caso, vale, pero que os cartos dos veciños e veciñas de Lalín tamén poden servir para que algúns, a hora de tomar algún tipo de iniciativa bastante por riba do que se pode facer en un negocio bancario, teñan as súas repercusións. Moitas gracias por parte do Partido Popular. Bernardino Seijas ten a palabra. Un segundo, por favor. Non, digo que moi breve. Moi breve, Bernardino, por favor. Pois, por parte do noso grupo, decir que vamos a apoiar esta moción, que vamos a votar a favor dela. Moitas gracias. Turno para o BNG, perdón. Turno para o BNG, de novo. Si se vota a favor, pois xa está. Vale, votámoslo entón. Estamos todo o grupo de acordo, compromiso? Moi ben. Vamos a iniciar a votación. Voten telemáticamente primeiro, e depois votamos a mão alzada. Votamos a favor, o Grupo Popular. Ahora votamos a mão alzada. Votos en contra, non hai. Abstencións, tampouco. A favor, apróbase por unanimidade. Imos co punto seguinte, que é o punto 13. Moción do BNG reclamando a interposición dunha demanda xudicial contra o Concello de Vila de Cruces pola devolución incompleta do legado... Perdón, é que non fixen aquí unha cousa ben. Ahora, expediente moción do BNG reclamando a interposición de demanda xudicial contra o Concello de Vila de Cruces pola devolución incompleta do legado de Gil. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Sí, a proposta é, isto parte por ir rapidísimo, porque ademais Que bien. Xa está ben. Vale. Por ir rápido, unha proposta que todos os máis grupos municipais tedes, porque se vos trasladou no seu día por unha persoa, e en todo caso non se darlle continuidade a algo que no anterior goberno fixemos, en concreto fora a miña responsabilidade, que era cando caducou un convenio que vos fixerades co Concello de Vila de Cruces, que eu creo que ás claras foi un gran erro. Foi unha moi boa xestión vosa conseguir este material e foi un gran erro non saber que facer con el e facer un convenio co Concello de Vila de Cruces, porque desde logo en ningún momento tiveron en valor o material que ali se lle cedeu, non? Por iso, cando ese convenio rematou, pois se tomou a decisión de recuperalo e poñelo en valor en Lalín. Fíxoselle unha sala ali no Pazo de Liñares, que tamén, por certo, me gustaría saber porque un ano e algo despois sigue estando pechada esta sala e non facendo que se poida visitar os usuarios. A idea é esa, non? Era poñerlle ali, en todo caso, alguna medida de seguridade como unha cámara, algo así, para garantir ese... Bueno, pois obviamente que o material ali este en boas condicións e que en todo caso vimos que bueno, co incumprimento sistemático chegando o bochorno do anterior alcalde de Vila de Cruces ter que escoitalo esta semana primeiro na radio dicindo que este material nunca se entregou cando aparece nun inventario e no pleno desta semana a unha iniciativa do BNG, dos compañeros do BNG de Vila de Cruces dicindo outra vez o mesmo este fenómeno cando é o máximo responsable
que isto se perdera, non? Incluso sendo contradictorio, porque no primeiro momento que denunciamos quiso lle botar a culpa a esta persoa que tiña de serenta ali en Fontao, non me acordo o nome. Diego Casal. Diego Casal, vale. E logo non ten culpa ese, verdad? No, eu non digo que non, pero digo, si dis que o perdeu el e agora dis que nunca chegou é contradictorio. Estou me referindo a eso. Non, non. Eso sí. En mí non espera alguén que defenda certas causas. Entón, a cuestión é impresentable e despois tamén nos preocupa moito porque, claro, na contestación dese pleno resulta, porque ademais aquí, eu xa teño preguntado por isto en pleno, aquí se ten dito que se estaba traballando nesa dirección para recuperar e resulta que a gran sorpresa que nos atopamos é que o Concello de Vila de Cruces requiriu e chegou asinado aquí a acusa de recibo que teño 24 de xaneiro deste ano un escrito a esta casa onde se lle require certa documentación co propósito asinado polo alcalde actual de Vila de Cruces, ese señor tan colaboracionista con vostedes, certa documentación para poder localizar ese material. E a día de hoxe, 7 meses despois, vostedes nin tan siquiera lle contestaron a ese escrito, non? Polo tanto, vemos que é un auténtico despropósito do goberno anterior de Vila de Cruces, pero o que máis nos preocupa, que é algo que admito que descoñecíamos e que saltou estes días, é que vostedes sabíamos que non tiñan moita intención de perder un segundo con este legado tan importante, non? E que nos quixemos poñer en valor, pero que, vamos, unha cousa que non teñan a máis mínima intención de poñer en valor e outra é que non fixeran nada, e máis, nin tan siquiera contestaran o requirimento de Vila de Cruces ao respecto. Por lo tanto, cando un Concello, e así no convenio que vostedes evidentemente ten certas responsabilidades, incluso, eu creo que xa chegou o momento, non? Pasado un tempo máis que prudencial e que non hai por parte deles ningunha resposta, pois é polo que pedimos, non? Que teremos que chegar ao extremo que nunca había que ter chegado e tamén hai un seguro cando se asinou ese convenio do que entendemos que tamén hai que tirar del para, bueno, pois todo este material que, claro, como é único, non ten valor nese sentido, pois podamos recuperalo ou, cando menos, se non recuperalo, ter, bueno, pois a contraposición ao mesmo, non? Por lo tanto, esta é a situación sorprendente e triste coa que nos atopamos neste tema, non? Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra María Luz. Pois Galicia xeolóxicamente é unha perla, temos un patrimonio xeolóxico e edafolóxico espectacular que moi pouca xente coñece. Non me vou alongar moito nese tema, únicamente espero despertarvos a curiosidade neste ámbito e que aprendamos a valorar o que temos. Deste modo, a documentación dun xeólogo cuns estudios detallados da área do Deza que podería xogar un papel importante de poñerse en valor para chamar a atención sobre o noso Concello e dalo a coñecer, andan perdidos sin saber que foi deles. Se alguén quere ver a xeoloxía dun sitio, ten que desplazarse, de modo que se houvese unha boa explotación dos recursos que Gilgen puxo nas nosas mans, poderían axudar a traer visitantes á zona e dar a coñecer o noso potencial. Pero para iso precisaríamos ter a documentación completa, xa que os mapas son o ABC da xeoloxía. Apoiamos a moción do bloque, pedimos ao Concello de Lalín que a maiores, incluso de solicitar a documentación, que lle dé o valor que lle corresponde a toda ela, cedida por un home que, inda que non era daqui, sí que foi de corazón. E, pola miña parte, nada máis. Moitas gracias, Mariluz. Por parte de Compromiso. Vou a dar a palabra para defender a moción a Begoña Blanco, pero antes de que ela defenda, eu ofreceríalle ao bloque, se quere, eu ofrecería ao bloque unha transaccional donde, a ver, eu sonche claro, mentre eu sea alcalde, eu non vou meter a ningún concello da comarca, nin de fora no xulgado, xa xo digo, inda que teña má razón con Santo. Entón, eu meter a un concello no xulgado non vou meter.
Ahora, se queres dirimir responsabilidades e que esa investigación a faga o Concello de Vilacruz, estamos aquí. Pero ir ao xulgado cun Concello por eso, eu xa sei que ao mellor algún parecelle perfectamente normal. A mí non me parece normal porque temos que vivir uns por entre os outros e pasado mañán, pois pasa o mesmo. Entón, si, hombre, ben ves o que pasou co kilómetro cero. Si, que a Diputación de Lugo, se nos deixara noso kilómetro cero, ben que lle houbera ido, claro, despois... Pero vamos a ver, pero eu fui ao xulgado que a Diputación de Lugo despois de que me chulearan. De todas maneiras, eu digolles que vostedes se queren unha transaccional, Begoña, nos ofrecemos unha transaccional dicindo que fagan a investigación eles, o Concello de Vila de Cruces, que diriman eles responsabilidades, tenas que haber. Nos pasamoslle para lá un chirme, aí teñen que dirimir responsabilidades. Aí hai un gerente que se chamaba Diego Casal, que para min ten moita culpa, por moito que diga vostede, ten moita culpa, porque era o que puxo, eu vino cando fomos ali, era o que puxo material, era o que diseñou como iba, e o que non, e polo tanto o que tiña a responsabilidade daquela, claro que é o Ayuntamiento, pero aquí, se chega algo a Liñares e agora o recolle o funcionario que este ali, e o que está ali a diario, pois non fai ben o seu labor, home, o Concello somos responsables, pero hai un responsable, este señor Diego Casal, é un señor responsable desto que pasou ali. Non teña dúbida ninguna. Outra cousa que vostedes queren utilizar como ferramenta política, que é a especialidade de Paco Vilariño. Pero eu entendo, é perfectamente legítimo. E queren, digamos, darlle caña ao alcalde anterior. O alcalde anterior non se enterou probablemente deses papeles de Hirgen porque seguro que el ni nos veu nunca na súa vida, ni nos tuvo na mão, ni nada. Pero o señor sí. É dicir, nós aquí se chegou unha cousa ao museo e agora chegan 24 ao museo e o recolle ali, pois Cecilia Upallo, claro, os responsables somos nós, sí, a Concejalía de Cultura máis eu, pero realmente se falta un cuadro dali, eu desde logo sei menos que os funcionarios dali. Entón, vostedes queren facer a operación política con eso, están no seu dereito, pero eu ofrezco unha transaccional, se quere, que votemos a favor, porque senón xa digo que votaremos en contra, para intentar que o Concello de Vila de Cruces instar ao Concello de Vilacruces a que faga ele a investigación oportuna interna. Eu falaría co alcalde para dicir, oye, facede vos unha investigación vos, para que non teñamos que metelo no xulgado. Porque eu creo que eso, pois, a min non me parece legítimo. Begoña, tes a palabra. Pola miña parte, dicir que, bueno, que tal como aporta na súa moción, que, por certo, debe estar moi ben redactada tamén por unha persoa técnica con todo o luxo de detalles respecto ao material extraviado, que como ben pon o señor Vilariño, pois que o material, mentre estivo en Cruces, dende logo é responsabilidade do Concello de Cruces, pero cando chegou aquí a responsabilidade neste caso era de vostedes que estaban gobernando, que foi no 2018, a mediados do 2018 concretamente, e puxeron unha reclamación e solicitaron ese material de novo un ano despois de que o material houbera chegado, cando saben perfectamente que unha vez que chegou o material ou cando saben perfectamente que unha vez que se perde un material, o ideal é denunciar no momento ou polo menos solicitar que pasou con ese material e non o fixeron. Fixérono concretamente o día 31 de maio do 2018, cando vostedes estaban xa en funcións. 19, perdón. Perdón, 19, efectivamente, cando vostedes estaban xa en funcións, e non o fixeron antes, eu teño aquí comigo, Paco. Entonces, pedirles un pouco tamén de responsabilidades a vostedes que estaban nese momento, de por que non reclamaron ese material no momento. Cando nós, por exemplo, ahora cando pasou no museo e desapareceu certo material, o fixemos automáticamente unha vez que o persoal dali nos informou, que é a nosa responsabilidade, por suposto, denunciar esa pérdida, e vostedes non o fixeron. Nós, unha vez que entramos no goberno, se nos informou desta pérdida e deste tema, e automáticamente fixemos unha solicitude ao Concello de Cruces para que nos dera explicación sobre ese material. E eu penso que polas boas intentamos arreglar as cousas, non considero de recibo tampouco denunciar a un concello veciño, a un concello que ao final, como o resto dos concellos, non falo solamente do Concello de Vila de Cruces, senón o resto dos concellos, goberne quen goberne, e sexa o concello que sexa, que vayamos primeiro polas malas, senón que consideramos, dentro do grupo de goberno, que debemos facelo dunha maneira máis conciliadora, e, por tanto, por eso concordo totalmente co alcalde
de que debemos, propoñémosvos esa transaccional para, primeiro, que eles se encarguen de dar explicación sobre ese material e que nos expliquen que pasou con elo. Moitas gracias, Begoña. Señor Vilarillo, ten a palabra. Pero un momento. Ahora. Nada, Begoña o que fai é mentir descaradamente. Nós tan pronto recuperamos ese material e, sobre todo, a persoa que o controla, que é Antonio Presas, que pode contrastar esta opinión e non será sospeitoso, pois se puxo inmediatamente en contacto co Concello de Vilacruces, co secretario, co alcalde, cos becarios, cos funcionarios. Por tanto, vostede está mentindo descaradamente, porque ademais sabe porque ele o transmitiu que foi así. Vale? Vostede está mentindo e é triste que vostede minta cando non fixo nada. O máis grave de todo isto que é que o anterior goberno de Vila de Cruces foi patético con este tema. Pero é que vostede tamén, porque quedou descoberto que vostede di que, cando chegaron, envioulle un escrito. Levan agardando o Concello de Vila de Cruces, que lle requiriu, como lle dixen, hasta lle dixen a data de recepción desa carta certificada desde o mes de xaneiro para que vostede se moleste en enviarlle a documentación requerida para poder intentar localizar ese material. Estamos falando que o Partido Popular de Vila de Cruces é o responsable de perder iso. Claro. E estamos falando co goberno de Lalín, claro, di, non, non se transformar nós, porque claro, cal é o problema? Vostedes non teñen ningún problema en meter judicialmente a ninguén. Ningún problema. O problema que teñen é, claro, e judicialmente contra un toto útil como é o alcalde de Vila de Cruces na mancomunidade. Entón, aí, claro, estamos heredando o que é o anterior alcalde de Vila de Cruces cunha xestión nefasta neste tema e, segundo, o que é o actual, que é protegido por vostedes polo papel que cumpre. Entón, vostedes están sendo responsables desa situación. Están sendo responsables desa situación e mentindo descaradamente, ademais, respecto ao que di. Por lo tanto, mire, aquí neste tema eu non son un experto, o único que quixen é poñer en valor algo que vostedes, como lle dixen, tiveron o gran mérito de recuperar e o gran mérito e o gran desmérito de ceder a Vila de Cruces. E como dixo o anterior alcalde de Vila de Cruces, cando o requerimos, porque se me enfadou moitísimo, pero non se enfadou, fíxese vostede porque lle requeríamos algo, este material. Se mosqueou moitísimo porque unhas vitrinas lle quedaban baleiras. Isto era o nivel de importancia que lle daban a este legado tan importante. E que vostedes non só non fixeron nada, sin nin tan siquiera lle contestaron o requerimento ao Concello de Vila de Cruces do mes de xaneiro, sino que siguen a porta pechada con ese material. Unha sala que, desde logo, é unha sala en condicións para visitar e poñer en valor ese material. Por lo tanto, mire, eu non vou retirar absolutamente nada desta proposta. Por qué? Porque tempo tiveron de sobra para amañar esta situación. Por iso non digan que lle gusta levar as cousas de outra forma. O que non lle gusta é, desde logo, facer algo para que este material se recupere. Remate, señor Vilaño, gracias. Só vai falar alguén? Pero eso dixeches antes, vale? Ou queres intervir? Vale. Compromiso? Espera un momento, por favor. Eu non tiña pensado intervir en este punto, pero sorprendeu-me bastante a contestación da Concellera de Cultura, por inesperada, a verdade. Mire, vostede debería defender os intereses do pobo de Lalín en esta cuestión tamén, non o está facendo. Isto de que o exalcalde de Cruces, co que o señor Crespo sabe que eu teño boa relación, non sabía nada deste tema, xa lle digo eu que sí que sabía. Porque máis dunha conversa tiven con el por este tema, na que me pedía tranquilidade mentras traballaba a ver como fora o tema varias veces. E non estou desvelando nada que non deba desvelar. A min as cuestións judiciais non me gustan, evidentemente, pero antes dixo vostede, señor Crespo, que denunciar a Deputación de Lugo porque nos estiveran chuleando. Eu creo que o Concello de Vila de Cruces en esta cuestión puntual está nos chuleando bastante. En esta cuestión puntual, eu o máximo respeto para o Concello de Vila de Cruces e os meus parabéns polo gran alcalde que teñen. E tamén, señora Blanco ou Begoña, decir que aquí cando detectaron o tema dos cuadros no Museo de Lalín reaccionaron,
por que non conta vostede de cando hai constancia de que desapareceron os cadros? Porque foi o ano pasado, probablemente no mes de setembro. É que eu non digo que haxa un tema de ocultación, non me quero meter en eso porque teño o máximo respeto ademais, consideración polos traballadores do museo. Pero hai moitos meses que foi este tema, non foi un tema, non sei se dixen ben a data, pero é un tema hai moitísimos meses que non se soupo ata que vostedes se enteraron bastante despois. O cal é inaceptable tamén. Eu non quixen facer guerra política deste tema, nin a pretendo facer, sobre todo por respeto aos traballadores municipais, pero, bueno, ímolo deixar así. Vale. Moi ben, eu creo que é mellor que o deixemos así. Porque eu podía dicir cousas do museo. En privado, se quere, digo, xa sei. Non, súas non, pero do seu mandato, durante o seu mandato. O que se facía ali é quen abriu o museo e quen tiña a chave do museo. A parte dos dous funcionarios. Eu xa sei que ti non ten idea, pero asegúroche que a parte dos dous funcionarios, quen tiña a chaves ali, Non, pero quero dicir que nós tampouco temos nada que ocultar o tema do museo. A quen lle toca agora? Begoña? Vale. Begoña, ten a palabra. Nada, dicirlle ao señor Vilariño que, efectivamente, que cando se lles enviou a carta ao Concello de Vila de Cruces, foi adxuntado tamén toda a documentación que faltaba. No importante, eles están perfectamente informados da documentación que falta, non fai falta informarlles de novo, pero, bueno, que se queren lle volveremos a mandar sin ningún problema, comprométome a facelo de novo e volverlle a facer outra solicitude, mandándolle especificamente todo o informe que o señor Presas aporta. Dende logo que o señor Presas non é o responsable tampouco deste material, senón que eran vostedes cando chegou os responsables de revisar todo o que chegara, sabendo o que fora para lá, e denunciar no momento, ou polo menos solicitalo, e non o fixeron. Volvo a repetir que o fixeron o 31 de maio do 2019, cando vostedes estaban en funcións, un ano despois. Por favor. Entonces, por que non o fixeron antes? A miña pregunta é por que non o fixeron antes. Non ten a palabra. Bueno, non ten a palabra. A miña pregunta... Advírtolle que non ten a palabra, non quero facer uso das prerrogativas que teño. Deixe falar a concelleira tranquilamente. Firmado a 31 de maio do 2019 e entrou por rexistro no Concello de Vila de Cruces, firmado por Francisco Vilariño Taboada, concelleiro de Turismo naquel momento, un requirimento ao Concello de Vila de Cruces. Eu fixo cando se estaba en funcións. Un ano despois de que chegou o material aquí, Paco. Begoña, por favor, señor Vilariño, non ten a palabra. Señor Vilariño, non ten a palabra. Begoña, non lle fagas nin caso. Non lle fagas nin caso. Señor Vilariño, non ten uso da palabra. Deixe falar a concelleira. Ela terá direito a dicir o que estima oportuno. Por favor. Pero vostede... Por favor, hombre, por favor. Señor Vilariño, nos plantexamos unha transaccional que vostede non está no uso da palabra. E se non, pois vamos, por suposto, se non acepta esa transaccional, vamos, por suposto, a votar en contra. Quere, como autor da moción, rematar unha intervención? Perdón, digo se quere rematar, vale, pois moi ben. Que cheganlle 2 minutos. Perfecto, veña, espera un momento, por favor. Mira, é unha tristeza ter unha concelleira incapaz que cobra 3.000 euros, pero es que ainda por riba diso que sexa unha auténtica mentireira, eu quero que consten acto as palabras dela, que van costar, espero, con este novo sistema, porque desde logo as vas ter que comer. E nos deu moitísimo traballo, e valorar e cuantificar todo ese material, que ademais fomos persoalmente por el. E houve que cuantificalo, porque ti seguro que nin te pasaches por ali, nin sabes do que falas. Entendes? Levou moitísimo tempo. E non lle dimos a ningunha empresa como vos faríades para que o fixeran. Senón que o fixemos nós. E cando a persoa que controla deso, obviamente, como Antonio Presas, detecta que eso falta, inmediatamente, porque ademais, Antonio Presas ten cousas boas e malas como todos, pero cando algo lle doi, que alguén dubide que non para hasta conseguilo, é indiscutible, non perdimos un segundo. E quen perdeu un segundo é vostede, que o admite nesta segunda intervención, que nin tan siquera se molestou
en contestarlle ao Concello de Vilacruces en 7 meses onde lle require unha documentación. Eso é vostede, un timo a política, vostede. Moi ben. Isto decía. Aquí o único timo político é vostede, señor Vilariño. É o único timo político que pode haber nesta corporación. Aquí non hai ninguna concelleira que sexa ningún timo político. Se vostede o é, vostede mesmo se está excluindo. E sobre todo, perdón, eu só lle digo que unha cousa fundamental é o respeto. E cada un pode dicir o que lle dá a gana, pero hai que respetar a xente. Hai que respetar a xente. E se está a concelleira no uso da palabra, vostede non pode estar interrumpindo constantemente a voz en grito. A voz en grito, non lle vou a permitir eso, non lle vou a permitir eso. Vostede faga o que estime oportuno. Eu só lle digo que eu non vou a permitir que vostede insulte a ningún concelleiro. Por lo tanto, se o quere facer, ala vostede. Eu non lle vou a permitir. Por moi ben, vostede canto intervén ten a posibilidade de dicir que minte, punto. E como o momento se demostra andando, pois o momento non demostra andando. Vostedes que fixeron xestións cando lle chegou aquí o material, sí, pero vostede sempre quixo intentar meterlle un dedo nun ollo ao anterior alcalde, e ten todo o dereito do mundo se quere facelo, pero non minta vostede cando di que fixeron o que non fixeron, porque mire, cando chegou aquí o material, eu tamén me enterei de que faltaba documentación. E eu sei que probablemente o señor Cuña non teño dúda ninguna de que falou co alcalde de Cruces e lle puxo eso, de palabra. Pero formalmente, cando vostedes mandaron un escrito para lá, é o que está aquí no expediente, punto. É dicir, vamos a ver, que vostedes falaran co alcalde de Cruces non estamos dicindo o contrario. Estamos dicindo que o primeiro escrito que mandou o señor Vilariño para lá, que é desa fecha, que é o que está aquí no expediente. Perdón, salvo que vostedes non deixaran no expediente escritos que mandaran, que eso pode ser outra. Ou mellor mandaron escritos privados. Amigo, pero o que conte é o que conte. Aquí, oficialmente, no expediente hai un escrito de vostede, firmado por vostede, un ano despois, punto. Que fixeron gestión antes? Eu non teño dúda ninguna. Que o alcalde falou co alcalde de Vila de Cruces? Non teño dúda ninguna. Pero vamos a ver. A ver, nós o que lle dicimos é, como non queren a transaccional, teñen todo o dereito do mundo a non querela, nós vamos votar a moción en contra e nós vamos a ir polo conducto reglamentario intentando. Porque, mire, non pode comparar, señor Cuña, o da Diputación de Lugo con isto. Mire, a Diputación de Lugo é porque nós tiñamos acuñado kilómetro cero e pagando, que é un timo tamén, esa historia de patentes é un puñetero timo, nós pagando o rexistro de kilómetro cero de Galicia. E vai, e a Diputación de Lugo chuléanos da seguinte maneira. Contrata unha empresa que lle paga 20.000 euros ou algo así, non me acordo agora o número, e a empresa fai un anagrama igual co noso, copia burda. Hai unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia onde dice que o da Diputación de Lugo é unha copia burda do Concello de Lalín. E fallou a noso favor. E logo despois recurriron ao Supremo. Claro. E non digo máis nada, recurriron ao Supremo. Pero hai unha sentencia do TSJ que di que é unha burda copia, porque é unha burda copia e é un timo. Así lle foi co kilómetro cero de Galicia, que a pouco máis terminan todos na cárcel. Co kilómetro cero da Diputación de Lugo, casi terminaron todos na cárcel. Porque o escándalo maior da Diputación de Lugo foi o kilómetro cero. Xa non sei sabe o que facían ali co kilómetro cero. Bueno, pois foi o maior escándalo. Se ven a prensa, entren en Google e pregunten yo a Google. Por lo tanto, valeulles pasar. Pero a intención era, por que teñen que inventar o kilómetro? Copiaron-nos o anagrama, pero dunha maneira descarada, copiaron-nos o nombre dunha maneira descarada, e mira, o primeiro que empezou a falar do kilómetro cero, o primeiro que fomos nós, foi Lalín, con Armando Vázquez. Perdón, o primeiro, o Concello de Lalín, foi o primeiro que registramos eso, registrámoslo e pagamos unha patente. Non, cando falamos do kilómetro cero, empecé a potenciar, cando fomos unha reunión a Bermés, e a Fonte Castiñeiroa, que dicía, co matemático Rodríguez, dicía que ali era o punto cero de Galicia, na Fonte Castiñeiroa, punto. E daquelas empezamos a patrocinar o Concello Cero. E 10 anos despois ven o Concello de Lugo querendo non vitorar. Perdón, a Diputación de Lugo. É un tema moi distinto, Rafa? É un tema moi distinto. Eu nunca metín a ningún concello no xulgado que non quixera nada que é noso. Que ocorre? Nesto ben, se ve que é unha negligencia de alguén. Eu non tudo ninguna. Eu teño claro que hai unha negligencia de alguén, joder. Perdón, que retiro o dito. Pero o que é certo é que eu quero negociar, se é posible, co Concello, e dicir, buscade aí o que teñades que buscar, e buscade por responsabilidades, e intentar que o fagan. E iso sí que vou a facer, pero desde logo eu que non vou coller e ir ao xulgado e poñerlle unha querella contra o Concello de Vilacruces. Non o vou a facer. Métese alcalde. Despois, iso fan. Pode facer vostede. Vostedes se queren poden facer. Pero eu non lle aconsello.
Vamos a votalo. Votos... Primeiro votamos telemáticamente, por favor. Votos a favor e en contra. Nos votamos en contra. E agora votamos... Espera un momentiño. Volvemos a votar, por favor. Volved a votar se iso están amables. En contra nós. 16 falta, xa estamos todos. Detener votación. Aí está. Ahora votamos manualmente. Votos a favor. Bloque Nacionalista Galego e PSOE. E Compromiso. Abstencións. Non hai. En contra. Queda rexeitado. E asegurolle que vou intentar negociar dentro do posible que non lo busquen, se é posible. E se non é posible, pois a ver que podemos facer. Pero ese recurso eu quedo utilizalo en extremis. Eso non quere dicir que en extremis non haxa que ir ao xulgado, vale? Eu non me estou escapando. Pero en extremis, porque pasado mañá nos pasanos calquer cousa co Concello de Vila Cruces, temos obras a medias, temos cousas, non me parece a relación institucional sempre a tuvemos correcta. Vamos co fora do orden do día, aquí na aplicación ven rogos e preguntas, antes dos rogos e preguntas aí temos dúas mocións de urxencia que agora lles explicamos. A primeira delas é intentar algo que quero que quede claro, meridianamente claro. Este é un expediente, faltame outro, César. E outro, cal é? O do balonmano. Ben, temos dous expedientes de urxencia. O do balonmano ben para concederlles 16.000 euros. E si, o que había por rally, pois dámoslo ao balonmano, porque agora estar en División do Norte por toda España, teñen que andar por toda España, e, lóxicamente, o presuposto non lles chega a nada, vai a 108.000 euros. Nos, entre a concurrencia competitiva, que lle subimos, a concurrencia competitiva había 50.000 euros, subimos 10.000, agora hai 60.000, entón, a concurrencia competitiva, calculamos que tocaronlle 23.000 euros, tocaranlle sobre 25.000 euros, máis 16, perdón? A cantidade. En concurrencia competitiva tiñamos 50.000 euros. Entón, temos 60.000 euros. Puñámoslle 10.000 euros a máis a concurrencia competitiva. Por lo tanto, facendo unha extrapolación, o balonmano, para a concurrencia competitiva, estaba cobrando sobre 23.000 euros. Entón, agora, con eses 10.000 máis, tocaranlle sobre 25.000 euros en concurrencia competitiva. Máis estes 16, vamos a 42.000 euros. E iso é o que lle damos desde o Concello, que eu creo que é unha axuda razonable, non? Entón, traémolo aquí a urxencia para que así poidamos axilizar un mes. E a outro, eu quero vos dicir moi claro que a esperanza que teño de que isto prospere é prácticamente mala. No, cero non. Cero non. Outros concellos fixeron. É dicir, aquí hai concellos en España que fixeron isto exactamente igual que a nós. Perdón, non, pero eu quería votar a urxencia primeiro, e depois entramos na... Entón, facemos o balonmano primeiro, votamos o balonmano, e aquí non temos para votar, polo tanto, votámoslo manualmente. César, toma nota porque non está metido aquí estas posibilidades, estas mocións. Votamos a urxencia. E máis, podemos votar despois xa ao fondo da cuestión, non? Porque estamos todos de acordo, non? Alguén quere algunha aclaración do balonmano e se votamos 2 veces? Alguén quere algunha aclaración de que esos 16.000 euros que vayan para o balonmano? Non. Entonces, votamos a urxencia. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Apróbase por unanimidade a urxencia. E agora votamos o fondo da cuestión, darlle 16.000 euros ao balonmano. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Apróbase por unanimidade. Esta moción xa vai fora. A outra. Eu quero explicar de que... A ver, non pensedes que nós... Sí. Eu quero explicar de que as posibilidades de prosperar este expediente son mínimas. Eu non engaño a ninguén. Probablemente non demos quitado a mellor ningunha obra, ou a mellor algunha así. Explíco-vos. Este é para escapar con parte dos remanentes, falando en plata. Os remanentes, agora, se o lunes se chega a un acordo, que se pode chegar, porque agora a Comisión Executiva, que era hoxe, pasou polo lunes, pois, se o lunes se chega a un acordo, o acordo que se vai chegar nunca vai ser satisfactorio para nós. Porque agora fálase de que, en vez de poñer 2.000 millóns este ano e 3.000 millóns para o ano que ven, de fondos propios do Estado, despois de incautarnos o que é noso,
fálase de que van a poñer probablemente 3.000 o primeiro ano, ou sea, 3.000 o ano 20 e 2.000 o ano 21. Pero é máis do mesmo. É dicir, a ministra ten claro que nos vai incautar os fondos, e eu tiña esperanzas en Abel Caballero, porque é o alcalde presidente da FEN, e na primeira reunión da FEN sabedes perfectamente que o que pasou foi que desde a FEN pideuselle anulación da lei Montoro, mandouse ao goberno un acordo por unanimidade da FEN e por unanimidade da FEGAN mandouse ao goberno o seguinte acordo: cargarnos a lei Montoro, polo tanto, a la vai a regla de gasto e todo eso, cargarnos a lei Montoro, deixarnos dispoñer do 100% dos remanentes indiscriminadamente e logo o costado nos dera polo tema da pandemia 5.000 millóns de euros. Bueno, o que se nos dixo é que probablemente non nos deran 5.000, sino que nos deran 3.000 millóns de euros. Claro, que nos deran 3.000 millóns de euros. Pero o que non dicíamos é que nos deran 3.000 millóns de euros dos nosos. Entendíamos que foran a parte. Entón, a ver, isto é unha fuxida cara adiante, polo tanto non engaño a ninguén. Hai algúns ayuntamientos como Fongirola, que o fixo, Fongirola colleu o 100% dos seus remanentes, mirou os proxectos que tiña feitos e meteu esos proxectos para adiante, e hai un informe favorable do interventor, nese caso, nós temos un grupo de alcaldes, como ten o SOE o seu grupo, nós temos o noso, moitos alcaldes dos nosos fixeron algo parecido, en parte, e nós, pois, queremos, en extremis, intentar salvar, pois, 2.957.851,63. Para ele o que fixemos foi un plan de emerxencia, montámoslo onta mañá, en canto que a interventora tuve unha reunión co secretario e que a interventora é máis co tesorero para ver esta posibilidade. Dixéronme que, efectivamente, que hai poucas posibilidades, pero que vamos a intentalo. E nós o que intentábamos é intentar escapar ca mitad dos remanentes, si é posible. Xa vos digo, os concellos grandes que están nesta tesitura, porque hai concellos grandes que teñen os remanentes enormes, de centos de millóns, entón os concellos que están nesta tesitura non está claro a doutrina sobre si isto que aprobemos hoxe aquí se chega a efecto, si ten que estar axudicado a finales de ano, é dicir, antes do 31 de decembro deste ano, ou ten que estar executado. Se ten que estar axudicado, eu creo que unha boa parte destas obras se poden meter. Se ten que estar executado e certificado, non é posible. Eu non vos engaño. Se ten que estar executado o 31 de decembro, daremos feito algunhas, menciónobolas, porque así xa despois o debate é menor, metemos os proxectos todos que había encima da mesa, os que estaban feitos, para non ter que facer os proxectos, porque se temos que facer os proxectos xa non chegamos nin para atrás. Entón, collemos todos os proxectos que hai feitos físicamente no Concello, que poderíamos, en teoría, licitar mañá, e collemos todos esos proxectos e metémolos. Eu menciono, mira, proxecto básico de ejecución da reurbanización da rúa Maruxa Gutiérrez, Memorias do Nelo Labrego e Montefaro. Estaba pactado con vos con o anterior goberno, por menos cantidade, agora subeu 100.000 euros, pero estaba pactado con vos con o anterior goberno. Por tanto, era un pacto de goberno e que nos queremos cumplir. Logo metemos o proxecto das obras de urbanización exterior da parcela do Centro Integral de Saúde. Metémolo porque está feito, se non pudéramos meter por aquí, e ainda que está metido no Plan Concellos, retiraríamos o Plan Concellos e reconvertiríamos o do Plan Concellos. Proxecto de urbanización da Rúa Rodeiro á Rúa Calzada. É un compromiso que dou o anterior goberno que hai que cumplir, que vale 274.000 euros. Reforma das instalacións deportivas do Estadio Manuel Ángel Cortizo, metemos o campo sintético, 500, que é unha primeira fase do proxecto que nos pretendemos, 597.962. Acondicionamento e mellora das rotondas, é un proxecto que temos aí pendiente, 279.000 euros, para facer unhas novas e outras reformadas. Reparación de coberta no auditorio municipal, para que non chova, nunha palabra, 104.000 euros, a ver se dunha vez non chove no conservatorio, porque ali na unión dos dous conservatorios do vello, bueno, do Auditorio 9 do vello, aí quedou un mal problema. A verdade é que sabedes que a empresa que o fixo executou no mal desde a primeira hora, sabíamos que tiña un problema, pero a empresa había fundido, que era Proinsa, e polo tanto non lle pudemos reclamar nin ao mestre Armero, pero aquilo estaba en vicios ocultos, non ocultos, vicios abertos que tiña a obra. Entón, agora fan falta, según os técnicos, 104.000 euros para arreglar o tellado do que é o Salón Teatro.
actuacións no pabellón municipal, o que non vai no plan concellos, 89.000 euros, case 100.000 euros, para arreglar, deixar os pabellóns vellos empatenados, xunto co proxecto que temos metido no plan concellos. Saneamento a Teán, Somoza en Botos, Cadrón en Cadrón, Milleirós no Corpiño, Outeiro e Losón no Corpiño, por importe de 588.000 euros. Ese é forma parte do pacto que habíamos firmado nós para metelos, cando vos ibades utilizar os remanentes e non se puderon utilizar tamén porque os proxectos non estaban acabados. Por parte deses proxectos? Sí, pero houve que refacelos todos, porque non sei que problema houve. Pepe Varela tuvo que refacelos todos. Sí, pero refixos, porque non sei, faltaba un bombeo, non sei, bueno, eu non estou moi posto neso, pero refixéronse. En total, nesta partida suman 292.957.000, porque metemos 3 proxectos e non outros, porque son os que temos feitos. Por certo, dicirvos que queríamos metemos os que tiñamos feitos, pero Cristóbal, por que lle das a cabeza? É que eu alucino. O sea, a nós vannos a agarrar e virlar 6 millóns de euros e non podemos intentar escapar cunha parte. Cando char da casa, polo menos intentarás levar algo, non? Por vou escapar de que... Home, vamos a ver, mira, o que está claro é unha cousa, de que o que quer aprobar agora o goberno é quitarnos os cartos, pero cambiar a regla de gasto. En teoría a regla de gasto fan a fumigar. Entón eu conto con que a regla de gasto a fumiguen o lunes. Claro, é que se estamos ca mesma regla de gasto, claro que non, Cristóbal, se digo que non. Pero é que a regla de gasto, hai o compromiso no papeliño que nos propuxeron, a regla de gasto suavízona hasta un límite impensable. Por lo tanto, claro, eu conto co... Non, pero é que non é así, a cuestión é que o que fan... Ben, ahora vos dou palabra. Ahora, a ver, douvos a... Pero, a ver, con todas as da lei. Imagínate que non cambien a regla de gasto. Estou disposto a incumplila. E dá igual incumplila así que incumplila así. E polo menos libramos unha parte importante. Bueno, sí, perdona, son os proxectos que temos... Perdón, como tiralos? Son os proxectos que temos encima da mesa que hai que facelos sí ou sí. Parte deles son do compromiso do goberno anterior con nosco como oposición. Parte deles. Están os proxectos feitos. Vale? E outra parte son que están aí novos e que nós queremos facelos. Forman parte do noso compromiso. Por lo tanto, eu remato dicíndovos que as posibilidades son escasas, pero polo menos hai que intentalo. E quero agradecerche moi especialmente aos técnicos, sobre todo especialmente a intervención, que ademais está debutando, e lle metemos, creo que a 1 da mañá acabou con este expediente ou ás 2, ao secretario, que onte mostrou a súa mellor disposición, e ao tesorero, porque foi interventor hasta agora, e tamén, bueno, que opine el tamén é importante. Entón, quero agradecerlle aos 3, que onte ás 9 da mañá tuve unha reunión con eles, e a 1 da mañá, a 12 horas despois, estaba montado o expediente. Entón, posibilidades, según os gurús do noso partido, hainas todas. Solamente hai a dúbida se teñen que estar xustificadas antes do 31 de decembre. Antes do 31 de decembre, as grandes non se dan feito. Daremos feito a calle, e daremos feito a mellor o pabellón, daremos feito as que se poidan facer con contratos de emerxencia, simplificados ou super simplificados. Pero, bueno, se damos capado con 2, damos capado con 2. E se non damos capado con ningún, pois non damos capado con ningún. Por que? Porque nós estamos gastando tamén eses 6 millóns, agora mesmo xa non nos hai, porque nós tiramos dos remanentes, aunque digo 6 millóns, digo teóricamente. Na práctica non hai 6 millóns de euros de remanentes. Por que? Porque nós estuvemos tirando de remanentes para o plan concellos, ou sea, para o plan Estelalín por vir, estuvemos tirando de remanentes para cousas puntuales que hai, pero en todo caso, temos unha cantidad importante de remanentes e eu que quero é, se déramos salvado estes 3 millóns de euros, porque, mirade, se nos obligan a ter contratado o día 31 de decembro do ano deste ano, salvamos todo, salvamos os 3 millóns de euros, seguro. Ben, turno de intervención, empezamos polo Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Espera un momento, agora ten a palabra. Sí, espera un momento. Sí, agora. Sí, nós deste expediente enterámonos por unha chamada onte ao mediodía del
e tivemos acceso hoxe pola mañá ao mesmo. Podemos entender as circunstancias e eu até aí non digo nada. Eu estaba ahora lendo, porque non tiven tempo evidentemente a facelo, o informe de intervención. Por eso me gustaría que tanto a interventora como o secretario se pronunciasen neste tema, neste pleno sobre este tema, porque isto e nada é exactamente o mesmo, ou igual é un problema meu que interpreto que non din absolutamente nada ao respecto, e, polo tanto, traer algo aquí que non ten ningún tipo de cobertura, pois penso que tampouco é nada serio. Unha cousa é facer unha relación, que é o que veixo aquí de gastos, meterlle a filosofía, pero, desde logo, nin pa un lado, nin pa outro está dito informe. Por lo tanto, eu creo que é importante que as dúas persoas que non están de adorno neste pleno podan intervir ao respecto e que son, ademais, que nos teñen que garantizar a legalidade do mesmo. E eu, ademais, coincido e que hai que intentar salvaguardar os cartos dos veciños e veciñas. E se hai que facer cousas deste tipo, se evidentemente se adaptan á legalidade, por nós non vai haber problema. Agora ben, claro, a min chócame, vendo aquí a relación, que estaba vendo agora, que vostedes basen un ano de goberno, en dicir que o anterior goberno non fixo nada, cando a relación do que aquí hai de proxectos é basicamente do anterior traballo, do anterior goberno, é bastante curioso, bastante curioso. Resulta que vostedes nun ano non fixeron proxectos. Vostedes, de verdade, este ano pensaron que isto era vivir la vida e máis alá, porque a carencia de proxectos que vostedes teñen neste consistorio, quero dicir que este documento é unha radiografía perfecta da incapacidade de actuación deste goberno, non? Porque, claro, eu pregúntome que fixeron nun ano, non? Porque eu creo que isto amosa que non fixeron absolutamente nada ao respecto, nin que teñen proxecto, nin que desde logo teñen máis mínimas previsións de facer nada que beneficie os veciños de Lalín. E mire, claro, hai cuestións importantes que van aquí, claro, cada un interpreta a importancia seguramente polo involucrado que estivo nelas, non? E eu podo dicir, como fixeron vostedes antes, que vostedes pois non tiveron nada que ver no tema das rúas, ou podemos xogar o que xogaron vostedes no anterior punto, ou que vostedes, non sei, eu non son como vostedes, o teño claro. Pero sí que teño claro unha cuestión, que eu hai cousas como concepto que lle apoiaría, pero claro, gastar casi. A mí que hai aquí unha cousa que, claro, a maioría, insisto, son do goberno anterior e non hai problema. Pero hai aquí unha que me choca, a ver se a topo. Hai esta, condicionamento, mellora das rotondas. Cando non fai tanto, vostedes teñen unha fixación... É un proxecto de jardinería global, non é só iso. Non, digo que vostedes teñen unha fixación coas rotondas. No anterior goberno de vostedes xa gastaran, creo que 300.000 euros ou máis, como mínimo 300 que me lembre. En certas rotondas eu, desde logo, vexo totalmente injustificado un gasto tan cuantioso neste momento nalgo como tan pouco prioritario como isto. Quero dicir, que unha cousa é meter para adiante os proxectos como vostede admite que hai na casa, pero outra cousa é que o único que vostedes fan que se iso das rotondas, non? Eu creo que os veciños de Lalín necesitan outras prioridades, porque eu desde logo non vexo as rotondas que estén nin tan mal, nin que desde logo precisemos ter este gasto de casi... É para facer algunhas novas que están sin facer, algunhas están en malas condicións. Bueno, pero es que entón teñen un problema a hora de poñer aquí por escrito. Bueno, claro, ten que ver o proxecto. Eu por eso me gusta... Ten que ver o proxecto. Eu estou lendo isto, claro, isto facía... Permítame, eu isto facía yo en 10 minutos, cousas que vexo aquí que lle asina algún técnico, En 10 minutos, tranquilamente, isto se lle sacaba para adiante. E sabemos do que falamos, vale? Sabemos do que falamos. Por eso fixo así vostede. Non, entón, a cuestión, cuidado, porque claro, informes deste tipo para justificar 3 millóns son bastante dolorosos, vale? Bastante dolorosos. Entón, eu creo, vai terminando, despois ten outro turno, Paco. Sí. Pero termina, non hai problema. Pois terminei. Turno para o PSOE. Cristóbal ten a palabra. Perdón. Sí. A ver, que isto é un brindis ao sol, é unha fuxida cara adiante, é botarse ao monte totalmente seguindo as instruccións do jefe Casado.
é unha maniobra política no sentido que despois sairás aos 15 días ou aos 20 ou ao cabo dos meses dicindo estas obras íbamos a fazer todas, pero Pedro Sánchez, aí vai, e aí, eso dá a impresión de que é exclusivamente ese tema. A ver, non fai falta nin que o diga a interventora que o pon por escrito. Unha cousa é que, todos sabemos que isto evidentemente vai dinamitar a regla de gasto e vai haber déficit, porque ademais non só é este 2,9 millóns, máis os que gastamos, os que xa se gastaron ou están comprometidos, que xa estamos falando de 5 millóns e pico, senón tamén que a previsión de ingresos, evidentemente, co tema da crisis vai a memarse moitísimo. Entón, isto non ten ningún sentido. E eu pediría que, polo menos, que abandonarades esta idea mentres non se sepa que pasa definitivamente coa proposta que fai o Estado, se é acordo co Afegán ou non é acordo co Afegán. Pero, a ver, lóxicamente, isto vai afectar non só a estabilidade, senón tamén ao cumprimento da regla de gasto, iso é clarísimo. E iso, lóxicamente, despois hai que pagalo por outros lados. Entón, eu non lle vexo ningún sentido a esta historia. Coller supostos atallos ou supostos camiños raros que despois poden a mellor incluso traer presuizos para o povo da LIN, isto non vai a ter ningún risco, non ten ningún risco no caso de que tiremos para adiante así ao tolo, non ten ningún risco. Quen pode afirmar que non ten ningún risco? Ou isto é perfectamente compatible co acordo que poden adoptar a FEGAN co Estado e logo ca legislación que salga dese acordo? Aí tamén nese acordo se fala de participación nos fondos que veñen de Europa directamente polas entidades locais. Non pode pasar que despois ao mellor eso traiga ese risco, porque aquí algún solo lle ve prexuicios a ese tema. Non, hombre, a verdad, debería, ou ao mellor podría haber outras fórmulas, pero a ver que alguén as poña en riba da mesa. Outras formas para poder utilizar os remanentes sin toda esta historia, sin montar ese sistema de préstamo ou que sexa. Pero ainda non vin a ningún partido político que poña outra alternativa en riba da mesa. Ya hasta o pouco que fixo este goberno neste tema foi de sempre dar facilidades, ainda que non foran todas as que quixéramos, para utilizar remanentes ou para utilizar superávits. E agora o que se pretende, por menos a intención é de que se pode utilizar a maior parte dos remanentes. Este goberno dar todo tipo de facilidades para utilizar remanentes e superávits. E logo non se flexibilizou a utilización de remanente en algúns casos. Non se flexibilizou... Nada. Hai nada. Non houve ningunha iniciativa deste goberno, me refiro da etapa socialista, para flexibilizar eso. Ningunha. Ningunha, cero. Vale. Cero, absolutamente cero. Pregúntelle a Paco Vilariño, que está dicindo que non. Cero, houve cero, iniciativas cero, en 2 anos cero. Non lle tocaron a nada ali en Montoro, nada, nin moito nin pouco. Dicían que ca pandemia que iban flexibilizar a regla de gasto, nada, a día de hoxe nada. Oye, ao mellor co tempo, sí, ao mellor o lumes, enveinámola. Desde logo eu que non quero. Puderonse, houve algunha flexibilización na utilización de remanentes, non todas as que nos queríamos. Perdón, secretario, houve eu descoñezo, dos investimentos financieramente sostibles, era o que había. Bueno, pois xa foi unha medida, xa. Non. É a utilización do superávit. Non. De algún superávit, en determinadas condicións. Mira, o superávit e malos remanentes, a lei Montoro permitía invertir un porcentaxe en inversións financieramente sostibles, pero era o que había xa de vello, non fixo nada. A ver, o PSOE en 2 anos fixo algo desto? Non, cero, non legislou nada, absolutamente nada. Nin po bo nin po malo, Bueno, pois, agora está intentando buscar unha solución, a ver cal é a vosa, a alternativa que propoñedes. Hombre, está clara, non? A non ser que nos deixen libertad para executar os fondos. Claro, eso non se consiga así, ala, te de libertad, aí vos quedades. Pois cambiando a lei que dicen que... Cambiando a lei Montoro. Habrá que ter acordo legislativo no Parlamento. Vamos a ver, Cristóbal, acabas de votar unha moción cunha nosa a favor, cunha engádega do bloque que di que se elimina a lei Montoro. Por lo tanto, facendo o que ti pediches hai 3 mocións. Xa imos conseguir eso. Ben, Teresa Varela ten a palabra. Ben, o primeiro, cando onte informoches de que iba a pasar isto, eu pensei que iban vir proxectos novos, e topeime co 80% eran do anterior goberno. Eso reconocíchelo, nada máis que añadir, salvo que a min o que bote en falta é que nin siquiera os proxectos que veñen e que acompañan isto veñan firmados.
Si chegamos a ser nós o que presentamos isto, non o quero escoitar. Punto primeiro. O punto segundo, non sei se é consciente de que nin siquiera trouxestes a dación de conta da liquidación. Estamos utilizando remanentes e a oposición non se lle dou a liquidación. Está firmado polo alcalde en marzo e o señor secretario. Está sin vir a dación, a pleno. E tuvemos plenos posteriores. Non se convocou a Comisión Especial de Contas. Que isto é grave. É dicir, aquí ven isto sin informar o secretario. Non sei cal é o motivo de por que non informou isto o secretario. Home, porque montamos o tarno de mañá. Vale, volvemos o... Mire, recordo que estuveramos esperando a que sacaran o famoso decreto onde se determinaban como utilizar os remanentes nos IFs e tuvemos un pleno extraordinario. Se fai o favor, revisa o que vostede dixo naquel pleno extraordinario, porque nos faltaba nada, un proxecto e houve que ir recollelo para ou se fixos un receso do pleno para facer eso. É dicir, usted revise o que vostede dixo naquel pleno e viño o expediente completo e fixo, non faltabanlle nada, non recordo ben o que era neste momento. E como non tuve tempo a revisar a hemeroteca polo tempo no que veo isto, fixemos un receso do pleno para completar. Aquí non temos nin proxectos, nin nada. Polo fondo do tema de intentar que os remanentes queden en la LIN, perfecto, nada que alegar, ao contrario, todo o que poida quedar en la LIN, benvido sea. Pero que isto é unha chapuza, é unha chapuza. Despois, volver a incumplir. Creo, polo que oín de rumorología, que hai que facer un PEF, porque incumpleuse a regla de gasto. Non o sabemos porque nos falta a Comisión de Contas, faltanos a liquidación. Xa yo dixen públicamente eu, Si hai que facer un PEF... Claro, estámoslo facendo. Moi ben, pareceme perfecto, que non veu tampouco. E agora estamos utilizando unhos remanentes que sí que computan para a regla de gasto, como tamén ben recolle a señora interventora no informe. E usted vai e dinos que dalle igual e que se salta pola torera e que incumple. Entonces, incumple, que consecuencias ten incumplir dúas veces? Outro PEF. Non, outro PEF con que consecuencias? Con medidas. E que medidas son? Hombre, se salvamos 3 millóns do atraco que nos quere facer o goberno do PSOE, que... Pero que medidas son? É que debería poñeros encima da mesa. Que defendas eso é impresentable, de verdad que non é propio dunha persona que este nun concello, de verdad. Porque que defendas que eso está ben, por favor. Jolín, pero vamos a ver, Cristóbal. A ver. Perdona. Creo que está intervindo Teresa Varela. Perdona, que termine Teresa. É que a min pareceme grave que faga esa afirmación, é que vostede ben reconoceu de que vai facer un PEF con medidas, pero non dixo, e debería dicilo públicamente, que consecuencias ten ese PEF con medidas, que servicios vai perder o Concello e que consecuencias vai ter. Porque non é, falamos dun PEF que a xente da calle lle sona a nada, e que estamos facendo un PEF e despois vaise, usted asume o risco de facer outro PEF con medidas. Entonces, diga cales son as consecuencias. Vale, nesta primeira intervención nada máis, gracias. Moitas gracias. El secretario, espera un momento. Non apaguei. Esa palabra. Vamos a ver, en relación con este expediente, cabe partir da idea de que a proposta que está encima na mesa da FEM inclúe varios aspectos, entre eles a suspensión da regla de gasto, a estabilidade ou, en todo caso, a modificación. A maiores de eso, tenemos que tener en conta que, unha vez que se adopte ese acordo na FEM, o Goberno sacará unha norma, probablemente un Real Decreto Lei o antes posible. Escoíteme. Despois de eso, cando teñamos esa norma do Goberno, ese Real Decreto Lei, veremos se o alcance retroactivo nos afecta ou non nos afecta. E como queda a estabilidade presupuestaria e a regla de gasto, si subsisten ou si se modifican. En el caso de que nos afectara retroactivamente e chocase contra este acordo, esa norma de disposición, habería que acordar a indisponibilidad de estos créditos en todo ou en parte. Pero, mientras tanto, es unha opción que eu entendo que é viable a día de hoxe, sin perjuicio de que logo o mellor teñamos que acordar a indisponibilidade total ou parcial. Correcto. Así é. Eso que quería explicar claramente.
Porque eu non teño que informar ningún expediente de modificación de créditos. Eso é algo de libro, hombre. O sea, pero eu, polo libro non teño que informar, hombre. Bueno, ben, eu creo que xa falou o secretario. A ver, eu creo que o dixen do primeiro, e creo que puxen perfectamente a venda antes da frida. Mire, señores, o que vai fazer o goberno cos concellos é unha tropelía. Vale, sí, pero estades de acordo, Rafa? Sí, estades de acordo, pero aquí todos somos ingenieros, como dicía outro, non? E como somos todos ingenieros, que a boca pequena decides que estades moi duidos de que nos quiten os remanentes, pero que a boca grande, perdón, pero que a boca pequena é como se estuverades felices de que non poderamos utilizar. Isto ao mellor nos podemos utilizar, ao mellor non nos podemos utilizar. Pero logo, vamos a ver, quérenme dicir cal é a pega desto. Isto pode ocurrir que non podamos utilizar un peso, de acordo? Pode ocurrir, pero pode ocurrir que nós ao tomar este acordo, mire, vamos a ver, o luns sabe máis o zorro por zorro que por vello, ou por berro por vello que por zorro. Mira, o luns pode ocurrir que se chega a un acordo entre a FEN, unha vez que o goberno suaviza as súas medidas, e que se chega a un acordo entre a FEN e o goberno, vale? Se iso ocurre, significa que o martes ás 8 da mañá temos en vigor un real decreto que nos confisca isto, vale? Co cal, os acordos tomados a posteriori non valen para nada. Os de antes, como o acordo que temos aquí da FEN, o que pretende a FEN é flexibilizar a real de gasto, despois sí que nos pode entrar. Oiga, vamos a ver, eu isto non o fago, eu non fun aquí o que descubrín a pólvora. Isto hai moitos concellos de España que estiveron facendo esta semana. E eu entereime antes de onta noite. Bueno, a ver, o que vostede queira. Eu, mentre sexa legal, mire, se é ilegal, non vamos a facer nada. Se é ilegal, vale? E, desde logo, se eu teño un apercebimento de ilegalidade por parte da interventora ou do secretario, non vou a facer. Pero é que, desde logo, se non fago este acordo, quedamos xa ou non xo temos. Despois teremos un sí parcial ou un sí total. O galláforo sí total. E mira unha cousa, Paco Vilariña máis Teresa. É que non podedes dicir o contrario do que é a verdad, porque vos moito que contade a verdad, os proxectos que vos lín, proxecto básico de execución da urbanización Moroxa Gutiérrez, eses proxectos que quedaron feitos por vos, tiñan todos unha eiva de que non tiñan separación de pluviales e fecales e refixémolos novos. Por lo tanto, refixémolos. Por eso, en vez de costar 500.000 euros, pasaron a costar 673. Por lo tanto, nós sí que traballamos neses proxectos. Collemos os posos proxectos. Refixémolos. Fixéstelos un pouco como facemos nós isto. Como estamos facendo nós isto. Que chegaremos o día 31 de diciembre ou non? A ver, vamos a ver, mira. O proxecto das rúas refixémolos tres. Punto primeiro. Refixémolos tres. O proxecto da urbanización do CIS fixémolo nós. É o segundo, nós. O proxecto de urbanización da Rúa Rodeira Calzada é un compromiso voso, pero o proxecto fixémolo nós. A reforma de instalacións deportivas no Estadio Malán Juan Cortizo, o campo do sintético, fixémolo nós. Acondicionamento e mellora das rotondas, fixémolos nós. Reparación da cuberta do auditorio municipal, fixémolo nós. Actuacións varias no pabellón municipal, o complementario do que non pedimos do plan concello, fixémolo nós, que son 90.000 euros. Saneamento de Ateán e Somoza, tiñamos exclusivamente, cando nós collemos o goberno, as medicións de 2 sitios, de Ateán e de Somoza, non, de 3, e de Milleirós. Tiñamos as medicións. Bueno, eran 3 sitios, logo non era Milleirós, eran 3 sitios. Entón, tamén fixemos, miren, vamos a ver. Destes proxectos que hai aquí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, señor Vilariño, destes 8, 2 fixémolos parcialmente e collemos parte do que tiñan vostedes, que é o dos alcantariados e o das rúas, e os outros 6 fixémolos nós de cero. Entón, non poden dicir que copiamos os proxectos todos. Se aquí hai 8 proxectos e 6 fixémolos nós e 2 reformamos os que tiñan vostedes, por favor, acúsenme de outra cousa, pero non deso. En todo caso, aquí hai unha cousa clara. Eu non teño claro, Cristóbal, se a nós nos peligran os fondos, se para levar isto a cabo nos peligran os fondos europeos, eu xa che digo de entrada que non, porque, entre outras cousas, o que dicía ahora mesmo o acordo que está encima da mesa é que, si, é que non o quitei do outro, do secretario, poño aí 2 minutos esta.
non o quitei do outro. Eu que lles digo é que se hai algún tipo de peligro, eu que digo, secretario, vamos a envainar. Eu non teño ninguna dúbida. Vamos a envainar e punto. Pero que ocorre? Se hai unha posibilidad, porque a regla de gasto van a flexibilizar. E despois, que a nova norma, se a regla de gasto cambia, ao mellor non incumplimos. Ao mellor non incumplimos. Ao mellor sí, coño, despois vamos ver os prós e os contras. Se lles dixen, se hai que tela executado, que non está claro, e non me engañou ningún dos técnicos, se non está executado antes do 31 de decembro e siguen a execución e a certificación, xa vos digo que entrarán dúas cousiñas pequenas, o resto non entra nada. Entón, vamos a retirar o que haxa que retirar, pero vamos a intentar escapar con parte do... Mira, Cristóbal, cando un llear da casa, cando ves que xa non ten salvación a casa, intenta escapar co que tes a mão e co que xa parece. Bueno, pois a nós vannos quitar 6 millóns de disponibilidade e vamos a intentar escapar co máximo que poidamos. Ao mellor non podemos escapar con nada, pois arderá todo. Arderá todo. Pero se damos escapado, vamos a intentar salvar os muebles. Así que, das dúas cousas que me acusan, non son correctas. Nós estes proxectos traballámoslos nós, Paco, nun ano, e moito fixemos, traballámoslos nós, milloramos e completamos os que vos deixastes encima da mesa, e os outros 6 fixámoslos novos. Por lo tanto, de 8, 6 novos de todo, e os outros complementámoslos e adaptámoslos. Oye, bastante fixemos, creo eu. Pero eso non é discusión. A discusión é se escapamos con isto ou non escapamos con isto. Hai dúas opcións. Eu non engaño a ninguén. Por tanto, 11 minutos non, porque deille bezo ao secretario e non cortei o chisme. Bueno, vale, perfecto. Como queiras. O resumen é que aquí o que se vota, o que se vai a votar, non a urxencia, senón despois a segunda cuestión, é de intentar librar fondos ou non librar fondos da queima que nos van a facer. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Espera. Xa está. Sí, sí. Mire, traballa un pouquiño. Eu, de verdade, eu non... Mire, que traballa un pouquiño. Hai algunha que nin traballa nada, non? Só lle gusta cobrar 3.000 euros o mes e tal. Pero traballan pouco. Traballan pouco porque se traballaran algo, desde logo as prioridades de 3 millóns de euros non serían estas que marcan aquí. E nós, como efectivamente, compartimos a filosofía, e senón este pleno non valería para moito, de que nós non queremos que co Estado nos roube o que é noso. E iso significa que se meta nos aforros que o anterior goberno conseguiu ao longo do seu mandato. Así de claro. E o que propón o goberno do Estado é que esos cartos que o anterior goberno xestionamos, que son exclusivamente dos veciños e veciñas de Lalín, actúe sobre eles dunha forma indecente. Ben, nós para iso nos vale dentro da legalidade, por iso me gustaría que falara como pedín a interventora, que sigue sin falar, non sei por que extraña razón. Dei a vez ao secretario, pero se quere para a intervención, porque o secretario de que non ten que informar e fala de casuística, e a interventora fai un informe... Que termine vostede, doulle a palabra a interventora, non se preocupe. A interventora fai un informe que, efectivamente, eu igual faría o mesmo de non mollarme en nada para que isto poda vir hoxe aquí, non? Pois non podía vir, Paco. Claro. Pois entón, mire, eu... Exacto. Mire, nós vamos... Mire, eu de verdade estou cabreado por cousas que pasaron neste pleno, pero non me vou deixar levar polo cabreo porque quero que prime o interés dos veciños. E tamén eu vou dicir, como quero que prime o interés dos veciños, nós vamos a apoiar isto. Porque sería unha pasada que nos meteran man nos cartos que son dos veciños e que, insisto, o anterior goberno fixo que usase aí. Por lo tanto, nós ímolo apoiar, repito, se é posible que isto se execute, que é evidente que ainda que se... A ver, como digo, ainda que se permitira isto todo non o van dar feito, iso é evidente, ainda que se dan as condicións, pero, home, que non nos pase isto como con 1000 cousas, que se aproba e despois non arfán. Eu pídolle que algún concelleiro de vostedes non lle poñan nada desto para que o xestione, como é Begoña, para que non caiga no esquecemento absoluto e todo o contrario, senón que se faga, pero que en todo caso que isto sexa prioritario. E sí que me preocupa unha cousa que quero que a interventora mo aclare, como é posible, porque nós tiñámoslo claro, por iso sempre andábamos a última hora e nos negociábamos con vostedes.
Cousa que vostedes, non se sentaron un segundo con nós, non? Pero, bueno, é igual. Como é posible que a estas alturas non se saiba se ten que estar adxudicado ou feito e certificado? A mí iso que... Non, quero dicir, na administración local non podemos estar así. Para iso hai uns técnicos e para iso hai unha legislación que o de verdade, o dos políticos é o hallaquiri moitas veces con isto, non? Por lo tanto, insisto, e tamén lle digo, eu lle apoio porque vai no seu conxunto, pero das rotondas, por favor, non dilapiden estes cartos nas rotondas. Gracias, señor Vilariño. A mellor nin os das rotondas, nin o outro. Interventora, deixa a palabra. Explica un pouco o que preguntou o concelleiro. A ver. Ahora. Sí, sí, oye, sí. Eu, a colaboración do que dixo tamén o señor secretario, pouco podo añadir. O informe creo que é bastante claro, maniféstome tanto na forma como no fondo do expediente que se trae a colación. E basicamente explico na forma que fundamentalmente cumpre ca legislación vixente, pouco se pode dicir, un expediente de modificación de crédito, porque xa se treixeron moitos ao respecto, sabedes perfectamente como é un expediente de modificación de crédito. En canto ao fondo, bueno, unha cuestión controvertida, o tema dos remanentes. O que se me pediu onte a última hora era facer unha incorporación do remanente que quedaba. O remanente que quedaba eran de 4.271.000 euros, 271.845,14 euros. Era exactamente o que quedaba despois de haber feito outras incorporacións. O que se me pedía era incorporar exactamente pois o que dixo o señor alcalde, 2.957.851,63. Polo que podedes ver, o tempo foi bastante limitado, o expediente quizá está igual un pouco inconcluso co tema das memorias, que é un pouco que comentastedes aquí, por eso se vos comenta tamén que se achega información un pouco así, pero bueno, tamén creo que é bastante comprensible que en menos de 24 horas pois haxa cousas que non estén excesivamente polidas nese sentido. Eu prefería centrarme no informe de intervención que é o que a mí me compete. En calquera xeito, sabedes que a situación a nivel nacional é bastante inestable, polo tema do previo estado de alarma, pola situación COVID e pola situación post-COVID. O que comento fundamentalmente é que, evidentemente, esta modificación vai afectar a estabilidade e tamén a regra de gasto. O problema fundamental é que non sabemos como vai quedar a situación a raíz do que se adopta a nivel nacional. Entonces, si é verdade que ti sinalaches que nós temos que ter unha certeza absoluta do que temos que facer, pero o problema é que non temos certeza absoluta. Non podemos sabelo. É imposible nesta situación. Entonces, manexámonos cos datos que temos actualmente. A situación é que non podemos saber se ten que estar adxudicada ou ten que estar executada. E saberémolo co tempo. Non se pode saber. Ben. Sí, é así. De acordo, gracias, interventora. Gracias. Cristóbal, ten a palabra. Bueno, brevemente, evidentemente non se nos aclara absolutamente nada. A ver, o fin non sempre xustifica os medios, e ainda coincidindo que a idea pode estar ben, pero o problema é as consecuencias que pode traer isto. E iso a min preocúpame se pode traer consecuencias negativas. Se non é así, pois a mellor se vai facendo e te aplaudimos logo, pero se trae consecuencias negativas tamén habrá que apencargar as consecuencias, con esas consecuencias. E ao mellor simplemente as consecuencias non, bueno, pois isto que fixemos non vale para nada, ou só podemos aproveitar unha mínima parte, e bueno, e non pasa máis nada, é perfecto. Pero se hai outras consecuencias que poden significar algunha perda para o Concello, alguén terá que ser responsable disto tamén. Entonces, non sei, pareceme algo, pois, en principio, bastante arriscado, e nos vámonos a abster nesta cuestión, témolo claro. Moitas gracias, Cristóbal. Rafael, ten a palabra. Espera un momento, espera. A ver, eu póñome no sillón da alcaldía e entendo perfectamente o que pretende
señor Crespo, é máis, o comparto. A posibilidade de intentar salvar o maior número de remanentes para facer proxectos, comparto. Eu creo que nós, por certo, o que dixo antes non me gustou, porque eu creo que se hai un grupo que demostrou, dende o primeiro e o segundo, colaboración máxima co goberno en circunstancias adversas, foi Compromiso. A nós, asegúrolle que coa boca pequena non estamos desexando que non se poida facer. Doulle a miña palabra de honor. Creo que xa o temos máis que demostrado. Máis que demostrado e seguiremoslo demostrando. Despois, a interventora que tento o meu modesto agradecemento por estar hasta unha mañá montando este expediente, que é un esforzo cando se lle encarga a última hora. Cos anteriores interventores iba a ser máis complicado facelo polo xeito que tiñan de funcionar, con todo o respeto digo. Pero ela mesma recoñece que é un expediente collido con pinzas, non? Digo pola premura, non? Por así decirlo. O propio secretario, en anterior mandato, ningún informe podía vir ao pleno sen vir firmado por quen correspondía. Aquí están vindo sin estar firmados sequera. Despois, cando menos teñan a humildade política, digo política, de recoñecer que non trouxeron a liquidación e a conta xeral. Claro, é que unha tras outra. Que lle dirían no anterior mandato se nos facemos unha cousa semellante? E despois, que nós imos votar a favor e que, insisto, comparto o espírito do que pretende Crespo con este tema. Pero tamén hai que dicirlle aos veciños e veciñas de Lalín que hai un serio risco de un PEF, en este caso con medidas, que xa é máis grave, que pode dar lugar á necesidade de recortes aquí de diferentes cuestións. E isto non o pode obviar o pleno, non? E eu creo que os veciños e veciñas deben saber que hai este risco potencial. Dito iso, asumo políticamente o que estaba dicindo o rexedor de ogallá se chega a un acordo para que podemos utilizar estes remanentes, independentemente de se os proxectos son de uns ou de outros, van en beneficio dos veciños. Por lo tanto, non sempre hemos estar de acordo. Pero fagamos as cousas con xeito e con orden administrativamente para logo non atoparnos con problemas, non? E despois tamén faime moita, para rematar, resultame especialmente curioso escoitar con máximo respeto o señor secretario falando de cuestións a futurum sin base sólida na que sustentarse de acordos que o mellor pasan ao luns. Resultame bastante curioso dentro do máximo respeto que lle teño, señor secretario. Nada máis. Moitas gracias. Con respecto da regla da de liquidación, doi a palabra ao secretario. Espera un momentiño, César. Espera un momentiño. Espera un segundo. Ya está. Sí. Vamos a ver. A liquidación é certo que ten que venir a sesión ordinaria deste pleno como un punto da orden do día. En unha sesión plenaria anterior viña como unha relación de decretos, no punto 2, de dación da conta da alcaldía. Eu insistí neste tema e, como sabedes, posteriormente hai outro decreto cambiando a liquidación anterior. Entonces, eu non cambiei nada, señora concelleira. O que lle estou dicindo é que esa liquidación ten que vir ao pleno e que, como pasou no seu mandato anterior, cando se aprobaban as liquidaciones, pois había varias modificaciones, varias rectificaciones. E agora xa parece que xa a rectificación última da liquidación é definitiva. Entón, tendrá que vir ao pleno na próxima sesión deste órgano. Nada máis. Moitas gracias. Ben, mire unha cousa. Ustedes, como antes foron goberno, saben precisamente o que pasa nesta casa, vale? Por lo tanto, saben perfectamente o que pasa nesta casa. Por lo tanto, nos aramos cos bois que temos. Punto. O alcalde, sexa quen sexa, se pudera ter a liquidación o día 2 de xaneiro, non a traía en junio, aseguro yo. Porque para nos é moito máis cómodo. Entón, a liquidación e máis todo o que ten que ver ca liquidación e con toda a historia, ven cando os técnicos desta casa o teñen preparado. Punto. Antes non ven. Perdóname. Como cambiou o conto? Como cambiou o conto? Pero como cambiou o conto? Non cambiou absolutamente nada. Antes, perdóname. A ver, perdón. Dicen que como cambiou o conto. Non cambiou absolutamente nada. Antes protestábamos nós e agora protestades vos. Non cambiou nada. Nada. Seguimos o mismo.
Seguimos exactamente igual, non cambiou nada. Antes protestábamos nós porque non viña a conta a tempo, sabendo que por vos fora trairía dela, e agora protestades vos polo mismo. Exactamente igual, non cambiou nada, Teresa, nada, absolutamente nada. Bueno, a ver, vamos a ver, para rematar con este asunto. Este asunto é un asunto complicado, repito unha vez máis, 95% de posibilidades de que isto non salga para diante, pero só con que haxa o 5% de posibilidades xa me dou por satisfeita por intentalo. Señor Vilariño, unha vez máis caise a súa tesis de que somos un goberno vago, porque, mire, onte estuvemos a fume de carozo todo o día para elaborar isto. Perdón, perdóname, no, a ver, estuvemos buscando documentación, buscando dunha cousa e outra, a ver, vamos a ver, os técnicos tamén hai que apoialos. Eu tuve que buscar acordos plenarios de outras corporacións para enseñarlos, porque non poden, se teñen que parir todo de cero, non é posible facelo. Por lo tanto, a ver, vamos a ver, mire, nós non o montamos hasta onte, porque, obviamente, eu non había visto o acordo de Fongirola, vale? E cando vin un informe favorable do Ayuntamento do Interventor de Fongirola, que o puxeron no noso grupo, e que despois ratificaron moitos, que o colleron moitos e montaron por moitos puntos de España, pois puxemos a traballar. Entón, vagos non somos. Non nos sairán as cousas como contamos, de acordo? E destes proxectos, eu non conto facelos todos, nin borracho. Se facemos a mitad, eu doumo con canto nos dentes. Sí, pero é o da Diputación, pero aquí non está claro, porque tanto o secretario como a interventora como o Fidel, estuvemos falando onte, non está claro. Entón, eu supoño, isto vai quedar claro en canto que se arregle, en canto que Madrid faga o Real Decreto, despois temos que ver, poñer unha balanza, o pros e contras. Obviamente, se arregamos proxectos europeos, Cristóbal, eu non son tolo. Isto é un acordo que non nos comprometa nada, simplemente non nos executamos e listo. Entón, sí, claro, pero por suposto, a ver, vamos a ver. A ver, o goberno, se nos retorce e nos colle polos colares, pois cóllenos polos colares e non che queda máis remedio. Por exemplo, di, no acordo que se iba a firmar hoxe, di, adherirse a este convenio de prestar os cartos a Madrid é voluntario. Vale? É dicir, que eu non quero prestalo, non os presto. Pero dinche a continuación, ahora ben, se non nos prestas, non ter direito a fondos europeos, non ter... Entón, é como se che din, claro, a mí se me dis que non lle prestes 6 millóns e perdo 8 de subvención, obviamente quero non perder os 8 de subvención. Claro. Isto, a ver, Cristóbal, cando nos poñamos a executar un destes proxectos, sin dúbida, vamos ter todas as garantías, por suposto, se non nos facemos. Se temos dúbidas, non nos facemos, nós todos non somos. Veña, vamos a votarlo. E que quede claro que as posibilidades son mínimas. Despois non digades, concho, un fracaso do goberno. Non, eu o que quero é facer o que fixeron. Por certo, non é ninguna novedade, é o que fixeron outros. Ahora, moitos outros non o fixeron. Cantos en Galicia fixeron isto? Contanse cos dedos dunha mão, Xa te estou dicindo que non. Ben, vamos a votalo. Vamos a votar a urxencia. Votos en contra da urxencia. Non hai abstencións, non hai. Estamos votando a urxencia. Non, porque aquí non podemos votalo debido a que non incorporou o expediente. Isto ainda necesita un reaxuste dun par de meses. Abstención do PSOE e a favor o resto pola urxencia. E agora votamos a fondo da cuestión. Votos en contra? Non hai. Abstencións? PSOE e a favor? Bloque, Compromiso e o Partido Popular. Apróbase por maioría. Rogos e preguntas. Podedes non mandar a rogos e preguntas a parte de facelas por escrito? A ver, non temos ningún problema, pero estamos hasta o moño dicir algo de que nos mensajes a última hora sempre tanto nas comisiones, propias comisiones, como propios temas propios que non hai nin 5 minutos para nós. E iso ten que acabar. Podemos xogar aquí e os 5 folios de rogos e preguntas e poñemos aquí a leros tranquilamente para poder amarrar, non? Pero ou cambiades ou senón temos que facerlos cambiar. Non
pode ser a historia esa de non sei cal, hai unha convocatoria de comisión, pero nunca sabe que se vai a tratar, porque logo que temos que convocar hasta que se trata, hasta o último minuto, o último segundo, está o tema historia. E no pleno, outra vez o mesmo. A ver, eso habrá que cambiar alguna vez. Non pode ser así toda a vida. Non se están presentadas as preguntas, están presentadas as preguntas. Moitas gracias. Sí, perdón. Gracias, Cristóbal. Vamos que as preguntas de Rafael Luis. Sí, digo porque vostedes xogaban no pasado mandato moi ben o tema das preguntas. En este ano que levamos o tema de robos e preguntas casi desapareceu do pleno. Eu quero saber se o Goberno de Lalín ten idea de a que se debe que o libelo xornalístico super subvencionado Lalín e Comarca os últimos meses do anterior mandato estivose enviando ás casas e unha vez iniciado o novo mandato deixouse de enviar e se coincide, digo eu, supostamente con un incremento da subvención da Consellería de Cultura. Se vostedes saben algo deso, nada máis. Vale. Algúnha pregunta máis? Pois levantamos a sesión. Moitas gracias. E perdoade pola parte técnica. Por favor, un segundo. O luns temos a reunión do DUSI. Sabédolo todos. Paco, non sei que ando só a reunión do DUSI, aquelas 3 empresas do DUSI que fixeron ás 12. Aquí.